Moi bo día, señoras deputadas, señores deputados, todas aquelas persoas que están no salón de sesións e aqueles que nos siguen a través da página web da Deputación. Convocatoria para celebrar sesión ordinaria do Pleno desta Corporación correspondente ao mes de maio de 2018. Existe quórum suficiente para o inicio de desenvolvemento de dita sesión, cun orde do día con 14 puntos, os 12 primeiros no apartado resolutivo e os puntos 13 e 14 no apartado de control e fiscalización do Goberno provincial. O primeiro punto é a aprobación, se procede, da acta anterior correspondente á ordinaria do día 27 de abril de 2018. Se non hai ningunha cuestión en contra, entón, apróbase por unanimidade. Moitas gracias. Antes de pasar ao punto segundo, habendo acordo, segundo me transmiten, entre os 4 grupos que conforman esta corporación, vou a dar lectura a un escrito presentado polos traballadores e traballadoras da Radio Galega que vamos a interpretar como a declaración institucional desta corporación provincial. Dice o seguinte: a dirección da Compañía de Radio e Televisión de Galicia. Os traballadores e as traballadoras da Radio Galega defendemos a continuidade da emisión dos informativos locais nesta radio pública. Consideramos un erro a decisión de suprimir as desconexións locais na nova programación. Os informativos locais son espazos de referencia para as grandes cidades do noso país e a súa contorna, os lugares máis densamente poboados e con máis oíntes potenciais. Estas persoas buscan e atopan nas desconexións locais as noticias que lles son máis próximas, as voces das e dos actores máis cercanos á súa realidade, unha información que polas súas características non ten fácil acomodo noutros espazos informativos dirixidos a ámbitos de poboación máis xenéricos. Aplaudimos a iniciativa de salpicar o conxunto da programación con doses informativas do que pasa en ámbitos máis locais, pero iso de ninguna maneira pode sustituir un espazo de referencia onde os oíntes de cada vila e cidade teñen a certeza de que lles van ofrecer as noticias que buscan. A información local axuda a vertebrar o país e contribúe á pluralidade de voces e temas, un dos principios recollidos na Lei de Creación da Compañía de Radio e Televisión de Galicia. Eliminar os locais sería abandonar en parte ese cometido, suprimir unha das funcións para as que foron creadas as delegacións da Radio Galega e renunciar a ser un referente para os oíntes, que acabarán escollendo outras emisoras para saber o que pasa na súa contorna. Por todo isto, pedímoslle á dirección da Radio Galega que recapacite e reconsidere a súa decisión. Creemos que o máis apropiado sería reforzar as delegacións, actualmente mermadas de persoal e sen técnicos de son, para ofrecer unha información próxima aos cidadáns coa máxima calidade posible. Isto é o contido desta declaración. E pasamos entón ao punto segundo, que dice aprobación inicial da modificación da ordenanza reguladora dos prezos públicos pola prestación de servizos e realización de actividades do Pazo dos Deportes Paco Paz. Ten a palabra o señor secretario. Bo día, señoras deputadas e señores deputados. Procedo a darlle lectura ao ditame da Comisión Informativa de Facenda e Economía sobre este asunto. Ditame no que a proposta da Presidencia recibiu o voto favorable do Grupo Popular e a abstención do resto de grupos, co que a Comisión ditaminou favorablemente a adopción do seguinte acordo. Primeiro, aprobar a modificación da ordenanza reguladora dos prezos públicos pola prestación de servizos e a realización de actividades no Pazo dos Deportes Paco Paz e outras instalacións deportivas. No sentido seguinte, modifícase a denominación da ordenanza, eliminándose a referencia a outras instalacións deportivas e modifícanse os artigos 1, 2, 5, 6 e 9, ademais do 13, que pasa a denominarse disposición final nos termos que obran na documentación no seu poder. En segundo lugar, someter a modificación desta ordenanza ao trámite de información pública ou audiencia dos interesados, conforme co disposto no artigo 49 da Lei de Bases de Réxime Local, por prazo de 30 días hábiles, mediante anuncio que se publicará no Boletín Oficial da Provincia, realizándose tamén a pertinente publicación no tabuleiro de dictos e na sede electrónica da Corporación. Durante o expresado prazo, poderán presentarse reclamacións e suxestións que se estimen oportunas, que serán resoltas pola Corporación co acordo da aprobación definitiva da modificación da ordenanza se procedese. No caso de que non se presentasen reclamacións ou suxestións, se entenderá elevado a definitivo o presente acordo de aprobación inicial. Moitas gracias, señor secretario. Intervencións dos grupos. BNG, ten a palabra. Moitas gracias, señor presidente. Bo día a todos e a todas. Un saúdo tamén especial aos veciños e veciñas de Reza que nos acompañan hoxe neste salón. A respecto do punto da orden do día, indicar simplemente que o noso sentido do voto vai a ser a abstención. Nada máis. Moitas gracias. Grazas. Democracia Ourensana.
Sí, buenos días a todos. Bueno, simplemente anunciar aquí algo, que ayer ya quedó de forma oficial, el Partido Popular ya es un partido corrupto, de forma oficial, y después de la sentencia de ayer, ya es algo, ya le colgaron la medalla. Y simplemente decir que lo que todos sabíamos, pues ahora se hace a través de una sentencia. Lo que todos sabemos también que está ocurriendo aquí en Orense, con la gestión tanto de este señor como de sus jefes por arriba y por abajo. Y, sobre todo, pues simplemente decir que se está hablando de una moción de censura del Partido Socialista contra Rajoy en Madrid. No tendría mucho sentido hacer una moción contra Rajoy, el Partido Socialista, en Madrid, si no se hace una en Orense contra lo que ya es el peor alcalde de la historia, como es Jesús Vázquez, ¿no? La primera persona que podría atravesar un mandato sin aprobar presupuestos en una capital de provincia. Nunca ocurrió en España. Entonces sería algo realmente impresionante que ahí sucediera. Por eso Democracia Sana anuncia ahora aquí que, como partido líder de la oposición, volveremos a hacer otra moción de censura, otra oficial. Se hizo un año y medio que el PSOE no apoyó y ahora volveremos a hacer otra en los próximos días, de forma que queda aquí anunciado que a ver el PSOE cómo actúa, si es que va a hacer una en Madrid y la de Orense no la quiere apoyar cuando es el mismo caso. Se trata de derrocar a un partido corrupto donde además está el peor alcalde de la historia. Dicho esto, decir que esta semana venía un anuncio en el que ponía que en Orense había 24 concellos al borde de la extinción. 24 concellos. Pues este es el legado de este señor en esa gestión. Toda la propaganda que hace de Provincia de Inteligencia es todo propaganda. La realidad es que 24 concellos al borde de la extinción. Respecto ya a este tema sobre las tarifas del Paco Paz, decir que hace poco aquí esta institución votó, nosotros estamos a favor de las infraestructuras, como es el Paco Paz, y hace poco aquí esta corporación, del Partido Popular votaron en contra de comprar el Bamio a precio de saldo, ¿no? Un Bamio que según el último informe del Concello, costaría repararlo, para dejarlo nuevo de paquete, 2.700.000, una infraestructura que vale 9. O sea, a un tercio podríamos tener una infraestructura que vale 9, el último informe que hizo el Concello, ¿no? Y se desperdicia esa ocasión. Respecto al Paco Paz, decir que Democracia Sana está en contra de que se hagan la competencia de los gimnasios de la forma convencional. Por ejemplo, nosotros no vemos normal que creemos que ciertas infraestructuras como el Paco Paz o el Pabellón deberían ofrecer lo que no ofrecen los gimnasios. Deberían tener infraestructuras como polideportivos, una piscina olímpica de 50 metros, debería haber instalaciones para ciertos deportes, como puede ser, por ejemplo, la halterofilia, pero no vemos muy claro que se tenga que hacer en los deportes convencionales y clases que se dan en otros gimnasios, porque sería un poco una competencia, en cierto modo, desleal. Y en cierto modo la es, como está pasando con un gimnasio que está de maravilla, que es obviamente el B1, el que está allá, antes era Iroas, en la zona de Iroas, que es una maravilla, pero hombre, es una maravilla con dinero público. Entonces, claro, los gimnasios privados se quedan boquiabiertos, porque el terreno era terreno público. Además de ese terreno público, se le da una subvención todos los años, se le dan 4.000 euros al mes. Hombre, ¿quién compite con eso? Si tienen un terreno público y 4.000 euros al mes de subvención, claro, los demás gimnasios privados se ven abocados un poco es una competencia desleal. En cualquier caso, obviamente, estamos bien a favor del deporte, pero creemos que la Diputación debía fomentar lo que es las infraestructuras y no meterse tanto en el pequeño detalle de dar clases individuales, ¿no? Bueno, individuales o en grupo. En este sentido, es lo que hemos decidido el Paco Paz. Tiene una pérdida de 1 millón de euros al año, igual que el teatro principal, igual que el auditorio. 1 millón de euros al año de pérdida son 3.000 euros al día. Es decir, cada día que pasa, el Paco Paz pierde 3.000 euros, que tenemos que pagar nosotros. Nosotros realmente vemos que esto es una mala gestión perpetua de este señor y sus antecesores. Nada más. Grupo Socialista. Moi bo día, señor presidente. Simplemente para decir que nós neste punto ímonos a abster, nada máis. Gracias, Grupo Popular. Moitas gracias, presidente. Bos días, deputadas, deputados, a todas as persoas que hoxe nos acompañan e a xente que nos acompaña tamén por os medios audiovisuais. Anunciar o noso voto favorable, como non pode ser de outra maneira, e recordar que estamos no pleno da Deputación, que non estamos en Aurea Televisión para continuamente soltar os pitch xa ás 10:05 da mañá. Sobre o tema do Bamio, decir que xa lle dixe no seu día aquela ganga que vostede tiña moito interese en comprar ou que o administrador concursal lle suxería que comprara, aquela ganga de 700.000 euros agora convírtese en 3,4 millóns. Con 3,4 millóns según un informe. Aparte, leo textual. En lo que refiere al valor que tiene la instalación existentes en la parcela, el informe cita la cifra en 2,9 millones de euros. Es decir, prácticamente el mismo que tiene su reparación. Por lo tanto, aquella ganga que vamos a comprar por 700.000 euros o Bamio, ahora de repente vale o mismo valor de 2,9 millóns e o que valen as propias instalacións. Co cal, ganga, o que se dice ganga, non é. Evidentemente entendo que cando alguén quere comprar algo debe ter en conta os informes previos para saber a cuantificación do que se debe reparar. Se non se ten en conta esos informes previos, normalmente o que se vai tomar é unha decisión errónea.
que é o caso que iba a ter que tomar no caso de que vostede fora alcalde, se hubiera tomado porque non hubiera tido en conta estes informes. Creo e estou seguro que na súa vida privada, cando vai comprar unha casa, seguramente ten en conta a planificación urbanística, se é legal ou non é legal antes de comprala. Vexo que se fora a administración pública non tería en conta nada deso. Entonces, entendemos que, en cualquier caso, que este non é o foro para soltar speech, que porque Rajoy creo que aquí non está como diputado, hasta onde eu sei, creo que non é o foro de soltar esos speech tan pronto, cedo de mañá. Unha nova quenda de intervencións. Algún outro grupo quere intervir? BNG non? Democracia Orensana? Sí, empiezo con la última frase. Dice, Rajoy no está aquí como diputado. Sí, pero es que tú eres diputado gracias a Rajoy, porque tú te presentaste con las siglas del PP. Si te presentas solo no te vota nadie. Entonces, claro, es muy fácil decir, Rajoy aquí no pinta nada, pero todos vosotros tenéis votos, estáis aquí gracias a Rajoy. El único partido que está aquí por sí mismo es Democracia Orensana. Democracia Orensana votan a Democracia Orensana, pero a vosotros no os votan a vosotros. Hombre, algunos alcaldes, obviamente en pueblos, sí. Pero ese señor, si no está en el PP, tendría que ser lo que estaba siendo, un funcionario de la Xunta de Galicia. No estaría aquí si no fuera por el Partido Popular, porque cabalga las siglas del Partido Popular. Entonces, decir ahora, Rajoy no tiene nada que ver con nosco, hay que tener jeta. Si todos vosotros estáis ahí, se gobierna esta opción gracias al PP, a los votos del PP, como el PP se desinfla en Madrid, vosotros la Diputación la perdéis. ¿Pero de qué me hablas? Hay que tener jeta, ¿eh? No hay mayor mentira que una media verdad, no es así como se dice, no. Vamos a ver, nosotros apostamos a comprar el Bamio porque dijimos que es como un Rolls Royce. Si tú un Rolls Royce te lo dan por 10.000 euros, inda que solo valga o volante, xa che valen o 10.000 euros do volante. Entonces, el Bamio, nosotros no dijimos comprarlo por 700.000, dijimos que es el precio límite. A ver si ahora te vas a equivocar con las rebajas. Pusimos no más de 700.000, no más, pero no más puede ser 100.000 euros. Oye, que seas de letras, deberías también saber esto, ¿vale? No más de 700.000, es como las rebajas. Hasta el 40%, no significa que todos los productos estén hasta el 40%, significa hasta el 40%. Bueno, pues esto igual, nosotros dijimos que el precio límite es 700.000. Obviamente el Bamio es una auténtica gamba. ¿Qué ocurre? Que el último informe del Concello dice que no vamos a condicionarlo para lo que proponía Democracia Orensana de solo pistas de tenis o solo, por ejemplo, skate o lo que fuera, que ya sería una ganga por 200.000. Dice, aprovechar todo el Bamio, todo al 100%, costaría 2.700.000 y nuevo costaría 9 millones. Eso es lo que dice el informe del arquitecto, con lo cual estamos hablando de un tercio. Es decir, oye, comprar una infraestructura por un tercio por los servicios municipales, nosotros lo vemos una ganga, a un tercio. Siempre que la infraestructura se use. Si no se use, pues no es ninguna ganga, ¿no? ¿Y qué más? Y después, respecto a decir al tema de hablar aquí, oye, que no he hablado de todo, que tampoco mencioné aún que mañana se va a Kiev aquí a ver el partido y que imprimió las entradas aquí utilizando las impresoras de la Diputación. Que las imprima en casa, carallo. Grupo Socialista, non fai uso. Grupo Popular. Sí, moitas gracias, presidente. A nos eligen os veciños. Entendo que non conocerá a totalidade dos veciños da Veiga. Imagínome que non. Se non asusta a capacidade que ten. De momento só vin o G algún día ali, vostede non o vin todavía. Pero seguramente a nos eligen os veciños. Os veciños votanos a noso equipo, a nosa lista completa. Eu o que estou dicindo é que sempre usa o foro da Diputación para contarnos speech do Concello, para contarnos speech de outras cuestións que nada ten que ver ca xestión da provincia. Absolutamente nada. Con respecto ás medias mentiras ou medias verdades que me dice, vostede normalmente fai esa falsa analogía que vostede menciona continuamente e que o Bamio volve a facelo. Xa expliquei no seu día. Se ten algún interés personal co administrador concursal en adquirir eso, arrégleno. E se é tan ganga, por favor, volvo a incidir, eu animo a que vostede o compre e volvo a comprometerme. Se me invita, eu volvo á inauguración. Se me invita, eu vou de boa gana. Pero, bueno, entendo que aos seus intereses particulares, sexan co Bamio, sexan ca televisión, para soltarnos aquí os pitch, aquí non procede. Non nos renunciamos de ningún partido, formamos parte del e estamos orgullosos de facelo. Repúgnanos a corrupción como nos pode repugnar a calquera. Supoño que a vostede tamén. Gracias. Ben, rematado o debate deste punto, sométese a votación. Votos a favor da aprobación. Votos en contra. Abstencións. Queda aprobada. Pasamos ao punto 3. Grazas á aprobación inicial da ordenanza fiscal reguladora das taxas pola participación en procesos de selección de persoal da Deputación Provincial de Ourense. Ten a palabra o señor secretario. Ben, o ditame da Comisión Informativa de Facenda e Economía foi adoptado co voto favorable do Grupo Popular e a abstención do resto de grupos.
sendo favorable a adopción do seguinte acordo. Primeiro, acordar a imposición da taxa pola participación en procesos selectivos de persoal da Deputación Provincial de Ourense, aprobando inicialmente a ordenanza fiscal reguladora da dita taxa, co contido que obra en poder dos señores deputados. Son 8 artigos e unha disposición final. En segundo lugar, someter a información pública ao presente acordo por prazo de 30 días hábiles mediante anuncios que se publicarán no Boletín Oficial da Provincia, no tabuleiro de anuncios da Corporación e na sede electrónica, así como nun dos diarios de maior difusión da provincia. O prazo de 30 días hábiles computarase dende a publicación do anuncio no Boletín Oficial. Durante este plazo, os interesados poderán examinar o expediente e presentar as reclamacións que consideren oportunas. As reclamacións serán obxecto de resolución expresa polo Pleno da Deputación mediante o acordo da aprobación definitiva da ordenanza. No caso de que non se presenten reclamacións en prazo, entenderase automáticamente elevado a definitivo o acordo da aprobación inicial, procedéndose á publicación do texto íntegro da ordenanza no Boletín Oficial da Provincia para a súa entrada en vigor. Gracias. Grazas. Intervención dos grupos. BNG, ten a palabra. Gracias, señor presidente. O noso voto vai a ser abstención, nada máis. Moitas gracias. Grazas. Democracia Orensana. Non fai uso do seu turno. Grupo Socialista. Tampouco. Grupo Popular. Tampouco. Entón vamos a someter a votación esta aprobación inicial da ordenanza. Votos a favor. Votos en contra. Abstencións. Queda aprobado. Moitas grazas. Pasamos ao punto 4, que di a aprobación definitiva das bases reguladoras do programa Benourense Infancia para o exercicio 2018. Ten a palabra o señor secretario. Ben, neste caso non se trata dun dictamen da Comisión, senón dunha proposición da Presidencia que se somete directamente a consideración do Pleno e que, por conseguinte, para o seu debate e votación, requerirá a previa ratificación por maioría simple da súa inclusión na orde do día. Como xa se explicou, porque ainda que non se determinou en comisión, se deu conta deste asunto na Comisión de Igualdade e Asuntos Sociais, trátase do programa de cooperación Benourense Infancia para a concesión de subvencións a puntos de atención á primeira infancia e servizos complementarios das entidades locais para o exercicio 2018, programa que foi sometido xa a información pública mediante anuncio no boletín de 2 de maio de 2018, sen que durante o prazo de información pública se formulase ningunha alegación ao respecto. Tendo en conta esta situación, a Presidencia propón que o Pleno adopte o seguinte acordo. Primeiro, aprobar de forma definitiva as bases reguladoras do programa de cooperación Benourense Infancia para a concesión de subvencións a puntos de atención á primeira infancia e servizos complementarios das entidades locais para o exercicio 2018, co contido que obra en poder dos señores diputados. E segundo, ordenar a publicación destas bases do programa no Boletín Oficial da Provincia e na sede electrónica da Deputación. Moitas grazas, señor secretario. Intervención dos grupos. BNG. Gracias, señor presidente. Nós neste punto vamos a votar en contra. Nada máis. Moitas gracias. Gracias. Democracia Orensana. Non fai uso do seu turno. Grupo Socialista. Si, cando queira. Gracias, presidente. Moi bons días a todos e todas. Nos neste punto vou anunciar xa que o noso voto vai a ser a favor, porque este programa fai posible que moitos concellos leven a cabo ofertas de servicios que a Xunta non cubre, especialmente para os concellos máis pequenos. Tamén favorece as familias que queremos vivir no rural e que así podemos dispor dos mesmos servicios que nas cidades. Pero, sobre todo, o que fai posible é a igualdade da muller na súa actividade laboral e crecemento profesional. Pero tamén é verdade que temos que pôr de manifesto que non podemos dar os parabéns ao grupo de goberno por esta convocatoria por varios motivos. O primeiro deles, esta convocatoria chega tarde. Como ben saben, a convocatoria do ano pasado, a do ano 2017, se aproba en pleno 2016. É dicir, 6 meses antes. Non entendemos por que esta chega a esta data. A dotación económica apenas, vostedes analizan, apenas pode axudar unha dúcia de concellos, aínda que sigue verdade que se incrementa. E, por último, mentras adican por convocatoria pública 250.000 euros, que é esta convocatoria que estamos a falar, o grupo de goberno desta Diputación sigue dando subvencións por este mismo concepto a dedo, polo cal non entendemos ou ben a cantidade que se adica a esta partida é insuficiente ou ben reflexa que algúns concellos entran por outra vía. Nada máis, moitas grazas. Grupo Popular. Ben, gracias, presidente. Bos días, señoras e señores deputados, público que nos acompaña, veciños de Reza e os que nos siguen a través de internet. Ben, vou a ser breve, pero aunque todos coñecemos de que vai este programa e non chega tarde, todos os concellos saben desde que se aprobou o orzamento desta Diputación que iba a sair este plan e que iba a sair cunha dotación maior, entonces non, ignorancia non, máis ben estar atento ao que pasa nesta casa. E ben, dito isto, logo da publicación inicial, como xa dixo o señor secretario xeral,
das bases deste programa no Boletín da Provincia do 2 de maio de 2018 e transcurrido o plazo de información pública pertinente para a presentación de alegacións ou suxestións, procede, como digo, como xa se dixo aquí, aprobar definitivamente as bases reguladoras da convocatoria do concurso público do programa Ben Ourense Infancia, e digo Infancia, para a concesión de subvencións destinadas a dúas actividades. Unha, puntos de atención á primeira infancia e dous, servicios complementarios dependentes das corporacións locais no presente ano 2018. Xa, como digo, non vou estenderme moito, xa que entendo que todos coñecen o obxectivo deste concurso e do programa, que aínda así vou resumir brevemente para maior información, se caibe, da cidadanía en xeral, que é a que nos debemos. O programa divídese en dúas accións. Acción 1, como xa dixen, para puntos de atención á infancia, os conocidos como PAIs, que son aqueles establecementos de carácter diurno e titularidade municipal situados en concellos de menos de 5.000 habitantes, menos de 5.000, encadrados nos servizos sociais especializados dos concellos, que teñen por finalidade prestar o apoio aos pais, titores e gardadores dos nenos e nenas entre 3 meses e 3 anos, exceptuando aqueles servizos xestionados, que tamén os hai, e cada vez máis, polo Consorcio Galego de Benestar da Xunta de Galicia ou entidade que poida sustituíla. E a acción 2, para servizos complementarios municipais considerados como aqueles servizos de titularidade municipal que por xestión directa ou tamén indirecta en xornada diurna desenvolven funcións de atención ao cidadán fora da xornada ordinaria dos centros escolares para nenos e nenas entre 3 e 12 anos. Neste caso, os beneficiarios serán as corporacións locais de menos de 20.000 habitantes que conten cun centro que reúna as seguintes condicións. Ter en funcionamento un servicio complementario da súa titularidade xestionado de forma directa ou indirecta que organiza o cuidado dos nenos e nenas no seu dun grupo coa finalidade de contribuir ao seu benestar e favorecer a conciliación laboral e familiar mediante a gardia e custodia dos nenos. Estes centros haberán de prestar servicios cando menos 5 días á semana durante 9 meses ao ano coa finalidade de adoptar o seu calendario de apertura ás necesidades de conciliación da vida laboral e familiar dos pais e nais ou representantes legais dos nenos, excepto aqueles días sinalados como festivos no calendario laboral. Quede claro, pois, que estamos a falar dunha liña de subvencións integrada no Programa Provincial de Asistencia a Concellos e Mancomunidades, que no pasado ano beneficiou a 10 concellos da provincia no apartado de puntos de atención á infancia e outros 15 para servicios complementarios. A principal novedade na presente convocatoria radica no incremento da dotación orzamentaria para este ano, tal e como adiantamos no pleno do debate dos orzamentos para o presente exercicio económico, polo tanto, non se pode falar de descoñecemento por parte de ningún concello. Así, o Goberno provincial ven de incrementar un 25% o orzamento para este ano, pasando de 200.000 a 250.000 euros. Un esforzo máis para a vigilancia dos pequenos concellos, para o cuidado dos rapaces e contribuir á conciliación da vida laboral e familiar. Polo tanto, aquí teñen feitos e non só verbas. Pero tamén quixera destacar un aspecto moi importante para os concellos que se adiran a este programa, como é o pagamento anticipado do 80% sobre o máximo da subvención outorgada. Un adianto que facilita a apertura ou continuidade destes centros e do importante servicio que prestan. E os que temos responsabilidade do Goberno así o entendemos e así o valoramos. Moitas gracias. Abres unha segunda quenda de intervención. Se algún outro grupo quixera intervir. Si, Grupo Socialista. Moitas gracias. Solamente unha puntualización. Si é verdade, señor Plácido, que no orzamento sabíamos que había, pero tamén é verdade que sin as bases non sabemos como se vai a aplicar. Moitas grazas. Gracias. Rematado o debate, entón, sometes a votación esta aprobación definitiva das bases. Votos a favor da mesma. Votos en contra. Abstencións. Queda aprobada. Moitas grazas. Pasamos ao punto quinto, que é a moción do Grupo Popular para a modificación da base 67 das bases de execución do orzamento da Deputación en materia de asignación aos grupos políticos. A esta moción presentou unha emenda de sustitución ao Grupo do BNG. Ten a palabra o Grupo Popular.
Ben, pois, seguindo, como vostedes saben, perdón, o acordado no pasado pleno do mes de abril, o Grupo Popular trae de novo a esta sesión a súa proposta de mellora de transparencia nas asignacións establecidas para os diferentes grupos políticos representados nesta corporación. Daquela deixamos sobre a mesa unha emenda a unha moción presentada por Democracia Orensana, moi preocupada, ao menos así o parecía, da transparencia na xestión dos cartos públicos. Bueno, eso parecía, señor Parejácome, eso parecía, non sei se era exactamente así. Pois ben, agora nos vimos a completar esa emenda a través dunha moción, como dixen, así nos comprometemos, que non deixa lugar a dúbidas da seriedade que nos tomamos a transparencia nesta institución, máis aló do cumprimento básico da Lei 19/2013 de transparencia, acceso á información pública e bo goberno. En concreto, plantexamos a modificación do apartado C da base 67 das de execución dos orzamentos xerais desta Deputación en materia de asignacións aos grupos políticos provinciais. Como xa adiantamos, repito, no pasado pleno, observada en detalle esta regulación, comprobamos que non ten en conta expresamente a posibilidade de que os grupos políticos poidan facer achegas económicas aos seus partidos, unha posibilidade, por certo, prevista no artigo 2 da Lei Orgánica 8/2007 sobre financiamento dos partidos políticos, tal e como se recolle na nosa moción e que cito textualmente para mellor información de todos. Los recursos económicos de los partidos políticos estarán constituidos, entre outras, polas aportacións que, en caso los partidos políticos puedan recibir de los grupos parlamentarios de las Cortes Generales, de las Asambleas Legislativas de las Comunidades Autónomas, de las Juntas Generales de los Territorios Históricos Vascos y de los grupos de representantes en los órganos de las administraciones locales. Seguindo con normativas ao efecto, o Tribunal de Contas fala tamén deste tema e dice, e leo textualmente en extracto, las recibidas de los grupos parlamentarios de las Cortes Generales, de las Asambleas Legislativas de las Comunidades Autónomas, de las Juntas Generales de los Territorios Históricos Vascos y de los grupos de las corporaciones locales para financiar los gastos ordinarios de funcionamiento. Señor Rodríguez Suárez, los gastos ordinarios de funcionamiento. Así pois, entendemos necesario regular expresamente a posibilidade de destinar as asignacións dos grupos ao financiamento dos partidos, establecendo ao mesmo tempo os controis necesarios, como non podía ser de outro xeito, para garantir unha total transparencia neste financiamento, así como para asegurar a posta a disposición do Tribunal de Contas de toda a información. Pero, ademais, estimamos convinte tamén establecer un mecanismo de xustificación dos gastos realizados con cargo á subvención, o que ata agora non se exixía de maneira formal, e digo ata agora, aínda que, eso sí, respetando a autonomía de cada grupo para decidir a finalidade a que destina a súa asignación, pero, como tamén non podía ser de outro xeito, sempre no marco da lei. En base a isto, e como ben se explica na nosa moción, formulamos unha modificación do apartado C da base 67 relativa á asignación dos grupos políticos cunha nova redacción que inclúe hasta 7 puntos que non vou a cansalos lendo, pero sí vame a permitir que faga un breve resumen dos mesmos, porque creo que é importante para nós e para os cidadáns en xeral. En líneas xerais, e para non estenderme, como digo, cada un deses puntos cos respectivos apartados que todos vostedes coñecen, di: así, cando un grupo político provincial deba levar a contabilidade os gastos realizados en base á asignación económica concedida, soportando documentalmente os gastos realizados cos seus xustificantes, e refírome a facturas, recibos, facturas simplificadas, etc. Relación que deberá ser custodiada polo portavoz de cada grupo respectivo e posta a disposición do Pleno da Corporación cando este o requira. Tamén propoñemos unha xustificación semestral e non trimestral, como por error se recolle na nosa proposta, deses gastos e copia do extracto bancario no que se reflictan todos os movementos da conta corrente aberta por cada grupo político.
Toda esa información que será fiscalizada por intervención estará accesible aos cidadáns no portal de transparencia da institución provincial e remitirase ao Departamento de Partidos Políticos do Tribunal de Contas. No caso de que non se presenten os documentos requeridos ou haxa informe negativo da intervención xeral desta Deputación, quedarían automáticamente suspendidos os pagamentos das cantidades recoñecidas hasta que non se proceda a regularizar esta situación. Repito, señor Pérez Jácome, repito, prediquemos co exemplo, xa vai sendo hora. Ademais, ao remate do mandato, cada grupo deberá xustificar todas as asignacións recibidas e deberá ter liquidadas as dotacións, tanto tendo en conta, que no caso de existir excesos de financiamento, deberá reintegrar ese exceso na Tesourería Provincial. Polo tanto, os trámites concretos de toda a documentación requerida para dar cumprida conta do destino das asignacións aos grupos políticos queda reflectida, como poden vostedes comprobar, na nosa proposta. Señoras deputadas, señores deputados, non estamos a falar dun brindis ao sol ao marxe das sonrisas do señor Pérez Jácome. Xa sei que isto non lle gusta nada de nada. Esta é unha das respostas que espera, vai flipar, de ahora en adiante vai flipar, estou seguro que vai flipar cando teña que traer todos os justificantes. Esta é unha das respostas que espera e demanda a cidadanía por parte dos seus representantes políticos, tamén de vostede, aunque democracia ourensana, xa que falaba de democracia ourensana, non sei se é democracia ourensana ou é democracia Pérez Jácome. A verdade que teño ás veces confusión. Ya, máis ben tiña que quedarse vostede co primeiro. A demanda dunha sociedade, señor Pérez Jácome, é que quere ver garantido o seu dereito a estar informado e contrastar a veracidade desa información, sobre todo se estamos a falar de diñeiro público e de financiamento dos grupos políticos representados nesta institución. Información veraz e contrastable, e non os circos, escoíteme, señor Pérez Jácome, e non os circos aos que asistimos neste salón, xa demasiado habituais, nos que se mezcla todo tipo de datos disfrazados, de sesudas investigacións, e se extraen as conclusións que mellor conveñan para o espectáculo. Repito, información veraz e contrastada, que no caso que nos ocupa, o dos grupos políticos que estamos aquí, foi impulsada por este goberno e o seu presidente, habilitando un espazo na web institucional onde se poden ver as declaracións da renta e nómina dos cargos de confianza e dos cargos electos, que eso sí, señor Pérez Jácome, que eso sí, dos que as facilitan. De momento nada máis. Moitas gracias. Benega, ten a palabra cando queira. Moitas gracias, señor presidente. Volvemos a falar de transparencia neste pleno e nos, pois, hai poucos meses, precisamente, cando debatíamos ou cando tiñamos ese debate sobre Baltarnia, esa ínsula que vostedes chaman Ourensanía e que para o resto dos veciños e veciñas que pisamos o terreno pois é a secas Ourense. E, bueno, merece a pena repetir os argumentos que utilizábamos nese pleno porque manteñen a súa total vixencia. E diría máis, logo de coñecer os cambalaches que tanto nós como Democracia Ourensana temos denunciado neste salón de plenos a respecto de como se mercadea ca transparencia, pois incluso cobran especial significación. En realidade, eu xo dixen daquelas, os índices de transparencia dos que agora volvía a presumir o portavoz do Grupo Popular, que elaboran e publican distintas organizacións do ámbito privado, insisto no de privado, están exclusivamente dirixidos a medir o nivel de transparencia das institucións públicas a través dun determinado número de indicadores que deben figurar na páxina web da institución. En ningún caso, estes índices miden, e así consta expresamente, o nivel de corrupción ou a conducta de persoas que poidan pertencer administrativamente ou dirixir políticamente esta ou outras institucións. E cando se presume de ser transparente, hai que actuar en consecuencia, máis alá do mero formalismo de cumplir unha serie de indicadores nunha web. E volvolle a repetir o que tamén decía daquelas, que ser transparente implica
comparecer cuando os grupos da oposición o piden, dar puntual información cando se require, dar facilidades para a consulta da documentación, poñer en marcha comisións de investigación diante de feitos ou denuncias de especial gravidade ou relevancia, etc., etc., etc. Ser transparente significa que todas as empresas que contratan con esta Diputación teñan as mesmas oportunidades, cousa que na práctica todos sabemos que non acontece. Ser transparente implica que calquera persoa que opta a un posto de traballo nesta institución teña as mesmas garantías e os principios de igualdade, mérito, capacidade, sexan algo máis que un desideratum contido na norma. E ser transparente implica ou significa, finalmente, repartir o diñeiro público con criterios obxectivos. A transparencia é incompatible co clientelismo. Xa lle digo que nós imos a votar a favor da proposta. Xa huberamos votado se mantuveran a emenda tal como veu o pleno anterior. Porque a transparencia, como lle digo, non se predica, practícase. E a pesar de que presentamos unha emenda que consideramos que axuda a mellorar a proposta original e agardamos que teñan en consideración, e a emenda que teñe, que vou a explicar porque ten 3 puntos. Entendemos que no apartado primeiro, modificar o apartado C das bases de execución, etc., nos eliminaríamos, a noso punto de vista, a frase esa final na que fala de co obxecto de atender aos seus gastos de funcionamento, porque xa se entende que para eso é que tampouco ten moito sentido que no mesmo documento poñamos que é para gastos de funcionamento do grupo e que se poden transferir ao partido. A segunda emenda, ou neste caso casi sería unha solicitude que lle faríamos, sería que a Diputación, nas liquidacións que lle fan, os grupos deran xustificantes dos gastos que asumen por eles. É dicir, estamos falando dos gastos de teléfono e internet. E tamén o terceiro punto, entendemos que é un erro, e me parece que vostede así o reconoce, que no punto A, no apartado A, primeiro fala de trimestral e despois fala de semestral. Entendemos que debe de ser semestral. E nós, de todas maneiras, tamén propoñemos que se incremente ese prazo que dan vostedes ou que aparece no texto original de 20 días porque se solapa cas liquidacións trimestrais que haxe que presentar. En resumo, independentemente, como lle digo, destas emendas que lle plantexamos, porque pensamos que corrixen algúns erros ou melloran o texto original, nós vamos a votar a favor da súa proposta, porque, desde logo, a transparencia e a dar conta do funcionamento dos cartos, dos medios de financiamento, quen financia, quen nos financia, desde logo o BNG non lle gana naide. Moitas gracias. Democracia Orensana. Sí. Vamos a ver, después de la moción del mes pasado en la que quedó constatado aquí que ese hombre compra premios con dinero público y que nosotros creemos que es un delito y que habrá que llevarlo a Fiscalía no, vamos a hacer una denuncia al juzgado de guardia, y aparte de la Fiscalía, claro, para que investigue porque hay una clara malversación de fondos públicos. De hecho, el propio PP considera que es así y por un caso similar denunció en Canarias, por lo mismo hecho. Bueno, pues después de aquel ridículo, el PP en forma de pateleta viene ahora con esta moción para intentar castigar a los demás partidos y encima creando sospechas sobre Democracia Orensana principalmente. Entonces yo voy a decir lo siguiente que es impresionante. Vamos a ver, el día después de que sale la sentencia de la Gürtel, en la que uno de los condenados tenía 50 millones de euros de sobornos guardados en Suiza, 50 millones de euros condenado por un juez, y el señor del mismo partido, Plácido, del mismo partido del PP, el mismo partido que Zaplana, que fue detenido también por corrupción esta semana, el partido más corrupto de la historia de España, el PP, la misma semana de Zaplana y de la Gürtel, viene a decir, oye, a ver qué hace Democracia Orensana con los 2.700 euros al mes que se le dan para gastar en el partido como ellos quieran. No se puede estar más loco. O como decía yo el otro día con el alcalde de Orense, que decía yo, ¿cómo se puede amar a 2 mujeres a la vez y no estar loco? Entonces decía, parafraseando a Machín, ¿cómo se puede estar 3 años sin presentar presupuestos y ahora traerlos por vía de urgencia? Bueno, pues esto igual. O sea, ¿cómo se puede tener el semejante morro del partido de la Gürtel y de Zaplana la misma semana decir, ¡ay! Y ahora vamos a controlar los 2.700 euros que le damos al mes a Democracia Orensana? Esto es realmente para alucinar. Mire, Democracia Orensana recibe al mes, en la Diputación, 2.700 euros para el grupo municipal, 2.700. El Partido Popular, 13.500. Al año el Partido Popular recibe 162.000 euros, o sea, 13.500 al mes, el PP. Al año recibe 162.000 euros, al año.
Democracia Insana 37.800. Y en estos 4 años el PP va a recibir 648.000 euros. 648.000 euros más 2 millones de euros en sueldos de los 14 diputados y de los 10 asesores que tiene. Si sumamos todo eso se va a 2 millones y pico. Y estas personas dicen, hey, a ver qué pasa con los 2.700 euros de Democracia Insana. ¿Se puede tener más morro, Plácido? El partido que ha sido condenado por corrupción y viene con esta historia. Es para alucinar. Pero es que aquí tenéis casos igual. Este señor ya accedió al poder siendo corrupto, porque ya no fue transparente con el tema del Paco Paz, y lo tuvo que denunciar aquí Nacho porque en el 2013 y 2010 se escaqueó de pagar lo que respondía del Paco Paz del Partido Popular, de cuando tuvo sus congresos. O sea, un partido que tiene ya reconocido casos de corrupción, no ya a nivel estatal, sino a nivel aquí. Hombre, venimos de que es el heredero de una persona que enchufó a 100 y pico personas, condenado, 9 años de inhabilitación por condenar a 109 empleados públicos. Y vienen a decir, vamos a controlar los 2.700 euros al mes de Democracia Insana. Es para alucinar. Mira, as contas se queres fago chesero enseguida. Mira, primero, nosotros, Plácido, os 2.700 euros, isto non chega a nada. Tú crees que facemos nós con 2.700 euros ao mes? Mais os que temos do grupo municipal do Concello de Ourense. Tú crees que isto vai chegar para algo para a campaña que se avecina empezando xa o 1 de junio? A partir del 1 de junio quedan aquí para las elecciones 12 meses para que yo sea alcalde. El primer alcalde de la historia de España independiente en una capital de provincia. Nunca ocurrió. Nunca en la vida ocurrió en España, ¿no? Bueno, ¿tú crees que con 2.700 euros vamos a arreglar? Esto non vale para nada. Vamos a hacer una campaña por tierra, mar y aire. Y no os quejéis tanto de que esto salga en Aurea Televisión, porque si sois conocidos en la ciudad es gracias a Aurea Televisión. Y no os cobro nada. Sois un poquito desagradecidos. Claro, porque es cualquier otro y diría, Jaco, me toma ahí 50 euros para ayudar en los gastos. O sea, es que no se os ve un detalle. No se os ve un detalle. Entonces, la historia es la siguiente. Nosotros, esto no llega a nada. ¿En qué vamos a gastar nosotros el dinero? Pues mira, obviamente en Aurea Televisión, que es un gasto tremendo, y que nosotros es una herramienta fundamental de comunicación, entonces pagaremos franjas horarias a Aurea Televisión, además vamos a pagarle con este dinero, que non chega nada, isto hai que poñer a maiores moito máis cuartos. Aceptamos donaciones, que son legales, hasta 50.000 al año son legales por persona jurídica. Entonces, La Voz de Galicia, Faro de Vigo, La COPE, Cadena SER, Onda Cero, en los barrios vamos a hacer. Oye, vamos a gastar muchísimo dinero en los medios de comunicación, Aurea TV obviamente entre ellos, y es lo que vamos a gastar. Obviamente lo de que el dinero, tenéis varias incongruencias en esta moción, y entonces nosotros vemos bien realmente esto, pero vemos varias cosas técnicas, o sea que vemos bien esta moción. Creo que es acertada la enmienda que hace el bloque, porque efectivamente decir aquí que cuando se da, los partidos políticos se pueden financiar con aportaciones de los grupos de administraciones locales, pero no tiene sentido tener que poner aquí lo que decís vosotros de coxeto de atender os gastos de funcionamiento. Mira, aportación al partido político, habrá que hacer lo que diga la ley, no lo que digas tú, Plácido, habrá que hacer lo que diga la ley que está por encima de vosotros. Entonces, bueno, por eso estamos de acuerdo con las enmiendas del bloque. Sin embargo, nos tenemos que abstener por varios errores que cometéis. Por un lado, y nosotros aquí haremos una reclamación en los 15 días que dais aquí en el punto número 2, y tenemos que hablar con el secretario y con los jurídicos que compete, es decir, ya lo dijimos en el Concello de Ourense, quien tiene que fiscalizar a los partidos políticos y a los grupos municipales son obviamente, los sistemas encargados para ellos, principalmente el Tribunal de Cuentas. Desde luego, quien no me tiene que fiscalizar es ese hombre de ahí que mañana se va a ver la final de Real Madrid a Kiev. ¿Vale? Ese no me tiene que fiscalizar. Y pretenden que yo a este señor le entregue mis proveedores. Además de eso, dice que lo tenemos que publicar en la web. Y que si no habrá dinero. Pero tú estás loco, Plácido. ¿Tú te crees que yo voy a poner en la web lo que le pago a La Voz de Galicia? Porque a lo mejor le estoy pagando muchísimo o poquísimo. Y vas a ver todo Ourense a cuánto me cobran los anuncios. Entonces dirá La Voz de Galicia, hombre, mira, primero, imagínate que La Voz de Galicia me hace una oferta, o el Faro de Vigo, la COPE. Dice, mira, non traballo máis contigo porque saliu o que che cobra na página web, porque está publicado. O sea, como che vou poñer eu na página web de aquí ou entregarlle a ese señor mis proveedores y a qué precio me cobran? O sea, tú lo ves bien. Quien lo tiene que tener es el Tribunal de Cuentas. Y si lo filtra, pues habrá un delito por filtrarlo. Sí que tienen que inspeccionar a Democracia Insana. Esto non es coger el dinero e gastar o que che dé a gana. Isto non é gastar o que che dé a gana. Te lo que justificar, pero desde logo non por vos. O sea, vouche dicir a ti os nosos proveedores e canto pagamos por cada servicio. Pues tú estás loco.
A lo mejor me están clavando y quedo en ridículo y dice, mira el Jácome, qué mal gestor es, que está pagando al Faro de Vigo este anuncio cuando a mí me sale más barato, vaya gestor. O al revés, dirá el Faro de Vigo, joder, fíxense un precio especial para ti, é sabio todo Ourense. Ahora xa non estou vendiendo publicidade porque todo o mundo quere o mismo precio que a democracia orensana. Como vamos poñer os proveedores e os precios publicados? Teramos que dar ao Tribunal de Contas. E despois cometéis outro error, grande yo creo, en la que ponéis que al final deste mandato hay que justificar los últimos 4 años tal como vosotros decís. No, habrá que justificarlo como dice la ley. Como dice la ley. Y en cualquier caso no podéis poner algo con carácter, como se dice, retroactivo, ¿no? Porque entonces, ahí el señor abogado, obviamente es algo ilegal. Entonces tú estás poniendo que con fecha de hoy se llegue a un acuerdo para que sea obligatorio que al cabo del mandato y pides cosas de 3 años, 2 y medio para atrás. Entonces eso va contra la ley. Creemos que eso es algo ilegal y entonces esto no tendría sentido. Entonces, estamos totalmente a favor de que obviamente, es que a favor, es que ya no tienes que estar a favor, es que lo marca la ley. O sea, ¿cómo vamos a estar a favor nosotros de que esto se controle si ya la ley nos controla? Es un poco absurda. Y desde luego, lo de tener que publicar los proveedores y tal nos parece ridículo. La gente no tiene por qué saber eso, porque aparte es un rollo de táctica empresarial. Usted imagínese que una empresa privada en Holper Música, yo estoy obligado a poner los proveedores. Joder. Que lo tendrá que saber Hacienda si me pide. Hacienda sí que ve las facturas. Pero, hombre, el público en general no puede ver las facturas. Y por eso demuestra aquí que sois unos chapuzas. Y luego lo otro, del carácter no sé, Plácido, si tú eres abogado, pero creemos que esto va contra la ley. En cualquier caso, nos vamos a abstener por eso, porque creemos que hay defectos de forma graves. Pero en cualquier caso, nos parece una tomadura de pelo que se pretenda fiscalizar a un partido ganador de 1.500 euros, un partido ganador de 1.600 euros, el partido que va a cobrar 648.000 al cabo de 4 años, 13.500 euros al mes. Y luego hay otra cosa aparte que yo quiero preguntarme, y perdona que utilice un taco, pero es que no lo puedo evitar. Plácido, ¿cómo cojones vas a fiscalizar? O sea, todo esto de aquí, ¿va a fiscalizar esto? Si al final, precisamente, si nosotros aportamos dinero al partido, ya nos tenemos que justificar lo que dicen los proveedores de cada gasto al partido. O sea, que realmente yo todo esto que estoy diciendo es fácil de solucionar con que vaya al partido y luego es el Tribunal de Cuentas el que tiene que fiscalizar a Democracia Orensana. Entonces no acabamos de entender este rollo. Si nosotros quisiéramos ocultar algo a esta institución, es facilísimo. Se da el dinero al partido y luego ya arreglaremos, ya el Tribunal de Cuentas pues nos tiene que fiscalizar, no ustedes. Entonces no acabo de entender la historia. O sea, por un lado dices, hey, tráenos todo al dedillo en lo que gastas, excepto que lo entregues al partido y entonces ya es el Tribunal de Cuentas. Entonces, ¿para qué pones todo este rollo? No lo entendemos. Grupo Socialista. Moitas gracias. Antes de empezar co desenvolvemento desta moción, quixéramos felicitar ao señor presidente polo nomeamento como presidente de Partenalia. Deciría tamén que estamos de acordo pois con esa petición súa de que se transfiran directamente os fondos europeos á institución e tamén lle pedimos que en consecuencia con elo que o aplique e que o transfira tamén directamente aos concellos tal e como lo habíamos pedido no plan único. Entrando xa no fondo da cuestión, hai que facer unha breve historia breve, é dicir, no pleno pasado trouxeronnos aquí unha emenda que con bo criterio adiaron, retrasaron, posto que nada tiña que ver co obxecto da moción que se debatía naquele momento, que era unha reprobación do presidente precisamente por mercar postos en rankings de transparencia. Posteriormente levaron a trámite de urxencia algo que se retirou. Ese texto que dicía o seguinte: instar ao presidente da Deputación Provincial de Ourense en aras da máxima transparencia institucional para que incoe un expediente de modificación das bases de execución do orzamento da Deputación Provincial de Ourense, aos efectos de regular as asignacións establecidas no mesmo para os diferentes grupos políticos desta institución, dotando dun procedimento de xustificación e publicación dos seus gastos. Dixémolo daquele e dicímolo agora, nós apoiaríamos este texto sen obxección algunha, porque afonda na transparencia e control e porque, ademais, se instaba, que era o que se facía, a presidencia a que incoase un expediente de modificación das bases do orzamento. Pero desa emenda, pasamos á moción actual, que é a moción dun grupo maioritario deste plenario que xa trae desenvolta e reglada esa modificación orzamentaria, con todo detalle. Mesmamente, no seu apartado 2, aparece o prazo de exposición ao público, a publicación e a entrada en vigor. É dicir, un grupo político suple as funcións que lle corresponderían a outros órganos desta institución. Por lo tanto, nós estamos en desacordo coa forma, e as formas en democracia son esenciais. Esta modificación debería facerse como unha modificación do presuposto máis,
e incluso, posto que se trata da financiación dos grupos políticos con unha previa negociación e acordo cos grupos políticos, como se fixo ao inicio deste mandato. Así, neste procedimento, nesta moción, votamos de menos que haxa unhos informes previos de Secretaría de Intervención que leva a calquera outra modificación orzamentaria, algo que nos pedimos expresamente agora. Pedimos, en consonancia con eso, porque seguramente ao señor secretario non lle dé a tempo de facer un informe como debería facelo, pedimos que e a señora interventora tampouco, pedimos que este asunto quede sobre a mesa e que se incorporen os pertinentes informes de Secretaría de Intervención, ao igual que en calquera outra modificación orzamentaria. Pero é que non só estamos en desacordo coa forma, tamén estamos en desacordo co fondo. Alegan, apelan e xustifican esta moción e esta modificación na transparencia, no control e na xestión do diñeiro público. Neste caso, no que se dá aos grupos políticos. Nada que obxectar. Nós estamos de acordo nos mecanismos de transparencia e de control. Parecenos incluso poucos todos os que hai, tal e como vimos na sentencia que coñecemos onte sobre as contas do seu partido, que tamén pasaron o filtro do Tribunal de Contas e, sin embargo, fíxese o que di a sentencia. Dicía que nada que obxectar aos mecanismos de transparencia e control se non fose porque ao ler o contido da moción vostedes fan xusto o contrario do que da alegación ou do fundamento da moción. Crean no referente ás transferencias de diñeiro aos grupos políticos e que esas transferencias as fagan aos partidos políticos, crean vostedes un ámbito, entendemos nós, máis que de transparencia, de opacidade. Unha especie de caixa negra na que os grupos políticos lle poden pasar o diñeiro aos seus partidos políticos sin que haxa control algún. Abondará cun simple extracto bancario da conta do grupo e un resumo da contabilidade do grupo. A min esta falacia eu non sabería acuñala, pido yo ao señor Jácome, que é experto en falacias, que nos diga de que falacia se trata esta, de apelar á transparencia e facer xusto o contrario na moción. Fíxese na diferencia entre o diñeiro que os grupos políticos pasen aos partidos políticos, que amondará únicamente, xa digo, con ese extracto bancario e con ese texto que diga, leo expresamente, que diga: deberá xustificarse o movimento baixo epígrafe de aportación para o financiamento dos gastos ordinarios de funcionamento do partido. E no apartado sexto di: cada grupo político provincial deberá levar a contabilidade dos gastos. Bueno, no apartado, perdón, vou que non quería decir. É precisamente eso, que basta, debendo acompañarse escrito asinado polo portavoz do grupo e polo responsable da xestión económica e financiera do partido político no que se declare que a aportación realizada foi para a colaboración dos gastos ordinarios do funcionamento do partido. Fíxese que diferencia co que quería ler antes, e me equivoquei, que no apartado sexto, referido ao diñeiro que gasten os propios grupos políticos que están aquí, non os partidos, pídesenos que cada grupo político deberá levar a contabilidade dos gastos realizados en base á asignación económica concedida, soportando documentalmente os gastos realizados cos seus justificantes, facturas, recibos, facturas simplificadas, relación que deberá ser custodiada polo portavoz do grupo respectivo e posta a disposición do Pleno da Corporación cando este o requira. Por que esa diferencia? Por que esa diferencia a hora de xustificar entre o diñeiro que se pase aos partidos políticos no que se lle evita a intervención desta institución con respecto ao que gastemos os propios grupos? Ademais, fíxese tamén outra diferencia. Así como as subvencións que desde esta casa se lle dan ás asociacións ou aos concellos, hai que xustificalas con facturas. Neste caso, tampouco se lle piden o diñeiro que gasten os partidos políticos. Ademais, neste caso, trasládasenos esa responsabilidade da intervención aos portavoces dos grupos políticos de algo do que, no fondo, a non ser que esteamos tamén ao frente dos partidos políticos, non podemos controlar. Polo que eu pido tamén un informe de Secretaría acerca desa responsabilidade que adquirimos os portavoces dos grupos políticos acerca dun diñeiro, como se dixen antes, se pode escapar moi facilmente ao noso control. Propoñemos, xa dixen antes, que este asunto quede sobre a mesa e no caso de que non se acepte, propoñemos tamén no ámbito,
coa intención de mellorar unha serie de modificacións. Unha xa se referiron os que me anteceron no uso da palabra, que con respecto a de mudar o de trimestre por semestre, e noutra é no apartado 3b, que fala de para a xustificación das achegas transferidas aos partidos políticos deberá xustificarse o movimento baixo o epígrafe de achega para o financiamento dos gastos ordinarios e funcionamento do equipo, debendo acompañarse dun escrito asinado polo portavoz do grupo e polo responsable de xestión económico-financiera do partido político, no que se declare que a achega foi realizada para a colaboración nos gastos ordinarios de funcionamento do partido. Hasta aí é o que pon o texto. Poñemos que se engada o seguinte, propoñemos, acompañada da relación de gastos e xustificantes para garantir o cumprimento da normativa. E no apartado sexto, ao final, en fine, tamén propoñemos que se engada a partir de posta a disposición do Pleno da Corporación cando isto requira e de calquera grupo da Corporación. Isto é a engádega que nos propoñemos como emenda. Moitas gracias. Grupo Popular, abrimos unha segunda quenda de intervencións. Gracias, presidente. A verdade que me estou sorprendendo porque moito falar, como digo eu, e pouco dar. E, bueno, logo direi algo, pero voume referir aos distintos portavoces. Señor Rodríguez Suárez, xa estamos ca cantinela de sempre. Vou soltar algo por si queda algo, non? Xa lle teño dito máis veces que todas esas presuntas ilegalidades das que fala cando non ten argumentos, pois que as denuncie ou que as presente aquí, pero non que si a contratación das empresas, que si a contratación de persoal, oiga, denuncie vostede. Non pretenda manipular a xente, denuncie vostede. Se facemos ilegalidades, dígao vostede, pero dígao dunha vez, e non deixe caer por se hai algo queda. Aquilo de calumnia que algo queda. Dígao dunha vez. E con respecto á emenda, xa vexo que algúns tamén pensan que hai máis ilegalidades, denuncienas vostedes. Denuncianse. No, pero non me estou referindo a isto, señor Pérez Jácome. Estou me referindo ao señor Rodríguez Suárez que falou de o sexo dos ángeles, de paso que falaba disto. Como sempre. E con respecto á emenda, señor Rodríguez Suárez, o apartado 1 é pura lei, o sea que non sei por que temos que incluir nada. Ademais, linlle o que di o Tribunal de Contas e o que di a propia lei de financiación dos partidos. En canto ao punto 2, teñen vostedes os servicios de intervención para pedir o que queiran. Non sei por que o teñemos que reflexar aí, pero eso xa é de ABC. Teñen ustedes a súa disposición. E respecto ao apartado 3, xa me referín a él que era un erro material e así o expresei. Señor Pérez Jácome, aquí non se trata de castigar a ninguén, hombre, non se trata de castigar. Vostede utilizou esa frase, castigar a democracia ourensana. Deixe de ser tan egocéntrico, e que estamos falando de democracia ourensana, do Partido Socialista, do BNG e do Partido Popular. Non só de democracia ourensana ou do partido do señor Pérez Jácome, que mo lle digo, non? Que vostede enténdeme perfectamente, seguro, do que acabo de dicir. E logo, a transparencia que pedimos, pois a pedimos para todos, non para vostede, tamén para nós. O sea, que non obligamos a democracia ourensana a facer nada que non nos obliguemos nós mesmos. Non sei por que hai que personalizalo no seu partido ou no seu grupo. Que os importes que recibe este grupo e o que recibe vostede, pois, mire, se vamos ao Concello de Ialao, que non me gusta falar de outras corporacións, e usted ali tamén leva bastante máis cos que ten ao lado. Por exemplo, máis cos que ten aquí, verdad? Aquí ao revés. E, ademais, recordará vostede que en varias reunións pactamos as asignacións aos grupos, incluso onde estábamos vostede e eu despois de varias reunións, aunque quedamos de acordo, e logo 20 minutos antes do pleno dixo vostede que se as tiña. Fixo as contas de outra maneira ou nos fixo unha xogarreta, que parece que usted é habilidoso para iso. Por o que me din, non sei, eu xa sabe que lle teño afecto personal, pero no político non coincidimos en nada. Calquer tipo de subvención, señor Pérez Jácome, creo que o avanzou o señor Fraga Cibeira, que dá esta Diputación por mera lóxica e por imperativo legal hai que xustificala, pero eu non sei de que nos extrañamos. Lle damos unha subvención de 1.000 euros a calquera asociación cultural ou deportiva desta provincia e lle pedimos un montón de xustificantes. E lle damos non sei cuantos partidos políticos e non lle pedimos nada. Hombre, volvo de sempre, prediquemos co exemplo, pero prediquemos xa. Ademais, se facemos as cousas ben, non sei por que non hai medo a xustificalo, non sei qual é o medo, onde está. E, sí, non sei.
E, señor Fraga Cibeira, isto non se trata dunha modificación orzamentaria, trata dunha modificación dun apartado concreto dunha base do orzamento, que pode usted pedir, pode haber pedido antes do pleno, ten usted todo o dereito de pedir informes, e incluso de presentar unha emenda como presentou o señor Rodrigo Suárez e non la trae aquí de cachete, como di no meu povo. Hombre, logo dice que non negociamos e usted ven aquí a decirnos, mira, a ver se vos colo isto así a presa correndo. Pois non, mantemos a nosa proposta como está, con dereito a que vostedes presenten as alegacións e aportacións tamén que consideran oportunas. E con respecto a esa dúda que vostede ten, vexo que interpreta o que presentamos de distinta maneira ao que fai o señor Pérez Jácome. Xa ten gracia. Ele interpreta dun xeito como un castigo e vostede ve a blanda. Hombre, mire usted, o diñeiro que vostedes invisten ou gastan no grupo ten que xustificalo. O que lle dan aos partidos políticos, ou ao seu partido para outros gastos, xa tennos fiscalización por a lei de partidos, hombre. Señor Fraga Cibeira, xa fiscaliza, quen a fiscaliza? O Tribunal de Contas e todo eso, ou non? É que queremos enredar todo, e non sei por qué vostedes pretenden enredar todo, se este é moito máis sencillo. Seamos claros e transparentes cos cidadáns aos que nos debemos. E de paso que somos pa eles, seremos pa nós mesmos tamén. E parece que eso non lles gusta. E logo os opacos somos os do grupo de goberno. Prediquemos co exemplo. E, repito, todo eso que vostede nos aporta, pois podría estar ben, podría ser discutible, podría ser aprobado ou non. Señor Fraga Cibeira, non veña con sorpresas, hombre. Tuvo vostede tempo desde o pleno pasado que nós, na miña voz, garantizamos ou nos comprometemos a que traríamos esta proposta a este pleno, tuvo vostede un mes para facer aportacións. Se non as fixo foi porque non lle interesou facelas. De momento, nada máis. Moitas gracias. Bloque Nacionalista Galego, cando queira. Moitas gracias, señor presidente. Moi brevemente, simplemente para puntualizar un par de afirmacións. Vostede, señor Álvarez do Baño, di que falo de todo. Falei máis que de transparencia e non fixen outra cousa máis que ceñirme o punto da orden do día. Eu non sei por que di que neste caso que falo de todo e que aproveito para falar de todo. O que me dice tamén das denuncias, mire, eu no BNG sempre escoitei e sempre intentei aplicar, e, bueno, hasta ahora así foi, unha máxima que di que non hai que xudicializar a vida política. Eu as denuncias que fago son denuncias políticas porque entendo que o que se soluciona, o que debe solucionarse políticamente, pois non debe solucionarse en outros ámbitos e por outras institucións. Entón, as miñas denuncias van a ser sempre denuncias políticas e non chegarán a outro tipo de denuncia xudicial, neste caso, que é o que se suele recurrir, máis que en casos extremos ou en casos pois perfectamente acreditados, en casos onde xa todas as vías políticas para intentar solucionar os problemas e para intentar pois buscarlle unha salida pois estén agotados. Entón, nese camiño vou a seguir no da denuncia política, e o que acabo de facer cando fixen a miña primeira intervención pois son denuncias políticas de carencias que nós vemos observando e que pedimos insistentemente, cando falamos de transparencia e cando falamos de outras cousas, pois que se lles poña remedio, por o que se ve, pois sin moito éxito, porque son cousas que vimos repetindo desde fai anos e desde logo non vemos que se vayan a solucionar. En cuanto ás emendas que lle presentábamos, pois son emendas que nos pensábamos que melloraban ou que correxían erros. En todo caso, nós xa lle dixen de entrada na primeira intervención que íbamos a votar a favor, porque volvo a repetir, en materia de transparencia, desde logo, naide nos vai a dar leccións, e moito menos o Partido Popular, e menos aínda, como xa dixeron algún compañeiro, na semana en que Zaplana entra en prisión incondicional e que acabamos de asistir á sentencia da Gürtel, por cierto, e aproveito tamén para denuncialo, convenientemente tapada e silenciada cunha operación orquestada ad hoc en Cataluña contra forzas políticas e forzas de organizacións e colectivos nacionalistas para precisamente tapar
o día da Gürtel o a sentencia que sabíamos que iba a salir, donde os periodistas chegaron incluso antes que a propia policía, pois a unha institución como a nosa que é a Diputación de Barcelona. Entonces, permítame que un día como este, precisamente nesta semana, que vostedes veñan intentando dar leccións de transparencia aquí aos grupos da oposición, pois que desde logo que non lle admita. E desde logo, pois vou a votar a favor da súa moción, porque por unha vez que nos trae unha moción perfectamente elaborada, diseñada, con todos os puntos, pois, desde logo, o que si agardamos é que en outras mocións, como xa temos denunciado pois, outras veces, que fagan, apliquen o mismo exemplo, que nos veñan con mocións absolutamente pois cerradas, definidas, con plazos, orzamentos, etcétera, etcétera. Nada máis, moitas gracias. Democracia Orensana. Sí. Me hace gracia las palabras que dice ahora últimas del BNG, que dice, ya que traen una moción con todo perfectamente detallada, tal, como uno de los argumentos que vamos a votar a favor. Esto me recuerda al alcalde de Orense, que presentó presupuestos hace poco, unos presupuestos con informe del interventor en contra. Y coge el tipo, el alcalde de Orense, y le hace una carpeta con un logo y con un eslogan. Es la primera vez en la historia de España que un alcalde aparece con un eslogan para presentar unos presupuestos. Un eslogan y un logotipo. Y se lo presenta a las asociaciones de vecinos en vez de al pleno antes. Se lo presentó antes a las asociaciones de vecinos que al pleno. Que luego llegó al pleno por vía de urgencia y dice, ¿pero tú dónde vas? O sea, es realmente una persona que vive en Marte, ¿no? Es algo impresionante. Y eso, que me llama la atención, de que, es decir, por el hecho de que él venga con una carpeta bonita, no llevamos a aceptar los presupuestos. Pero igual pensó que sí. Le mete un logotipo y quedan todos alucinados. Bueno, respecto a este tema, decir que, gracias también, hay que decir una cosa, es una persona tremendamente crítica con J.M. Baltar y con la guarda pretoriana que tiene ahí al lado. Pero hay que también, oye, a Dios lo que es de Dios, a César lo que es de César. Lo que me gusta de aquí la Diputación es que no hay límite de tiempos, porque a veces hay mociones que van rápidas y otras necesitan más. Entonces estaría bien, en vez de como en Lucía de Orense, que meten 6 minutos y 3 siempre, pues estaría bien, me gusta más este sistema de aquí, si bien es cierto que podría haber un cómputo general de los minutos en total del Pleno. Pero en este sentido sí que le tengo que decir a José Manuel Baltar que habrá que hablar bien de él alguna vez, porque no todo el mundo tiene cualidades malas. ¿Me entiendes? Aquí donde me ven a mí, yo también tengo alguna mala. Bueno, total, que José Manuel Baltar nunca dice nada. Fíjense cómo está. Ahora entiendo por qué aprobó todo, por todo y sacaba todos sobresalientes. Un alumno así, que está atento ahí todo el rato, es un fenómeno. Bueno, pues vamos ya con el tema este. Mira, Plácido, hay cosas que, ya sabes para qué vamos a gastar el dinero, hay cosas que están fuera del gasto del partido. Por ejemplo, este ordenador que estoy utilizando ahora, que me va mucho mejor para guionizar, aunque me va a llevar tiempo, porque ahora te voy a contestar otros argumentos, los anoté. Lo anoto mejor aquí, porque el orden aquí se puede manipular y ahí no. Y ahora vas a alucinar porque te voy a contraargumentar. Y este ordenador, te voy a contar una historia. Hay ordenadores que los compramos y otros nos los regalan. Donaciones al partido o cosas así. Te voy a contar un detalle una vez que nos pasó que fue un poco vergonzoso. Hablamos con una empresa muy fuerte, no voy a decir el nombre porque le parecerá mal a la empresa. Y le dijimos si nos podíamos hacer publicidad en la tele. Y dijeron que no. Y dijimos, ¿y un intercambio por productos? Y dice, hombre, pues a lo mejor sí. ¿Qué queríais? Pues nos haría falta un ordenador. Y dice, bueno, pues a lo mejor sí. A ver, mira, tal. Y al final llegamos a un acuerdo y nos dan un ordenador a cambio de publicidad. ¿Vale? Entonces, cuando ya fuimos a retirar el ordenador, fuimos a hablar con el gerente y le decimos, mira, entonces, ¿cómo hacemos la publicidad? Y me dice, la empresa está potente, me dice, igual, non a fagas, quédate co ordenador. É dicir, non nos saques na tele que non nos relacionen con vos, é o que nos veo decir o tipo, non? E claro, con ese, se che dicen eso, como lle volves pedir algo? Non volver na vida. É unha táctica, vos, porque quedas cortado. Bueno, total, que usted dijo antes, denuncie vostede se sabe algo, le dijo el del bloque, denuncie vostede, se usted ten algo que decir o tema de personal, denuncie vostede. E pareceche pouco, denunciou aquí o Nacho, e 100 por 104 casos de corrupción, de personal, de enchufismo, e condenado 9 anos a Baltar. Dice, denuncie vostede, pareceche pouco que denunciou. Joder, denuncie vostede, xa denunciaron, o antecesor voso. Bueno, respecto a lo que me decía el del PSOE, que cómo se llamaba la falacia de decir una cosa y hacer la contraria, creo que eso no es una falacia, creo que eso simplemente es fariseísmo, ya lo habló de él Jesucristo hace 2000 años, ¿no? Me parece que es así. Desde luego, fariseísmo es el que tiene el Partido Popular, que trae esto aquí de transparencia, cuando el Comité de Ética dimitió, porque claro, no querían pronunciarse en contra de él cuando fue el afer del Francisco II, y todavía no lo nombró. O sea, la persona que tiene aniquilado el Comité de Ética y que no lo vuelve a formar para no quedar en ridículo, trae ahora aquí una ley de transparencia para quedar bien, una ley, una optimización de transparencia. O sea, fíjense ustedes la hipocresía con ese tema, ¿no? Me hace gracia también ayer porque parecéis Rajoy con la excusa que dio del caso de corrupción de la Gürtel. Dice, no, son 10 casos aislados. Eso es, oye, como se dice Jack el Destripador. No, fueron 19 chicas aisladas. De todas las que vi en mi vida solo fueron 19 chicas. Pues esto igual, o sea, no, fueron 10 casos aislados, ¿no?
Vamos a ver, antes Plácido me dijo, oiga, no sé usted tan egocéntrico, señor Jácome, que me refería a todos. Oye, pois na túa primeira intervención está grabado, ven que te feriches primeiro de nada a democracia en sana e a min. Entón, primeiro refires a min, e pois dice, non sei se es tan egocéntrico que me refiro a todos. Coño, pois entonces apuntando co dedo hacia nós. Dices que me tienes afecto en lo personal, pero non en lo político. Bueno, non me tienes afecto en lo político porque non estás censado en Ourense, se non me votabas. Pasa claro, estás censado en Muiños ou en Lobios, non? Estás censado en Muiños, como vai? Claro que así non me vota. Por cierto, e de aquí quero hacer un llamamiento a todos, antes dije que íbamos a hacer moción de censura, a todos aquellos que quieran votar, que nos estén viendo en la televisión, saludamos, a todos aquellos que nos quieran votar a democracia orensana, tienen que censarse en el Concello de Ourense antes del 30 de noviembre. 30 de noviembre es la fecha límite, ¿vale? Entonces lo decimos a todos porque, a ver, que no se nos pasen los plazos, que es muy importante eso. Bien, seguimos con este tema. Dices que, Plácido, no, bueno, que dices que es normal que se fiscalice. Hombre, depende. Aquí es donde, por ejemplo, no se puede hacer falacia de falsa analogía. Vamos a ver, aquí se le dan unos sueldos a todo el mundo que es aquí diputado, ¿no? Yo soy el que menos cobro de todos. Porque algunos tienen sueldos, otros vienen a juntas, o bueno, comisiones, y yo no voy, solamente vengo a los plenos y a la primera comisión. Entonces, también se podría decir, oiga, vamos a controlar el sueldo de todos para ver si hacen bien la retención. Perdona, la Diputación aquí paga unos sueldos y luego Hacienda tiene que controlar en las retenciones que te hizo en la declaración de la renta que pagues de más o de menos. Es decir, el hecho de que la Diputación entregue un dinero no significa que la Diputación tenga que fiscalizarlo. Repito, ¿cómo le voy a entregar yo a este señor los proveedores nuestros? A mi competencia. Este señor es del Partido Popular, el presidente del Partido Popular, y pretenden que Democracia Orensana le entregue un extracto a mi competencia de lo que de quiénes son mis proveedores y cuánto le pago. Pero tú te crees que esto pasaría, va a pasar la ley. Obviamente esto es ilegal. Otra cosa es que yo se lo haga al Tribunal de Cuentas, pero no a este señor. Y ahora voy a decir aquí una cosa para decir lo que se llaman los típicos zascas en política. Plácido, estate atento que esto es importante. Mira, sois ridículos y sois unos auténticos vagos, porque a mí me parece intolerable que un partido que cobra 648.000 euros en aportaciones y que además gasta 2 millones de euros entre sueldos y asesores políticos, un partido que se va a los 3 millones de euros, ni siquiera son capaces de saber que esta moción se llevó en el Concello de Ourense hace 1 año y pico y el PP votó en contra de lo que hoy van a votar a favor. La trajo Ourense en común. Y los argumentos que defendió el PSOE, Democracia Orensana, y que el PP también avaló, fue, oye, ¿pero qué dices? ¿Pero cómo te vamos a enseñar a ti? Habrá que decir en qué se gasta el dinero, pero no especificar ni extractos de banco, ni los proveedores, ni obviamente, ni las cuantías que se paga de cada factura. ¿Cómo las vamos a poner en la red? Bueno, pues ese argumento de que era intolerable que se pusiera obviamente en la red de cuánto paga cada partido en cada factura, porque no se puede revelar, ni proveedores, obviamente porque en el extracto aparece el proveedor y aparece la cuantía. Bueno, pues el Partido Popular, ustedes votaron en contra de aquella moción y ahora la proponen aquí en la Diputación. Fíjense el criterio y lo mal que funciona el PP. Fíjense el criterio que tienen ustedes, que no tienen criterio, que parecen que era el partido del Alcornoque, y luego lo mal que funcionan, Dios mío. Porque no darse cuenta que en esta moción el PP votó en contra en el Concello de Ourense, hombre, válgame Dios, son unos ineptos ustedes. Y el PSOE también votó en contra. Y ahora parece ser que está a favor. Eu alucino. Eu realmente alucino. Decirle que nada más, que nosotros el dinero, la gente está hablando que lo vamos a gastar en gastos de comunicación. ¿Por qué? Porque ustedes tienen comprada a la prensa, a casi toda la prensa. Ese señor este mes ya mandó 10.000 euros solo para la ABC, solamente para la ABC en un mes. 250.000 euros al año al Correo Gallego, 1 millón de euros a la región y Telemiño. Hombre, haciendo eso tenemos que hacer contrainformación, hay que contraatacar, y Democracia Orensana tiene que gastar en comunicación, y es básicamente lo que vamos a gastar, en comunicación, en prensa, en radio, y obviamente en audio y televisión. Es lo que vamos a hacer en informar a la gente para que luego pueda votar libremente, porque sin información no hay obviamente libertad de voto. Y obviamente en audio y televisión Plácido no funciona a pilas, entonces obviamente tengo el gasto tal. Y yo quiero decir una cosa, cuando yo sea alcalde, me gusta porque algunas veces vosotros a veces dais el subconsciente, se nota ahí que ya veis el caballo ganador. Y ya acabo ahora,
Y cuando yo sea alcalde, obviamente, hay que todo esto es una chorrada porque esto ya está sometido, obviamente, a la justicia y tiene que estar fiscalizado por quien tiene que estar fiscalizado, por el Tribunal de Cuentas. Pero, en cualquier caso, nosotros aquí somos muy liberales en ese sentido, ¿no? Es decir, oye, mire, tú terás de dar contas a quen lle tes que dar, pero alá tú gastos cuartos e serán os teus votantes os que che aproben ou non. E aquí me gusta mucho un chiste liberal que hai, que se contaba hace años, el del cerdo, no sé si te acuerdas, que era cuando iban ahí los técnicos viendo a ver cómo se daba a comer a los cerdos para poner sanciones, decía, yo le doy a los cerdos, le doy palomitas de maíz y galletas, pero usted, ¿cómo se puede daros un cerdo? Veña, unha multa de 100.000 pesetas por facer eso, daquelas. Llega otro, yo al cerdo le doy carne de vacuno, tal, o sea, gente pasando hambre y usted dándole al cerdo semejante comida, multa de 100.000 pesetas no sé qué. Y llega el tercero, y es al que a mí me gusta, y que tiene buena con esta moción, que le dice, ¿y usted a los cerdos qué le ha de comer? Y dice, mire, yo le doy 1.000 pesetas al mes y se compren lo que quiera. Grupo Socialista. Moitas gracias, señor presidente. Señor Álvaro Baño, ser é un verbo con significado e parecer é outro que ten outro significado. Unha cousa é ser transparentes e outra cousa é parecer ser transparentes ou aparentar ser transparentes. Nesta moción, vostedes pretenden ser transparentes, pero quedanse na apariencia. Fíxese vostede a diferencia que hai entre si nós o diñeiro que recibimos o gastamos como grupo e temos que presentar os correspondentes justificantes o normal, casi decidimos pasarlle na totalidade o diñeiro ao partido político. Non teríamos por que presentar justificante ningún. Entenderá vostede que aí se crea un ámbito de opacidade e de falta de transparencia. Unha caixa negra. Sí, mire, e non abonda co que di vostede que controle e que fiscaliza unha fiscalización posterior do Tribunal de Contas. Porque tamén fiscaliza as contas desta casa. E máis, iso non impide que as asociacións, os concellos, presenten os seus justificantes e a propia intervención desta casa, a propia interventora, pasen pola súa mau e controle eses gastos. E que por esa regla de 3, para que queremos intervención nesta Diputación? Se xa controla o Tribunal de Contas. Se xa hoxe en día tarda 5 ou 6 anos en inspeccionar as contas, fíxese vostede o que non tardará despois. Que inconveniente hai para que ese diñeiro, xa digo, se nós todo o que recibimos yo pasamos ao partido político, abonda con unha simple extracto do banco que lle pasamos a cantidade con unha simple anotación e cun papel firmado por min dun diñeiro que en última instancia non teño que saber para onde vai. Do que gastamos como grupo, sí. Por que esa diferencia? Por que esa diferencia? O que gastamos como grupo temos que xustificar dunha maneira e o que vai para os partidos políticos non ten xustificación algunha. Acaso o Tribunal de Contas non vai fiscalizar o mesmo? Acaso por que esa diferencia cunha asociación de veciños? Fala vostede de que tivemos tempo. Mire, este tema, como ben vostede dixo, negociouse a inicios de mandato. Por que non se volveu negociar agora este cambio á hora de xustificar, cando se cambian as reglas? Fálame vostede de que traemos isto agora a presa e que tivemos tempo. Home, presa a súa. Dentro dunhos meses, en setembro, traerán os novos orzamentos. A que obedece que traen agora esta modificación? E non esperen para dentro de 2 meses. Por que non a meteron na modificación do presuposto do mes pasado? Que mudou? Que cambiou? Que cambiou para agora mudar isto? Entonces, e outra cousa que non me resisto a decirlle, a ver, eu creo que hai que diferenciar claramente entre o que son os grupos políticos e o que son os órganos propios desta institución. Véxase o presidente, véxase a Xunta de Goberno, véxase as comisións que se creen e véxase o plenario. O que non poden é, na nosa opinión, os grupos políticos suplir ou facer as funcións que lle corresponden a outros grupos. Unha cousa, entendemos nós, é unha moción que é unha iniciativa política que presenta un grupo, que pode vir máis ou menos detallado. Pero, entre o todo, e eu non comparto a visión e o que dixo o compañero do BNG, entre o todo desta moción que ven con pelos e sinais e a nada doutras, tendo en conta que vostedes son o grupo mayoritario e o grupo que goberna, hai moito terreno polo medio. Eu creo que este detalle e esta regulamentación correspondiríalle a unha iniciativa de presidencia que viñase aquí, non ao dun grupo político. Dito isto, home, nós mantemos a proposta que fixemos, que quede sobre a mesa, pedimos os informes respectivos e que en todo caso, que se atendan as engádegas, as propostas de mellora que fixemos. Vai todo en aras de transparencia. Queremos que o diñeiro
que reciben os grupos e os diñeiros que lle traspasen eses grupos aos partidos políticos teñan os mesmos mecanismos de control, exactamente os mesmos, e de xustificación. Que problema hai coa transparencia? Acaso non é transparente isto? De todas as maneiras, tamén lles indico, non o dixemos antes, que nós sobre este tema ímonos abster. Ímonos abster porque non nos van a topar, como a fundamentan na transparencia, non nos van a topar en contra de algo que é transparente, ou que vostede aparentan que vai ser transparente, pero en realidade non vai serlo, porque non vamos poder controlar o diñeiro que desde os grupos políticos se lle pase aos partidos. Moitas gracias. Breve turno de peche desta iniciativa do Grupo Popular. Sí, gracias, presidente. Xa vexo que tres grupos, tres versións totalmente distintas. Xa vexo que o señor Rodrigo Suárez por unha vez botanos unha flor dicindo que traemos unha moción ben fundamentada, detallada e todo eso, vostede todo ao contrario, e o señor Pérez Jácome, como sempre, vai por libre. Entonces, a cuestión está clara. Isto resúmese claramente, señor Fraga Cibeira, claramente. O máis cubro menos. Polo tanto, nós témolo claro. Diñeiro do grupo, hai que xustificalo e intervención controlará todo. O demais, lei de partidos políticos, Tribunal de Contas. E xa vexo que vostede duda do Tribunal de Contas. Puxo en cuestión a súa fiscalización. Vostede sabrá, se ten datos para iso tamén. Volvemos ao de acusar. Vostede terá datos para que o Tribunal de Contas non valga para nada. Bueno, pois, oiga, transmita usted os seus representantes no Parlamento Español que traten de cambiar eso ou que o anulen ou que o, non sei, algo, lle fagan algo, porque son vostede non vale para nada. Bueno, usted o dixo, non eu, E, señor Rodríguez Suárez, por ir por orden, hombre, eu dixen que vostede se saíra da orde do día porque non estamos a falar das asignacións dos grupos políticos, non estamos a falar o que xa falamos moitas veces da contratación de personal ou da contratación de obras, o dixen por eso. E coincido plenamente con vostede, por unha vez, en non a judicialización da vida política. Para eso están estes órganos, para debatir, incluso sin límite de tempo, como valora o señor Pérez Jácome. Para eso estamos, e non para ir aos xulgados e montar espectáculos a diario. E con respecto a todo isto, eu podía seguir contestándolle algunhas afirmacións que se fixeron aquí e do señor Jácome, como nos ten acostumbrados, pero, bueno, vou a ser respetuoso, non entrar en chascarrillos e limitarme ao punto do orde do día que o que viñemos aquí, que, por certo, mantemos a proposta tal e como está. E, resumen, está claro, a moitos de vostedes e outros que non están aquí, que pertencen ás súas organizacións políticas, se lle enche a boca falando de transparencia, se lle enche a boca. E mentres os máis, nos que nos incluímos, aparecemos espidos ou espidas diante dos cidadáns, e non se me entenda mal, non se me entenda mal, falo económicamente. Eses outros ultradefensores da transparencia non facilitan ni un só dato persoal. Señor Pérez Jácome, home, escoíteme, que isto vai para vostede outra vez. Non, hombre, sin perdón. Digo que hai que predicar co exemplo outra vez. E entonces, si todos temos que presentar a nosa declaración de bens, actividades, a declaración da renta e todo eso, prediquemos co exemplo. Señor Pérez Jácome, eu sei que usted non ten nada que ocultar, pero siga o guión de todos, como facemos todos. E diríxome a vostede neste caso concreto, pola súa pertinaxe. Xa vexo que o señor Pérez lle fai de apoio, hombre, está ben, está ben. Me dixo a ver se vai cambiar, a ver se vai cambiar agora tamén, non? A ver se vai cambiar, porque ten un asesor especial aí todos os plenos, que está ben, non sei se xa cambiaría, dado que están nesas bancadas, as situacións bailan en política máis. Pois xa digo, deixome a vostede, pola súa pertinaz crítica á transparencia desta Deputación, non sei se a outras, e aos custes que ten para as arcas públicas. Eu diríalle que este vostede tranquilo, que a nova regulamentación que estamos a aprobar dende hoxe non vai a supoñer máis gastos para esta Deputación en materia de transparencia, pero sí moito máis traballo para os grandes profesionais que traballan na intervención desta institución, e senón al tiempo. E claro está, e isto yo digo así, señor Fraga Cibeira, ao final igual temos sorpresas todos. E claro está, máis traballo para vostedes, e me refiro aos portavoces, e tamén para min, e para o resto dos membros do grupo que terán que colaborar en presentar estes datos aos que me referín e
os que nos debemos ou os que debemos facer porque nos debemos aos cidadáns. Unha vez que entre en vigor esta modificación, que tamén poden vostedes ver que pretendemos que sexa neste mesmo verán, é dicir, canto antes, salvo que nos entorpezcan presentando alegacións e outras cousas habilidosas para que non entre en vigor, como dicimos nós, canto antes. E iso será, unha vez cumpridos os trámites e prazo de exposición ao público, estou convencido, mal que lles pese, de que escalaremos máis postos neses rankings de transparencia institucional que tanto rexeita o señor Pérez Jácome e tamén algúns de vostedes. E non se trata tan só de postos nin de rankings, non vayan vostedes a errar na súa argumentación, senón, e sobre todo, como xa dixen antes, de informar aos cidadáns aos que nos debemos cada un no posto de responsabilidade que ocupa. E isto é, e seguirá sendo, unha consecuencia das iniciativas que está a tomar este grupo de goberno máis aló do cumprimento básico da Lei de Transparencia. Por iso traemos a este pleno, señor Fraga Cibeira, algo ao que nos comprometemos fai un mes. Repito, fai un mes, isto non é ningunha presa, fai un mes dixemos que traeríamos aquí unha proposta concreta. Vostede pudo aportar antes o que entendeu. Sí, comprometémonos, sí. Eu dixen públicamente cando a presentei. Non veña ahora escurrindo o bulto porque xa vexo que a cousa está clara. Isto non lles interesa e non sei por qué. Se non hai nada que ocultar, qual é o problema de que seamos transparentes, señor Fraga Cibeira? Cal é o problema? Pois parece que... Pois seo, predique co exemplo, seo, está o sendo. Está no uso da palabra o vocero do Grupo Popular. Señor Fraga Cibeira, está sendo vostede transparente, ten a conciencia tranquila, siga nese camiño. Non sei por que nos ten que retrucar aos demais, siga vostede nese camiño. Deixo que lles molesta o tema, eu por algo será, dicen o meu povo que se pica allos come. Por algo, eu non sei, por algo lles preocupa isto, se é moi claro. É moi claro, seamos transparentes, ese é o resumen. Remate a súa intervención e respeto, por favor, o intervento. Gracias, señor presidente, hai que deixar que a xente se exprese, sobre todo os que non nos deixan expresar. Digo, por iso traemos a este pleno medidas que procuran xerar unha maior confianza diante dos cidadáns, facendo públicos e xustificando os gastos de todas as formacións políticas con representación nesta Diputación. Ese é o resumen. Adoptamos estas iniciativas de bo goberno e o seguiremos facendo co fin de dar máis credibilidade diante da opinión pública. E eu digo, señora Gil, eu digo do respeto, e díxome a vostede, porque na Comisión de Transparencia xa non estaba vostede de acordo con isto, xa non estaba. Porque creo que dixo algo así, a ver se recollín ben as súas palabras. Dixo, esta modificación é un paripé e pedía transparencia real e obxectiva. Neso estamos, señora Gil, neso estamos. Bien, ustedes non o entenden así, xa vexo que non o entende ninguén, porque cada un enténdeno de súa maneira. Para unhos isto está moi ben, para outros é unha cousa rara e para vostedes está mal. Pois para nós tamén está ben. Por unha vez coincidimos co señor do BNG, mire usted, os extremos xúntanse ás veces. Pois ben, máis credibilidade, señores do Grupo Socialista, máis credibilidade e obxectividade que poñer as contas dos grupos políticos a disposición dos cidadáns e dos órganos fiscalizadores, creo que non hai. Repito unha vez máis, prediquemos co exemplo e prediquemos xa. Moitas gracias. Moi ben, rematado o debate deste punto, comeza o momento da votación. En primeiro lugar, vou a someter a votación a solicitude de retirada deste punto da orde do día para que quede sobre a mesa plantexada polo voceiro do Grupo Socialista. Votos a favor desa solicitude de retirada? Votos en contra? Queda rexeitada esa solicitude. Votamos agora, en primeiro lugar, a emenda do Grupo do BNG. Votos a favor da emenda do BNG? Votos en contra? Abstencións? Queda rexeitada e agora sometemos a votación a moción do Grupo Popular. Votos a favor da moción? Votos en contra? Abstencións?
queda aprobada. Moitas grazas. Pasamos ao punto sexto. O punto sexto é a moción do BNG a prol da retirada do proxecto de construción da senda ciclo peonil en Reza. Ten a palabra o BNG. Moitas gracias, moitas gracias, señor presidente. Ben, é a miña intención, se non hai inconveniente por parte de ningún portavoz e de ningún grupo, de cederlle os 2 turnos de intervención para defender esta iniciativa aos propios veciños de Reza, porque non sei que neste caso, como en algunhas outras ocasións, non facemos máis que de portavoces, trasladamos a súa reivindicación e as súas peticións, neste caso, no pleno da Diputación. Entón, se non hai inconveniente, vou ceder a palabra á presidenta da Asociación de Veciños. Moitas gracias. Se non hai ningún inconveniente por parte dos voceiros dos grupos políticos, non o hai, entón, ten a palabra. Moitas grazas. Identifíquese primeiro a efectos de acta para que conste o seu nome e apelidos e comeza a súa intervención. Ben. Hola, bo día a todos e todas. Son Jorge Rodríguez Naval e son un directivo da Asociación Veciñal 15 de agosto. En primeiro lugar, dar as grazas ao grupo do BNG por cedernos a súa quenda para que expliquemos as nosas inquedanzas. Ben, en representación das veciñas e veciños de Reza, pedimos a esta Deputación que nos apoie e medie ante a Xunta de Galicia pola famosa senda que pretenden impoñernos en Reza. Nos coñecemos xa dende hai moitos anos que padecemos unha inseguridade vial moi grave e por iso é que temos pedido en moitas ocasións a continuidade de Beiras Rúas, xa que a estrada ou U402, tamén Rúa Pena do Vado, é propiedade da Xunta. Segundo, o Código de Circulación é unha vía urbana, por estar situada dentro de poboación, e con un límite de 50 km/h. Se estivera fora de poblado, sería vía interurbana con un límite de 80 km/h. Así queda claro que se trata de vía urbana que leva, entre outros, o aparcadoiro das Termas. Nun traxecto de 1,5 km non dispón de aparcadoiros en ningún dos dous lados, tanto para particulares como para o resto de vehículos de servicios, butano, gasoil, fontaneros, etc. Temos así mesmo 5 paradas de bus urbano, así como moita frecuencia de autobuses e camións, xa que se atopa o garaxe dunha importante empresa, ourensá, nesa zona, e os camións que surten a unha empresa de formigón da zona, así como moitas autocaravanas que se dirixen ás Termas. Pois ben, coa construción desta senda peonil e ciclista, non só non se arranxa o problema de seguridade vial, por contra, ainda se agrava máis. Nós non estamos en contra das sendas. Xa temos o Paseo das Ninfas, o Carón do Miño, do que disfrutamos todos os ourensáns. Pero a carretera non é o lugar adecuado e máis coa inseguridade vial que pretenden darlle agora con esta nova senda. O prexuízo que causa aos veciños é moito máis grande que o beneficio, xa que se derruban cerres de casas que se fixeron co permiso da Xunta e o Concello, e que deste xeito non disponan do espacio suficiente para deixar o coche dentro da súa propiedade co conseguinte incremento de seguridade. Xa estamos cansos de expropiacións. A autovía, a primeira depuradora, o acceso centro, a segunda depuradora e agora a senda. Semella que sempre lle toca aos mesmos. Quen estará errado? A Xunta de Galicia ou a maioría de Ourense? Xa que Democracia Ourensana, Partido Socialista de Galicia, Ourense en Común, Bloque Nacionalista Galego, En Marea, Ciudadanos Ourense, así como a Asociación por unha Mobilidade Responsable e Stop Accidentes, xa nos amosaron o seu apoio e rexeitamento desta senda. Aproveitamos a ocasión para convidaros a acompañaros a coñecer a zona. O que se pretende facer é o que os veciños pedimos, que non é máis que seguir as beirarrúas, con paradas para turismos, bus urbano, bancos e árbores, mellora do alumeado, e deste xeito creemos que mellorará a seguridade vial e a imaxen que esta capital termal merece. Desexando un diálogo e achegamento entre as partes, quedan convidados. Paso tamén a ler unha nota que nos deixou o párroco de Vistafermosa e Reza, que dice, ten 7 puntos e dice o siguiente: el paseo peatonal en la carretera de Reza no es necesario, pues la gente pasea al lado del río Miño, no por la carretera. Ya hay aceras en bastantes tramos de la carretera en sentido río abajo. ¿Por qué no se aprovecha lo ya hecho? El pueblo pide aceras, no florituras.
Se perjudica a muchas familias al tirar con los muros, deshacer el relar de sus jardines, dejándolos sin espacios delante de sus puertas. ¿Dónde aparcar los coches? ¿Dónde las paradas del bus? Este pueblo de Reza ya está bastante probado con la depuradora, la autovía, el paseo del río y ahora esto. No estamos contra la autoridad competente ni contra el bien común. Estamos contra el proyecto del paseo peatonal, algo sin sentido e innecesario a nuestro entender. Pedimos se repiense el proyecto, que creemos que no agiliza, sino que complica la convivencia, la armonía y la comunicación vial. Disculpas por los meus nervios, pero ni me dedico a política, nin estou acostumbrado a falar en público. Grazas. Moitas grazas. Interveñen a continuación os outros grupos políticos. Democracia Ourensana ten a palabra. Sí, muchas gracias. Bueno, nosotros el otro día, precisamente, Plácido, fuimos con Aurea Televisión para hacer allí un reportaje de cómo estaba la situación y todo Ourense lo pudo ver. Y realmente aquí es lo que se llama un tema de conflicto de intereses, ¿no? Porque obviamente cuando se quiere hacer una senda peonil, pues se supone que es para el bien común y el bien general, y hay un conflicto de intereses porque hay un problema, es decir, hay unos pros y unos contras, y los contras es que muchos vecinos, pues obviamente, ven afectados sus hogares. Entonces, en ese sentido, hay ese conflicto de intereses, unos pros y unos contras. Normalmente suele imponerse el interés general, y muchas veces las expropiaciones pues están justificadas en la mayoría de los casos. Por ejemplo, el Partido Popular criticaba en el Concello de Ourense que nosotros quisiéramos utilizar la palabra expropiar cuando el Concello de Ourense está haciendo expedientes de expropiación constantemente, que es algo habitual, ¿no? Lo decíamos porque tenemos una propuesta electoral de todas las oficinas del Concello que están desperdigadas por Ourense, centralizarlas en la Plaza Mayor. Y para eso, obviamente, hay que expropiar, que es comprar a precio de mercado, pues muchos edificios de la Plaza Mayor, y quedaría uno de los ayuntamientos más funcionales y también bonitos de España. Bueno, ese es otro tema. El caso es que aquí están justificadas muchas expropiaciones, obviamente, en contra de lo que pueda fastidiar a algunos vecinos. Pero en este caso creemos que no es así, porque lo que se va a hacer es un sinsentido alguno. Es decir, primero se va a hacer una senda peonil, cuando realmente hay una mucho más, no tiene sentido porque hay una de forma paralela 100 metros más abajo, que es realmente la bonita. Entonces, hacer una senda peonil por la zona menos bonita, llena de asfalto, cuando tienes al lado del río, la naturaleza, no tiene ningún sentido. Por otro lado, porque efectivamente aquí la Xunta siempre está gastando en trapalladas y mal. Por ejemplo, en la avenida Otero Pedrallo ahora van a hacer 2 rotondas y a decentar aquello, cuando lo que hay que hacer es un túnel para producir un bulevar en la parte de arriba, en la zona de las lagunas, que es lo que están haciendo en un barrio de Coruña, bueno, una zona de Coruña. En Coruña la Xunta de Galicia en Coruña se gasta 12 millones de euros para hacer un túnel en una zona muy parecida, y en Avenida Otero Pedrallo nos viene con migajas, con migajas, y nos hace 2 rotondas por 2 millones de euros. Es decir, se gasta 6 veces menos. Y es realmente la tomada de pelo. La Xunta de Galicia se va a gastar allí un dinero que no es mucho, para encima no producir una senda peonil que se utilice, y además algo que realmente va a fastidiar muchísimo a los vecinos. El bien común, en este caso, el servicio público común, no se justifica. Entonces tenemos que votar en contra, y nuestro voto es en contra. Pero es que además se produce una aberración. Lo que esta gente necesita son aceras, que muchas no hay ahí en esa zona. Y lo que no necesita es que la senda peonil, primero, tiene muchas veces un ancho modificable. A veces es de 1,80 m y otras es de 1,20 m, con lo cual ya me dirás tú cómo puedes meter ahí un carril bici, es imposible. Pero, por otro lado, llega a las puertas de los vecinos, de forma que un vecino, es decir, la senda peonil llegaría justo hasta la puerta de los vecinos, con lo cual, en el momento que abres la puerta y sales, ya te puede pasar una bicicleta. Y obviamente esto seguridad vial no lo puede permitir. Ya le dije yo a los vecinos, aquí tenéis que salir de casa con un periscopio. Claro, antes de salir tenéis que hacer un periscopio, y si no viene nadie, salir. Entonces, es una auténtica aberración y parece incluso surrealista. Por eso tenemos que votar en contra. Perdona, a favor de la moción, en contra de la senda peonil. Grupo Socialista. Gracias, presidente. Nos vamos, o noso partido vai votar a favor da moción. Como non podía, estamos de acordo totalmente co que reclaman os veciños. Somente decir, si que non se dixo, puntualizar que este proxecto foi solicitado polo Concello de Ourense. O Concello de Ourense solicitou a Axencia Galega de Infraestructuras no documento de itinerario peonís e ciclistas, solicitou que se incluía estas aceras. Eu solamente vamos a decir varias cousas que nos consideramos que tamén non se dixo, se pretende construir esta senda, é unha construción aillada, se ven os planos, non ten para nada continuidade co núcleo urbano, trátase dun proxecto puntual, e tamén decir que é unha tremenda responsabilidade, como me leín o proxecto, no que di que vai repercutir nunha mellora da seguridade. É imposible que repercuta nunha mellora da seguridade para os veciños e veciñas que viven nesa zona. A Xunta e o Concello de Ourense conseguiron un proxecto que tería que ser beneficioso para os veciños e veciñas de Reza,
na realidade sexa todo o contrario. Temos que destacar que os que piden ou que reclaman os veciños e veciñas que levan tempo reclamando, polo que estuvemos vendo, é unha reducción da velocidade, é que se construyan beirarrúas na súa zona e alumeado da mesma. Somos conscientes da necesidade de mellora das infraestructuras da zona, pero tamén o proxecto temos que decir que non máis idóneo, polo cal me reitero que nós vamos a votar a favor desta moción. Moitas grazas. Grupo Popular. Gracias, presidente. A verdade, señor Rodríguez Suárez, é que non entendo moi ben o propósito da súa moción, ou sí. Si comprendemos como é lógica natural, e non o decimos porque estén aquí, que os veciños de Reza amosen a súa preocupación por un proxecto que vai ter unha incidencia directa e importante na súa contorna e no seu día a día. Claro que sí, eu tamén o estaría. Pero o que non entendo é que traigan aquí unha moción acerca dun proxecto elaborado pola Xunta de Galicia para desenvolver nun concello concreto, desta volta o concello de Ourense, e que afecta a un núcleo desta radio como é Reza. Digo eu que presentarán aquí esta iniciativa, señor Rodríguez Suárez, por puro oportunismo político, as municipales están aí, ao carecer de representación no concello de Ourense, teño que pensalo así. Polo tanto, señor Rodríguez Suárez, o máis lóxico sería que se dirixiran á Xunta de Galicia, donde teñen representación, e tamén ao concello de Ourense por as vías que vostedes entendan, e non a esta Diputación. Pero no fondo, como digo, entendo aí si unha iniciativa. Cada un fai barullo donde pode. Aínda así, voulle explicar que a senda de Reza está proxectada como unha actuación de seguridade viaria necesaria, posto que nesa zona hai moitos treitos sin beirarrúas ou con beirarrúas ocupadas por vehículos mal estacionados. Só fai falla ir por ali. Do que se trate de crear un espazo para que os peóns circulen con seguridade e, ao mesmo tempo, axuda a mellorar as condicións de conexión das vivendas colindantes. Deso se trata. O proxecto sometido á información pública plantexa a construción dunha senda de uso peonil, e recalco, peonil, en resposta a unha demanda, eso me din, de veciños dese barrio, por o menos de algúns. Por favor, prego, silencio, está intervindo o voceiro. Siga, por favor. Como en todas as sendas proxectadas pola Xunta, cando se dan as condicións oportunas, prevese como secundario un posible uso ciclista non deportivo e limitado a unha velocidade máxima de 10 km/h, a que acada unha persoa correndo. Superando esa velocidade, o ciclista está obrigado a circular polo mesmo carril que os coches, xa que sería incompatible co uso peonil que é prioritario. Polo tanto, a senda proxectada pola Xunta de Galicia no barrio de Reza é un camiño continuo e seguro para peóns. Non se trata en ningún caso dun carril bici, senón que resolve, ou pretende resolver, unha mellora notable na zona, relacionada ca seguridade viaria e a mobilidade alternativa e accesible en Reza. Nestas condicións, a Xunta de Galicia está desenvolvendo máis de 100 km de sendas en toda a comunidade e, por certo, as únicas reclamacións recibidas son para solicitar a execución de máis treitos. E, por poñerlle un exemplo, señor Rodríguez Suárez, que é a quen teño que dirixirme, pregúntelle ao alcalde de Carballo do seu partido si quere todavía máis sendas en condicións moi similares, aunque non iguais, tamén é certo. Trátase, en todo caso, dun proxecto en proceso de información pública, e recalco tamén isto, de información pública. Insisto, unha vez máis, o proxecto aínda está en fase de redacción, non está rematado nin aprobado, e os veciños e as entidades que queiran poden facer chegar as súas recomendacións ou alegacións. Nese camiño, o noso apoio total é claro. Rematado o prazo para presentar alegacións, os técnicos especializados neste tipo de vías, que non políticos, digo técnicos, estudarán e responderán cada unha delas e se incorporarán as alegacións axeitadas para mellorar o proxecto, ben sexa para a corrección de omisións ou ben para solucionar
novas necesidades non previstas. A Xunta de Galicia xa ten manifestado en reiteradas ocasións a súa vontade de análise e de mellora do proxecto, e o que deberían fer os partidos políticos como o seu, señor Rodríguez Suárez, e tamén señores do Grupo Socialista, que non é outra cousa que aproveitar esa disposición da Xunta de Galicia a mellora e a axudar os veciños a participar, non a crear alarmas ás veces injustificadas ou innecesarias. Colaboración, sí, outras cousas non. Por certo, que as súas críticas á ocupación dos bens e dereitos polo trámite de urxencia amosan un descoñecemento total dos sistemas empregados polas administracións públicas para o impulso de novas infraestructuras. En proxectos e obras de interese xeral é un procedimento habitual do que non ten por que saber os veciños, dado que esa non é a súa misión, pero os que temos responsabilidades de algún tipo, sí. Polo tanto, señor Rodríguez Suárez, seamos un pouquiño máis responsables. Axudar os veciños non é faer barullo, é colaborar con eles. Moitas gracias de momento. Abres unha segunda quenda de intervencións. Entendo que pola BNG continúa a intervir vostede. Ten a palabra. Ben, nós non estamos en contra das sendas. Estamos en contra desta senda que queren facer peonil e ciclista. En ningún momento se contou cos veciños para un investimento desta categoría. Queremos que se nos preguntaran antes o proxecto de publicalo, poderíamos ter solucionado moitos erros. Claro que fixemos un montón de alegacións como asociación de veciños e como diferentes veciños particulares ou diversos colectivos. Pero eso non quita de que os técnicos teñan erros, como, por exemplo, é a parada do autobús, que hoxe para no medio da carretera, non ten arcén, non ten lugar onde aparcar. Coa senda non se soluciona. Se non hai nun quilómetro e medio onde parar un coche, nin do lado esquerdo, nin do dereito, e coa senda sigue sin habelos, as autocaravanas, cando preguntan para ir hasta as termas de Outariz, que están bastante mal indicadas tamén, onde siguen parando? No medio da carretera. E que a seguridade vial, por contra, é que vai ser moito peor. É que non sei como non se ve. Seguimos convidándovos a que veñades entre calquera de vos e nos vemos as aceras que se fixeron no primeiro quilómetro e o resto como está, o que pedimos e o que a Xenda quere facer, que non pedimos ninguna cousa do outro mundo. Seguridade vial. E iso coa senda non se logra. Por o momento, eso. Democracia Orensana. Hola. Sí, ¿sabéis dónde está el responsable de esta senda? El responsable de esta senda, Plácido, ¿sabes dónde está? Camino a China. E miro que pon no Facebook Jesús Vázquez, alcalde de Ourense. Ourense contará cunha senda peonil en Reza de 2,2 km que se complementará con outra luminiscencia pioneira en Galicia de 350 metros no acceso ás termas. É a paranoia dil, que esta de aquí, vamos, que aunque non sirva para nada e escaralla viendo los vecinos, que luego fusione con outra donde va a estar todo iluminadito, la primera lista 350 metros. Es lo que le va a el folclore. El que organizó todo esto es el rollo del folclore. La primera persona en España que hace unos presupuestos con logotipo y eslogan. O sea, nunca había nada igual. Bueno, pues esta persona es la que, el artífice de la senda peonil que anuncia aquí en su Facebook, que se va a China cuando en la mayor crisis institucional del Concello de Ourense, con los presupuestos sin aprobar, que lo trajo por vía urgencia, ya no puede hacer moción de confianza, e o tipo primeiro que fai vai a China. Pois aquí o test, deixa o rollo aí da senda peonil, non ten nin idea, vai joder os veciños, non sirve realmente para nada, porque a xente para andar vai andar por o Paseo das Ninfas, e ele anunciando aquí que va a fusionar con outro onde van a aparecer lucecitas, que es para lo que le sirve el folclore, unha persona realmente que todo él, pues es obviamente eso, unha persona que vive en lo superfluo, nada máis. Grupo Socialista. Gracias. Usualmente decir que, xa para rematar, non entrar máis neste tema, porque creo que os veciños xa se expresaron, nós non utilizamos os veciños, creo que aquí se expresaron libremente das súas inquedanzas que buscan, o que está claro que eles reclaman outra alternativa, non dicen que non a senda, o que dicían eles, reclaman que hai outra alternativa. De feito, se non recordo mal, presentaron 3 alternativas ao proxecto. Nada máis, moitas grazas. Grupo Popular. Sí, gracias, presidente. Sin ánimo de ser pesado, intentarei dar datos que me facilitan, porque como é menester non é un tema que nos afecte directamente á Diputación, aunque para iso estamos e por iso estamos debatindo o tema. Estou totalmente de acordo cos veciños no sentido de que probablemente
se debeu falar antes deste tema e non tanto agora, senón máis antes, non? En todo caso, quixera dicir o seguinte: houve reunións, creo que alá por o 8 de maio, xa houve algún, aí demais, e non sei con que resultado. En todo caso, alégrome que sigan presentando alegacións e espero que lles sean escoitadas, porque iso é o que a min personalmente me parece correcto. En todo caso, como digo, podemos aceptar que estamos tratando dun proxecto de interese xeral para a cidade, pois conecta unha área urbana cun dos espazos de maior potencialidade desde o punto de vista turístico termal como é Outariz. É dicir, un proxecto que ten a súa incidencia nun recurso natural e turístico que estamos plenamente volcados, e falo do termalismo. Entendemos tamén, considero importante destacalo, que esta iniciativa vai máis aló dunhas simples beirarrúas, pois ofrecerase unha imaxe innovadora e moito máis amable desa zona, tanto para o disfrute dos veciños máis próximos como todos os ourensáns, se ao final se concreta a actuación. De feito, para este proxecto tivose en conta a situación actual de mínima seguridade viaria e que aquí se nos recordou e grande risco para os peóns, pois na maior parte deste treito non existe beiravía ou é minúscula, están de moitas ocasións ocupadas, como xa dixen antes, por coches mal aparcados, así que os peóns vense na obriga de camiñar pola beira do carril da estrada. E, ademais, as beirarrúas existentes, tamén hai que dicilo, incumplen flagrantemente a lei da accesibilidade. E pouco máis que engadir, xa que, como vostedes ben saben, aínda que teimen nesta liña da oposición, a nosa máxima para este tipo de cuestións, señor Rodríguez Suárez e señores do Grupo Socialista, é o respeto máximo á autonomía municipal. Con todo, e segundo nos contan, e digo segundo nos contan, desde o Goberno municipal, diante das dúbidas xeradas polo proxecto, os veciños non só foron recibidos polos técnicos da Xunta, senón que estes, os técnicos, se trasladaron a Reza, creo recordar, co 19 de abril, para falar cos veciños e darlle conta polo miúdo das obras a realizar e como lles afectaría a senda que se vai a construir ou que se pretende construir. Foi suficiente esa reunión? Estou seguro que non, deberá haber máis. Por certo, os propios veciños agradeceron, e me dicen tamén en declaración a unha televisión local, a disposición amosada en todo momento polos técnicos da Xunta para informar da iniciativa da Consellería de Infraestructuras. O fixeron, pero non tiñan por que facelo, é a obligación das administracións públicas. Na procura dese proceso participativo, ao que eu apelo, e de mellora do proxecto que xa falei, os representantes do Concello e dos veciños mantuveron tamén outra reunión o 4 de maio, e dese encontro saíron unha serie de ideas que entendo e supoño que agora serán trasladadas á Xunta. Así debería ser. Por outra parte, os representantes do Concello animaron aos veciños que presentan as alegacións que estimasen oportunas ao proxecto e recolleron unha das súas principais preocupacións. Así me dicen, ao marxe, como digo, de como serían as expropiacións de terreos, como era o paso de ciclistas ás portas das súas casas e a entrada dos garaxes e fincas. Como xa dixemos, esta senda será fundamentalmente peonil se vai a bon porto. Aparcadoiros, mellora de paradas de autobús existentes neste percorrido e a inclusión de zonas de descanso, mesmo con axeitadas sombras, para aliviar o sol de verán que nos amenaza ahora, foron outras das ideas que xurdiron nesa reunión. Así están as cousas, señor Rodríguez Suárez, señores do Grupo Socialista. Nós non imos apoiar a petición de paralización dun proxecto no que as partes afectadas formularon e seguirán formulando as súas propostas e que terán que negociar ca Xunta de Galicia e co Concello na procura dun proxecto que sexa de agrado de todos. Así debe ser. Polo tanto, señor Rodríguez Suárez, o volvo a dicir, aínda entendendo as súas presas por facerse ver antes do vindeiro mes de maio do ano que ven, menos oportunismo político e máis aportacións en positivo cos veciños de Reza e cos restantes desta provincia. Moitas gracias. Breve turno de peche para este debate. Ben, vostede insiste en que os coches están mal aparcados
e que hai o peligro que nos leva pos peos. Volvo tamén a insistir en que coa senda eso non se soluciona, porque os coches siguen sin ter onde aparcar, estarán mal aparcados, e non só os coches, os vehículos máis grandes de servicios. O sea que esta senda non vai solucionar ningún problema de seguridade vial. Eso creo que temos todos asumidos, e senón volvo vos convidar a que veñades hasta ali e ver in situ que é a mellor maneira que hai. Non se nos diriximos aquí a Deputación é porque o señor Baltar é presidente do Partido Popular, que é o mesmo partido que goberna na Xunta, para que nos apoie. Somos veciños de Reza, que somos veciños da provincia igual. E esta é o Concello de Concellos, como ten dito moitas veces. Por lo tanto, por eso vimos aquí. De todas formas, vaise levar tamén a pleno de Concello e tamén o Parlamento de Galicia. E, vamos, nós non consideramos que nos estean utilizando para nada ningún partido político, sino que están vendo o que calquera persona que entendemos que ve saben que se ve perfectamente. Solo teñen que vir hasta ali, repito, veñan e besan. E despois falamos de seguridade vial. Será unha senda preciosa, igual que hoxe. O primeiro tramo hai unhas árbores que levamos pedido desde esta asociación desde que se puseron a poda todos os anos. Nunca se podaron. Inda hoxe poden ir a ver que pasan autobuses e camións que son os que podan todas as árbores. Despois, nesta famosa senda que vai levar medio metro de verde tamén, que se vai a encargar dese mantemento? Porque o Concello dice que non é deles, que é da Xunta. E a Xunta tampouco fai. Iso é a senda que nos queren proxectar. Esa é a imagen de entorno termal e de capital termal que queremos dar aos nosos visitantes. Eu penso que o mellor é que veñan a velo. Gracias. Moitas grazas. Corresponde ahora a votación desta cuestión, pois lle prego ao deputado do BNG que se sente no seu escano e votamos esta moción do BNG. Votos a favor da mesma, votos en contra, queda rexeitada. Moitas grazas. Pasamos ao punto 7, que é unha moción de Democracia Ourensana relativa a establecer un programa específico de axuda aos concellos para a creación, recuperación e mantemento de fontes en espazos públicos, así como o acondicionamento coherente da súa contorna. Ten a palabra Democracia Ourensana. Gracias, bos días a todos. Cambiamos de tema e vamos a falar de auga e vamos a falar de fontes. Vou dar por suposto que todos vostedes teñen a moción no seu poder e xa lle deron pois unha lectura. Sencillamente vou a repasar un pouco o seu contido, non? A nosa moción empeza falando da importancia da auga, unha importancia da que estou seguro de que na que estou seguro que non fai falta insistir. A auga é o que posibilita a vida no noso planeta, como ben saben, é necesaria pois para os seres vivos e sobre todo para os seres humanos. Bueno, sigue falando a nosa moción pois da importancia que tuvo a auga na historia, pois hasta chegar a darlle pois valor relixioso, valor místico, convertila en fogar de deidades. E logo xa a moción sigue falando de unha función que tuveron as fontes, a parte da obvia de suministrar un elemento tan necesario para a vida, o líquido elemento, por antonomasia, que lle suelen chamar, que foi a labor cohesora desde o punto de vista social das fontes, non? As fontes públicas, habitualmente situadas nas plazas, en cruces de camiños, en lugares estratégicos, curiosamente, a auga non nace en calquera sitio, o sea, a auga nace onde nace. Eses lugares non é que puxeran as fontes en lugares especialmente importantes, é que os lugares importantes se fixeron onde había fontes, non? A relación causa-efecto é ao revés, non? Ali onde hai auga, asentábanse poblacións e ali podía florecer pois a vida social. As fontes tuveron, como todo o mundo sabe, sobre todo no noso entorno rural, unha labor de cohesión social. Todo o mundo sabe que en torno ás fontes se facían as conversacións, se facían os xogos dos rapaces, etcétera, etcétera, e por iso as fontes e os seus entornos inmediatos foron sempre pois moi ornamentados, moi sede de xogos, de ludismo, de concellos, no sentido que llevábamos os nosos paisanos, non? As reunións
para decidir asuntos comunes, etc. Eso foise perdendo desde o momento en que fai unhas cuantas décadas xa, pois as casas foron habilitadas para ter pois o que se empezou a chamar auga corrente, non? Todo o mundo empezou a ter auga corriente nas súas casas, o correspondente a saneamento, de feito é unha obligación por parte das administracións públicas, inda que na nosa provincia tamén sabemos que hai lugares nos que inda pois, teñen que usar pozos privados ou mesmo pois, a veces en algúns casos puntuais de sequía, pois ao mellor hai que levar auga en cisternas, etc. Pero, bueno, en principio, os concellos teñen esa obligación, a administración ten esa obligación de proporcionar un líquido tan importante a todos os domicilios, pero hai un aspecto que se está abandonando e é a auga nos espacios públicos. A auga nos espacios públicos é un dereito que reconoce a Organización Mundial da Saúde, tal como se di na moción, porque por diversas razóns. É dicir, un pode estar en calquera momento fora da súa casa, fora da súa población habitual, chegar a unha población extraña e necesitar beber, ou chegar a un entorno público e necesitar beber, e ten que haber un lugar no que poder satisfacer esa necesidade tan básica, non? Xa digo que a Asamblea General das Nacións Unidas e a OMS, tal como se di na moción, fala do dereito a dispoñer de forma continua auga suficiente, salubre, físicamente accesible e de calidad aceptable para uso persoal e doméstico. Como decía antes, cando se empezou a poñer auga corrente nas casas, abandonáronse un pouco esas fontes e o que había sido un lugar de lecer, uns lugares de encontro social, de cohesión social, foronse abandonando e agora son habitualmente, ás veces, hasta vertederos. Moitas secaron, como vostedes sabrán, algunhas fontes secaron polo seu abandono, pola súa falta de uso, algúns lugares convertíronse en lugares de reunión, pero en un sentido revés, en lugares de actos vandálicos, etcétera, etcétera. Entonces, pensamos que se precisa ou que é desexable unha recuperación desas fontes tan fermosas que sempre adornaron os nosos povos, os nosos camiños, os nosos lugares, para recuperar, por un lado, a esa labor cohesora, por outro lado, pola labor, digamos, de climatización e de representación simbólica dos espacios públicos que teñen, un pouco revertir esa tendencia hacia o desapego, hacia o vandalismo, etcétera, etcétera, en que moitas delas se convertiron. Aquí na moción fálase de que as fontes en todas as partes do mundo son incluso importantes recursos turísticos. Bueno, creo que non fai falta moito máis que decir acerca da importancia que teñen eses lugares e as súas entornas. Entón, vou un pouco xa a ler a nosa proposta, que a Diputación de Ourense establece un programa específico de axuda para os concellos para a creación, recuperación e mantenimento das fontes en espacios públicos, así como o acondicionamento coherente dos seus entornos. Non é solamente a fonte, sino que é o entorno que as rodea, non, para garantizar o dereito universal á auga potable de calidad, promover o recreo, a cohesión social e o turismo, en base á argumentación desplegada na exposición de motivos. Todos sabemos que, como dixen antes, esas fontes son lugares moi bonitos para visitar habitualmente. Todos sabemos que onde había unha fonte adoitaban a pararse os vehículos para descansar, mesmo para coller auga. Non hai lugar especialmente atractivo no que non haxa unha fonte cerca. A auga ten ese poder, digamos, de convocatoria. Xa que o señor Plácido fala tanto de muiños, pois ali no alto da Clamadoira hai unha fonte que recientemente, que foi por ali, vino un pouco desatendida, hasta creo que botaba pouca auga, e aquel lugar é un lugar precioso, aquela fonte xa é unha das que podría entrar aquí na moción. As axudas que se darían aos concellos serían creación de fuentes de agua potable e áreas de recreo en lugares nos que non existan e se precisen, recuperación deses entornos en lugares nos que o abandono ou o vandalismo os teñan degradado, costear estudios acerca da potabilidade da auga nas fontes nas que esa potabilidade sea dudosa, potabilización da auga nos casos en que os estudios previos o entendan posible, ampliación dos entornos recreativos
asociados a esas fontes, creación de fontes ornamentais en aras da súa función simbólica, socializadora, climatizadora. Na moción recórdase con bastantes exemplos o valor simbólico das fontes, o símbolo masa, que chamaba tamén Canetti, non? Ponse de manifesto, por exemplo, cando hai un triunfo dun equipo de fútbol, un evento deportivo, que a xente reúnese nas fontes e mesmo se tira as fontes, non? Cando gana un equipo de fútbol dos que son partidarios. Calquera outra medida que o Concello fundamente para contribuir e poñer en valor ou en uso as fontes públicas e os seus contornos. De momento nada máis, gracias. Bénega, ten a palabra. Moitas gracias, señor presidente. Ben, como xa explicou o portavoz de Democracia Orensana, hai moitos anos, cando o abastecemento era prácticamente exclusivo a través das fontes, non había máis remedio que ir a por auga para beber e dar xogando. Aínda que tamén, como xa dixo il, era a ocasión idónea para falar co veciño. As fontes, os lavadeiros, abrevadeiros, formaron parte da cotidianidade dos nosos povos ata fai ben pouco, participando de todos aqueles fenómenos culturais que configuraron a nosa sociedade. Hoxe en día a auga xa non goza, por desgracia, da mesma consideración, e a maioría das veces pásanos inadvertida, sen apenas dedicar un segundo a pensar nela. Entre outros motivos, isto débese a que obtemos toda a que necesitamos de xeito rápido e sen esforzo cun simple xesto de abrir unha billa. Pero antes da chegada da auga corrente aos domicilios e ata aí ben pouco, a situación era xusto a contraria. Conseguir auga para beber, para cociñar, era unha actividade prioritaria a que as familias adicaban moito tempo e enerxía, indo diariamente á fonte a por auga para persoas e animais. Mais alá destas cuestións idílicas, moitos veciños adoitan contemplar as fontes como unha alternativa máis saudável á auga da traída, sen reparar en que o consumo de moitas delas resulta pouco recomendable, cando non directamente perigoso. A Consellería de Sanidade, no que atinxe a sinalización das fontes públicas, referíndose ao Real Decreto 140/2003 do 7 de febreiro, por o que se establecen os criterios sanitarios de calidade da auga de consumo humán, establece que a auga deberá ser salubre e limpa, polo que non deberá conter ningún tipo de microorganismo, parásito ou sustancia nunha cantidade ou concentración que poida supoñer un risco para a saúde humana. Tamén fala dos distintos tipos de fontes naturais, as que define como unha captación non utilizada con fins comerciais e non conectada a depósitos, cisternas ou redes de distribución, e distingue dous tipos de fontes naturais, as que teñen tratamento de potabilización e as que non o teñen. Segundo a Lei 7/1985 do 2 de abril da Reguladora das Bases de Réxime Local e a Lei 597 de 22 de xullo da Administración Local de Galicia, os concellos asumen as competencias en protección da salubridade pública e abastecemento de auga a domicilio. Por iso, os concellos, para evitar riscos potenciais e así asegurar a protección desa saúde que lle encomenda a legislación no seu territorio, deben conservar, rexistrar e sinalizar adecuadamente as fontes públicas competencias en protección da salubridade pública e abastecemento de auga. Nas fontes naturais, sin ningún tipo de tratamento de potabilización, non se pode garantir a calidade da auga por non estar, precisamente, potabilizadas. Por iso sempre deberán estar sinaladas adecuadamente. Naquelas nas que o Concello teña constancia que son utilizadas para consumo de auga habitual, recoméndase realizar autocontroles periódicos 2 veces ao ano. O artigo 36 da Lei 7/1985 establece que é competencia tamén propia das diputacións provinciais a asistencia e cooperación xurídica, económica e técnica aos concellos, especialmente os de menor capacidade económica de xestión. Tamén a propia diputación ten unha amplia experiencia a través da Coourense no tratamento de augas. Por iso nos entendemos que é unha moción que se pode asumir perfectamente por esta Casa. Estamos de acordo con todas os acordos que se plantexan por parte de, neste caso, de Democracia Orensana, e por iso vamos a votar a favor desta moción. Nada máis, moitas gracias. Grupo Socialista. Moitas gracias, señor presidente. Bos días, señoras e señores diputados e resto das persoas que nos acompañan aquí nesta sala.
Primeiro, con permiso do señor presidente do resto dos compañeros diputadas e deputadas, quería pedirlle desculpas ao voceiro señor Plácido por haber interrompido a súa intervención, pero tamén lle quería facer dúas consideracións. Primeiro, transparencia total, sí, transparencia total, sigo pedindo transparencia total, pero a mesma transparencia que exigimos e debemos facer o grupo da Diputación, os grupos políticos da Diputación, debemos tamén exigir a mesma transparencia e a mesma responsabilidade ao diñeiro que este grupo político vamos donar aos nosos partidos. Entonces, o mesmo que quero para min como grupo pertenecente ao Partido Socialista nesta Diputación, de control de todos os gastos con todas as justificacións, tamén pretendo co diñeiro que se lle vai dar ao meu partido político xustifique tamén todos os diñeiros en donde e como os vai empregar e con todo tipo de justificacións. Iso é o que me quería referir. E a segunda reflexión, co beneplácito de todos vostedes, decía o señor Plácido que a veces os polos extremos que se poñen de acordo, como nesta ocasión aquí o PP e o BNG. Señor Plácido, un día invito a comer ao meu concello, ali tamén hai un acordo de grupos extremos do PP co Bloque Nacionalista Galego. E agora retomo a moción do tema que nos presenta a Democracia Orensana. Como xa se falou aquí das distintas normativas que rixen o tema da salubridade pública e abastecemento da auga de domicilio, non vou a repetilas, pero sí facer unha pequena rexeitamento, falar do Real Decreto 140/2013 do 7 de febreiro, polo que se establece o requisito sanitario das augas de consumo, exclúe do ámbito da aplicación desta normativa aquelas augas procedentes das fontes naturais que suministren como media menos de 10.000 metros cúbicos diarios de auga ou que abastezan a menos de 50 personas, excepto cando se perciba un risco potencial para a saúde, en cuxo caso a autoridade sanitaria requerirá a administración local que adote as medidas necesarias para o cumprimento deste Real Decreto. É dicir, que as fontes están baixo a responsabilidade dos concellos. Por todo isto, os concellos, para evitar riscos potenciais para a saúde e así asegurar a protección da saúde da poboación do seu territorio, deberán conservar, rexistrar e señalizar adecuadamente as fontes públicas. Sendo isto deste xeito, é preciso que a Diputación, como Concello de Concellos, asista e proporcione o apoio suficiente aos concellos para que poidan garantir tanto a salubridade pública como o abastecemento da auga do domicilio. Por desgracia, tiven que comprobar como veciña edil de Ramirás o alcance destas competencias, xa que foron as propias análises feitas por esta Diputación as que señalaron a presencia de arsénico de xeito continuado na auga que abastecía a varios núcleos do meu concello. O ano pasado, e aínda estamos por ver o que vai suceder este ano unha vez que pasan as choivas. O comportamento do Concello neste caso foi intolerable, tardando e pondo en risco a saúde da veciñanza e propondo medidas de escaso alcance no tempo e fora de todo lugar sin asumir responsabilidades. Foi o noso grupo, de feito, o que tuvo que convocar un pleno extraordinario para adotarmos as medidas de urxencia. Non podo dicir que non atopase colaboración nesta Diputación á hora de facilitarme as pertinentes análisis, pero consideremos que se queremos evitar este tipo de situacións, esta Diputación ten que asumir unha maior responsabilidade para coa auga pública nesta provincia. Aínda hai moitos concellos, sobre todo nos seus núcleos rurais, onde a propiedade e a titularidade da auga ven derivada de usos e costumbres e a manteñen asociacións de veciños comuneiros que pagaron entre todos a depuración e a canalización da auga.
Aínda quedan aldeas onde se reparte o uso da auga da rega mediante sistemas de acordos de hai moitos anos e no que non se dá abasto para limpiar a riqueza de fontes e de manantais públicos que temos na nosa provincia. Temos que ser quen de xestionar estas distintas realidades, a casuística, establecer un sistema claro e preciso que nos permita coñecer a titularidade de auga de uso público en todos os casos e dar solucións diferentes ás diferentes demandas, tanto por parte da veciñanza como por parte dos concellos á hora de administrar este recurso imprescindible. Aínda así, non compre esquecer que o cambio climático está atacando de xeito preocupante a nosa provincia, sendo unha das máis afectadas pola seca no pasado verán e que estamos en risco de volver a padecerla. A auga ten un uso social e comunitario, no caso das fontes de alivio cando os pozos ou a auga da traída do abastecemento e, por suposto, tamén se ven afectadas pola seca. Todos e todas coñecemos casos de manantiais que levan anos secos ou con pouca cantidade de auga, pero que sempre puxeron unha alternativa nos casos de restriccións, algo que se vai a facer máis frecuente nos últimos anos. Nas cidades e nas vilas de Ourense non son poucas as persoas que se achegan ás aldeas ou aos núcleos máis rurais para abastecer de auga de consumo cando chegan as restriccións ou por preferencia na calidade destes manantiais de auga, que a auga da traída a veces é demasiado tratada e ten mal paladar. Moita xente fala que as guerras do futuro inmediato e moitos conflitos que xa se están producindo no mundo van vir pola escaseza de auga no mundo cada vez máis golpeado pola acción da contaminación provocada polas actividades do ser humano. Debemos ser quen de protexer, cuidar, manter estes recursos e o patrimonio que levan asociados. No caso das fontes e lavadoiros públicos, máis aínda, polo aspecto cultural e social, como din os compañeiros de Democracia Orensana, e tamén polo valor incalculable de termos de unha auga pública provinte de fontes naturais de gran calidade. Neste aspecto, compre sinalar que, a pesar de que é competencia dos concellos, a Xunta, a través da Consellería de Sanidade, debería facer un esforzo por aclarar as diferentes clasificacións que fai destas fontes naturais, porque en non poucos casos atopámonos con fontes en garantía sanitaria, é dicir, sin potabilizar. Para que nos fagamos unha idea, alrededor do 75% das fontes do Camiño de Santiago, datos do 2016, son fontes sin tratar, sin tratamento de potabilización, é dicir, sin garantías sanitarias, o 75%. Estamos fartos e fartas de coñecer casos que entran nesa clasificación que xeran dúbidas nos usuarios. Moitos e moitos seguen a facer uso desas manantais pola costume, porque sempre o usaron e seguirán facéndolo. Para evitar os riscos, habería que implementar un sistema de axudas aos concellos e velar o control sanitario en todas as fontes do seu término municipal e soster a limpieza deses manantiais e os controis adecuados. Quero mostrar unhas fotos en donde a Consellería de Sanidade publica que teñen que ter as fontes. Unha das fotos é un grifo con un vaso de auga caindo a auga e pon auga ata para o consumo, é dicir, potable. Temos o grifo e collendo a auga de baixo. Outra das señalizacións é auga sin garantía. Temos o mesmo grifo co vaso de baixo, pero cruzada con aspa, sin garantía sanitaria. E despois temos a última, en donde é o mesmo grifo, pero ca aspa sin poñer auga. Non apta para o consumo.
este tipo de señalizacións que ten a Consellería de Sanidade é as que nos estábamos referindo que poñían dúbidas, é dicir, os concellos como non teñen recursos para facer os controis sanitarios de auga das fontes, o que poñen é o segundo, é dicir, auga sin control sanitario. Pero auga sin control sanitario non significa que non sea auga potable, sino simplemente que non está analizada. De eso nos estamos a referir de que vamos a votar a favor de esta moción de democracia orensana porque, señor presidente, nos pensamos que realmente esta Diputación debera ofertar unha axuda económica para que todos os concellos da nosa provincia poideran facer unha análise de todas as fontes e poder identificar se son aptas para o consumo ou se non son aptas para o consumo. E a foto de augas sin garantías sanitarias debera de non existir en ningún concello porque o único que fai é prestarse á confusión. Por agora, moitas gracias. Grupo Popular. Gracias, presidente. A ver si vamos abreviando. Señor Ojea, debo reconocer que o ensayo, non sei se chamalo, vostede que é moi dado a estas palabrejas, entre comillas, digo por romper un pouco o hielo, ou calor, antropolóxico, sociolóxico, histórico ou cultural que trae vostede a este pleno sobre as fontes públicas e auga resultado máis apaixoante, podíamos dicir así, non? Ten toda a razón cando di que a auga é vital para os seres humanos, só temos que mirar que todos estamos aquí, sobre todo eu que son o que máis bebo, auga, entre outras cousas ás veces. Bromas á parte, a verdade é que conseguiu vostede despistarnos un pouco coa súa moción que define como unha proposta para poñer en marcha un plan de creación, mantemento e recuperación das fontes públicas, así como o acondicionamento coherente. Digo textualmente, chámame a atención iso de coherente, da contorna desas fontes. Por certo que no seu ensayo esqueceuse vostede de algo moi importante, dos lavadoiros que se xeran especialmente, e hasta non fai moito tempo, o punto de reunión e centro de parladoiros, como vostede sabe, aínda que só fose dunha parte da poboación, máis ben das mulleres, porque daquela igualdade aínda de ir lavar os homes non estaba moi ao corriente. Xa lle adianto que non imos votar a favor da súa proposta, entre outras razóns, porque, como xa dixen tamén ao señor Rodríguez Suárez, mantemos a máxima do respeto total e absoluto á autonomía municipal. Non pode ser de outro xeito. Os concellos, señor Ojea, teñen garantido o principio de autonomía para xestionar os seus asuntos públicos. Mesmo a veciñanza xoga o seu papel no deseño de aqueles espazos públicos que identifican e forman parte da identidade do seu pobo. E as fontes e espazos públicos dos que nos fala son un asunto municipal e veciñal por excelencia. Ninguén mellor que os concellos e os veciños para valorar as necesidades de crear, recuperar, ampliar ou poñer en valor as súas fontes públicas e as súas contornas. Para o financiamento destes proxectos, os concellos poden recurrir a fondos propios ou ben buscar outras alternativas. E aquí si entra a Deputación, pois calquera concello pode incluir este tipo de obras nos plans provinciais de obras e servicios, nos plans de empregabilidade para utilizar man de obra, solicitar a intervención do Servicio de Parques e Xardíns desta Casa para labores de acondicionamento ou incluso presentar un proxecto independente na procura dunha subvención nominativa e, como vostedes saben, algunha se concedeu neste pleno. Creo que queda bastante claro cal é o papel que xoga esta institución no tocante ao tema das fontes e da súa contorna. Outra cousa é o tema da auga. En primeiro lugar, hoxe, e por regla xeral, as fontes públicas non teñen, como di vostede, a función de abastecemento de auga potable ás persoas. Un dato. Nos 2069 núcleos de poboación que existen na provincia de Ourense, digo, 2069, só 15, datos que nos facilitan do Servicio de Augas desta Deputación, só 15
non teñen abastecemento municipal ou veciñal, o que ven a significar que se abastecen de augas procedentes de pozos particulares. Segundo o Plan de Auga de Galicia, na Consellería de Medio Ambiente, o 79% da poboación total de Ourense ten acceso a auga a través de abastecemento municipal. Digo o 79%. O 20% abastécese de redes xestionadas polos veciños que en moitas ocasións contan con a axuda dos concellos para a súa reforma ou reparación, e tamén desta Deputación. Tan só un 1% dos ourensáns se abastece mediante pozos ou mananciais privados. Con estes datos, creo que queda claro que as fontes non son utilizadas hoxe en día como un sistema de abastecemento de auga potable. Para nada. Miren vostedes. Volvendo aos datos, pero desta volta controlados pola Diputación Provincial. Dos 2.060 núcleos de población, 2.069, aos que me refería antes, 1.339 poseen fontes públicas. Algúns desos 1.339, ou desas 1.399, pois están varias en algún núcleo. Por exemplo, o Muiños, señor Ojea, aunque a que vostede viu non a viu mal cuidada, a viu seca, que non é o mesmo. Sabe cal é o problema destas augas? Sí, porque aínda non cheguei a conseguir que os mananciais voten cando a mí me dá a gana, pero a mellor seguirei no intento. O problema é garantir no tempo a súa potabilidade, xa que hoxe mesmo podemos facer un análise e obter un resultado positivo e mañá, por calquer vertido ou microorganismo, señora Gil, deixa de ser apta para o consumo humano. Iso sabémolo todos, e os que vivimos no rural máis. É dicir, para unha garantía sanitaria no tempo das augas procedentes de mananciais, teríamos que estar a facer análisis casi diarias, cando, como xa vimos, o 99% dos habitantes desta provincia teñen garantida a potabilidade do abastecemento, aunque iso non excluye para nada que sigamos analizando periódicamente os mananciais das fontes públicas. E, de momento, nada máis. Moitas gracias. Segunda quenda de intervencións, Democracia Ourensana. E o señor Plácido que o 90% da población ten garantida a auga, pero é que ten que ser o 100%, porque a auga é un dereito básico. Como dicía antes, a Organización Mundial da Salud establece que a auga debe ser accesible nos espacios públicos, porque a auga é como aire. Desde logo que todos os domicilios, por lei, teñen que ter auga corriente. Pero mire, hai xente, por exemplo, que é desahuciada do seu domicilio e ten que dormir na rúa. Entonces, como hace da auga? Estáme escoitando, señor Plácido? Hai xente que é desahuciada do seu domicilio. Poñámoslo un caso. Que ten que ir comprar auga a un bar. A auga non pode ser un produto comercial que haxa que comprar. Se un quere comprar auga comercial como esta, pode comprarla, pero é un dereito fundamental como aire. Entonces, como ten que ser garantida, é un dereito que ten que ser garantido ao 100%, non ao 90%, ao 100% da población mundial, xa, índonos xa, a un tema, moito máis alado que son as competencias dunha diputación, hai que partir deso, que o dereito á auga é un dereito básico e universal que ten que estar garantido, e ten que estar garantido en espacios públicos. A nós parecenos algo evidente, e creo que a vostedes tamén, porque o feito de que se leve auga ás casas privadas non quita que teña que haber auga accesible nos espacios públicos. A auga das casas privadas págase. Lóxicamente, o que se paga fundamentalmente non é a auga en sí, sino o valor engadido de porteala desde onde nace hasta onde se consume e, ademais, o consiguiente tratamento de depuración. Como digo, é un dereito tan básico que non podemos deixar de defendelo nos seus espacios públicos. Vostede dice que a súa... Polleu ese exemplo concreto un pouco tamén, como di vostede, para quitar a atención, o exemplo concreto da fonte da Clamadoira. Efectivamente, eu vi na seca, pero dixen, bueno, ao mellor cando eu a vin, despois volveu a botala, porque eu acordome que esa fonte eu vina botando bastante auga. O que decía antes, se se descuidan eses lugares, pois acaban secando, eso sabían os nosos antergos, non?
non é que me esquecera dos lavadoiros, é que a moción vai polas fontes, principalmente por ese dereito á auga de consumo que debe ter pois, o 100% da xente. A función de lavar pois, é outra que podría ser tratada noutra moción ou que, efectivamente, ten razón que podría ser incluída aquí, desde logo, porque tamén os lavadoiros serán unha fonte especial de encontro público, unha das primeiras, digamos, entornos socializadores, como vostede di, eran lugar para as mulleres e para os nenos, porque os rapaces íbamos ali a axudar e a retorcer as sábanas. Eran os rapaces os que tiñamos que coller por un lado para que tal. E ademais éramos os rapaces os que as limpiábamos. Na miña aldea chamábamoslle lagas, non sei na súa, non sei chamaránlle lavadeiros. Na miña aldea chamábamoslle lagas, e os rapaces éramos os que de vez en cuando limpábamos, limpábamos todo aquilo e despois íbamos polas casas pedindo unha especie de aguinaldo por ter limpado aquilo. Pero, bueno, o problema dos lavadeiros é algo distinto, inda que tamén, como digo, podría ter incorporado isto. Vostede fala de autonomía municipal. Desde logo é a competencia dos concellos. E aquí, na nosa proposta, a última dos puntos da proposta di calquera outra medida que o Concello fundamente para contribuir a poñer en uso ou en valor as fontes públicas dos seus entornos. O sea, nós poñemos uns cuantos exemplos nos que a Diputación pode axudar aos concellos. Desde logo que esta é unha competencia dos concellos, pero o que dicimos na moción é que a Diputación de Ourense lle axude nesa competencia, que, como dicía a compañeira do PSOE, pois que a veces non teñen pois os recursos, os medios para poder facelo ou as axudas. E a Diputación, nesa asistencia lóxica a un dereito fundamental dos cidadáns, aos concellos, pois claro que podía facer todo eso, pero a parte das ideas lóxicas que lle damos de creación de fontes, estudios da potabilidade, etcétera, xa poñemos un último punto, porque tamén, non todo se nos ocurre, cada concello terá, pois, ao mellor unhas circunstancias concretas, entonces dice, calquera outra medida que o concelle, pois, teña a ben para poñer en uso, en valor, as fontes públicas. A verdade é que non entendo que voten en contra de algo que estimamos tan obvio, salvo que sexa pois algunha consigna de partido que teñan que rece algo así como a democracia orensana ni agua, non? Xa utilizando o tema da moción, non? E nada máis, gracias. Benega. Moitas gracias, señor presidente. Ben, vou a utilizar este segundo turno. Pidolle disculpas ao grupo proponente neste caso, porque non vou a falar da súa moción, pero teño que contestar algunha cousa que se dixo aquí, neste caso, por a portavoz do Grupo Socialista, que falou de grupos extremos por chegar a acordos e por estar de acordo en cuestións concretas, e poñía o exemplo do seu concello. Home, non sei se neste caso o Partido Popular se sinte aludido a falar de grupos extremos. Nós, desde logo, non. Ademais, como xa estamos tamén acostumbrados a que nos chamen de todo, pois, como nós tamén sabemos o que somos, o temos claro, pois, non, o que digan desde fora, pois non nos afecta, porque nos o temos claro. Teño que dicir que non sei se tamén son grupos extremos o Partido Socialista e o Partido Popular cando chegan a acordos, ou somos grupos extremos, por exemplo, no meu concello, onde moitas iniciativas que consideramos todos de interés para os veciños se aproban por unanimidade, tamén incluindo o Partido Socialista. Non sei se nises casos tamén son grupos extremos ou nises casos pois é o interés da maioría e o interés do Estado noutras ocasións o que fai que deixemos de ser ou según as circunstancias sexamos ou non grupos extremos. E non sei se, por exemplo, cando vostedes se poñen de acordo co Partido Popular para modificar a Constitución nunha tarde son extremos ou non, ou se cando se poñen de acordo co Partido Popular e con Ciudadanos para aplicar o artigo 155 en Cataluña nesa carreira que teñen vostedes a ver quen é máis nacionalista español, pois son extremos ou non. Por exemplo, teño aquí un artigo que resume moi ben todo o que quero explicar, do extremismo ou do non, de acordo en función de quen se pon de acordo con quen, porque fai un pequeno resumen do que leva acontecido na legislatura, teño que dicir que é de febreiro deste ano, e dice que a actitud do no es no de Pedro Sánchez, aunque ya abandonada, hace moi difícil pensar
en unha gran coalición entre PP e PSOE para gobernar. Bueno, non a descarta, dice que a fai difícil. De facto, ambas formaciones han ido alcanzando acuerdos a lo largo de la legislatura, que eso sí empezó con la abstención socialista después de que el Comité Federal del PSOE llevara a Sánchez a la dimisión, y que están permitiendo sacar adelante algunos elementos claves de una legislatura. Desde entonces, antes y después de la vuelta de Sánchez a la Secretaría General, varias son las votaciones que se han sacado adelante con el apoyo de socialistas y populares, a las que en algunas ocasiones se ha unido Ciudadanos. E, bueno, fai un relatorio de cuáles son. Pues, por exemplo, empeza porque lo primero que se aprobou en el Congreso gracias a PP e PSOE era a cuestión de Estado. As cuestións de Estado parece que sí que fan que non falemos de extremismos. Ante la parálisis de las instituciones y tras un comité federal del PSOE que sirvió para que Pedro Sánchez dimitiera, los socialistas se abstuvieron en la Cámara Baja para que Mariano Rajoy fuese investido presidente del Gobierno. Isto parece ser que ahora últimamente se o están reconsiderando, a ver en que queda eso. E, bueno, sigue con máis acordos, dices vos, de partidos que non son extremos, non o caso neste caso, dependendo no concello da señora Gil, de Partido Popular e BNG, que aí parece ser que sí que son a versión extrema de ambas as forzas. En definitiva, nada máis, decir que nós ratificamos o noso apoio á moción de democracia ourensana, o mismo que dixo o portavoz de Democracia Ourensana para terminar, non entendemos moi ben a súa negativa neste caso, porque colaborar cos concellos é a gran máxima desta casa, e entendemos que é unha materia na que precisamente a propia Diputación Provincial estaría especialmente cualificada e habilitada para colaborar. Nada máis, moitas gracias. Grupo Socialista. Moitas gracias, señor presidente. Señor Ramiro, disculpe usted. Señor Plácido, disculpe usted tamén. Si expresei esa palabra porque se había referido usted que ideoloxías distintas que a veces se poñen de acordo, non quería dicir extremos. Señor Ramiro, usted non me conoce a min, pero Luís sí que me conoce a min, polo tanto nunca vou opinar que o BNG é un partido extremo. Tampouco vou opinar, e pido desculpas ao Partido Popular, que un partido de centro-dereita que sea un partido extremo. Logo, entón, retiro a palabra de extremo, eu simplemente porque algo lle entendín así ao señor Plácido. Despois, todo ese argumentario que me fixo usted do Partido Socialista e os acordos e todo eso, bueno, si acordos hai que ter entre todos os partidos políticos, evidentemente, se redundan no beneficio da ciudadanía, pois eu acordaría vería ben os acordos cos partidos políticos. Pero, mire, non fai falta ir tan lonxe, non fai falta ir a España, aquí en Galicia, aquí en Ourense, na provincia de Ourense, e aquí en Ramirás, vai a usted que ten un exemplo ali moi claro. Entonces, se usted me dice que un goberno de 40 anos para cambiar de goberno e facer un goberno progresista que eso redunda en beneficio dos ciudadanos, bueno, podería ser, pero eu que estou observando ali en Ramirás é que os ciudadanos, veciños e veciñas de Ramirás non o teñen ningún beneficio, todo o contrario. Entonces, as miñas desculpas, retiro a palabra, non quería dicir extremo nese senso que dizo o señor Ramiro, e pido desculpas simplemente que me refería a algo que había dito o portavoz do Partido Popular, o señor Plácido. Entrando na cuestión que nos atinxe aquí na moción de democracia ourensán, quería dicir dúas cousas, señor Plácido. Claro, os concellos non teñen recursos, ao mellor, para facer un control 2 veces por ano, pero precisamente o que lle estamos pedindo á Diputación é que faga posible que os concellos podan ter ese control. É dicir, e as fontes do rural, estoume referindo porque as fontes urbanas, as que están enganchadas ao suministro habitual dos domicilios, pois esas xa están saneadas, había que mirar os grifos, etc., pero son saneadas porque a auga é de suministro
no caso que sea auga de suministro domiciliario. Estou me referindo ás fontes do rural, señor Plácido, porque vostede seguro que lle gustaría que as fontes do seu rural de Muiños estuveran cun carteliño que dixera auga potable, auga non potable. Pero para eso hai que ter uns recursos, efectivamente, os recursos dos concellos é ben pequeniño, e o que estábamos pedindo á Diputación é que contribuya para que os concellos pequenos poidan dar ese servicio e ter as fontes estudiadas sanitariamente e controladas onde a xente poida beber con naturalidade ou non, porque a auga de fonte de manantial reunindo os requisitos sanitarios é bastante de máis calidade que outro tipo de augas. Un exemplo, señor Plácido, voulle dicir, hai un laboratorio municipal no Concello de Vigo dependente da Consellería de Sanidade, pois podíamos tratar na nosa provincia un laboratorio provincial dependente da Consellería de Sanidade para control de todas as fontes. Sería unha acción. Este laboratorio municipal do Concello de Vigo fai 3 análises anuales a 350 fontes. Entón, solo autocopiei unha boa xestión e unha boa idea. Claro, aquí, pois, no rural non temos un municipio desas características, pero se a Diputación pon un laboratorio provincial dependente da Consellería de Sanidade, podíamos ter ese control das fontes. Por lo tanto, quería facer unha reflexión. Levamos tempo defendendo nesta Diputación que se os concellos tiveran un maior control sobre os plans de cooperación, se este plan fose único, podería achegar as demandas e necesidades para que as verdadeiramente precisas asistencias e non ter que vir en rengleiras a pedir como unha esmola axudas para certas obras. Certo é que ninguén lles impide solicitar obras de acondicionamento de lavadoiros ou de fontes, pero son máis que conscientes das limitacións do Concello de Ourense á hora de vir a esta institución e dicir sobre o que deberían ser os cartos de todos e ou non o reparto discrecional que xa nos acostumamos a vivir. Máxime se temos en conta que desbotan unha e outra vez tanto usar o remanente de tesorería para repartir nun plan único como establecer criterios obxectivos de reparto. As fontes e manantiais son unha cousa máis desta provincia que podería estar ben xestionada desde esta institución e que está en mans das decisións aleatorias do que vai acaecendo en cada momento. Polo tanto, de acordo ca moción, votamos a favor, primeiro, recuperación do patrimonio cultural das fontes, segundo, control sanitario das fontes públicas e terceiro, recursos para levar a cabo. Moitas gracias. Grupo Popular. Gracias, presidente. Señora Gil, disculpa aceptada, eu falaba de extremos por a ubicación no salón de plenos. O señor Ramiro está por ali e non estamos por aquí, non era por outra cousa. Eu entendina perfectamente, se usted non é maliciosa para nada. E con respecto a perdón, a potabilidade da auga da que vostede fala, hombre, ten que recoñecer vostede que a potabilidade da auga non se garantiza con análisis, garantízase con tratamento. De aí que a competencia municipal este aí. Unha cousa leva a outra. E, señor Ojea, evidentemente a fonte aclamadoira secou para outras moitas. E se usted vai por o rural da provincia de Ourense, verá usted como lle dirán cantas secaron este ano, desgraciadamente. E totalmente de acordo de que a auga é algo básico para a cidadanía en xeral e, polo tanto, a nosa obriga, todos, nas administracións en que estemos, é garantizar ese servicio básico para todos os cidadáns en as mellores condicións posibles, é dicir, 100% apta para o consumo. Axudas da Diputación. Hombre, eu voulle a recordar, xa dixen, a través dos plans provinciais podense incluir obras. A través do plan de empregabilidade, man de obra, o Servicio de Parques e Xardíns para os seus entornos, o Servicio de Augas e Medio Ambiente, un asesoramento e en máis cousas. E logo non olviden vostedes a cantidad de convenios que se lle mandan desde o Servicio de Augas vía Presidencia
que pode facer Aquourense, que, como vostedes saben, é unha sociedade de capital mixto donde está Viacua, antes Aquourense, ou perdón, antes Aquagés e a Diputación, por eso se chama Aquourense, é dicir, servicios hai e o que sería triste que os descoñeceramos, e máis triste que os descoñeceramos os propios diputados desta casa. E remato xa, dicindo que manter e recuperar as fontes públicas como parte da historia, da cultura e da entidade dun pobo, por suposto que sí, señor Ojea, estamos totalmente de acordo, non hai duda, pero será a cousa de cada concello e dos veciños, en particular de cada pobo, que así o demanden e o prioricen, e non nós, precisamente. Se hai que axudar, por suposto que sí, a Deputación sempre terá as súas portas abertas, como xa dixen e as ten, para os concellos e para as comunidades e a asociación de veciños, e nese camiño non é nada novo estamos, e nese camiño seguiremos estando. Nada máis. Moitas gracias. Breve turno de peche, pro autor da iniciativa, ten a palabra. Bueno, só facer algúns apuntes máis. O señor Plácido falou de que os domicilios teñen auga, pero precisamente a auga dos domicilios consúmese de xeito privado e aislado, non? Nunha sociedade cada vez máis individualista, da que se consume a nivel privado nas casas, non hai lugares para a socialización. Entón, precisamente, como di a moción, unha das funcións que poden ter as fontes públicas é esa socialización, aparte de que a auga pode ser necesaria en moitas circunstancias nas que uno se encontra no domicilio. Por exemplo, no caso dos parques onde xogan os nenos. Os nenos, cando xogan, e os adultos tamén, inda que non xoguen, tamén teñen sede, deben ter pois acceso á auga por motivos obvios. Vostede decía que non entendía moi ben o do entorno coherente. A ver, entorno coherente quer dicir que ao lado dunha fonte pois debes arreglar todo aquilo que teña pois certa relación coa funcionalidade da fonte. Por exemplo, non ten sentido pois plantar unha industria na que pois certos residuos poden filtrarse no nivel freático, por poñer un exemplo. Si estamos falando de que as fontes teñen unha certa componente lúdica ou recreativa, pois é normal que no entorno se podían poñer pois bancos, columpios de nenos, ou xardís, etc. Iso é o que en boa analógica, pois podes entender por entorno coherente. Eu volvo repetir, pensamos que a Diputación estaría nun pleno de competencias a hora de poder axudar os concellos neste asunto, nunha necesidade tan básica, e a única explicación é, como dicía antes, que teña vostede a consigna de a democracia ni agua, vostede que estuvo no seminario, voulle recordar aquelo, algo tendrá a agua cando la bendicen, e voulle dicir unha cousa de química que usted seguramente non sabe. Estou seguro de que usted sabe cual é a fórmula química da auga, H2O, pero seguro que non sabe cual é a fórmula química da auga bendita. E iso que pasou polo seminario. A fórmula química da auga bendita é H2O. Vamos a someter a votación esta moción despois do debate. Votos a favor da moción? Votos en contra? Queda rexeitada. Pasamos ao punto 8º, que é unha moción do Grupo Socialista sobre os danos causados pola auga na comarca da Limia. Ten a palabra o Grupo Socialista, cando queira. Gracias, presidente. Bos días a todos e a todas. Moción sobre os danos causados polo dano da auga na comarca da Limia. Unha moción que foi presentada o 13 de abril de 2008 e que, por razóns de que había moitas no pleno pasado, pois quedou sobre a mesa para ser tratada neste plenario. Non é a primeira vez que traemos ao plenario da Diputación unha moción sobre os danos causados na agricultura, na gandeiría na comarca da Limia. E non queremos ser teimudos nun tema especialmente sensible para unha comarca que vive principalmente do agro e da gandeiría, vostedes saben o ben. E onde os efectos colaterais, cando veñen mal dadas, señor presidente, no agro se senten en todos os sectores productivos. Cada 2 anos, aproximadamente, as inclemencias do tempo, porque isto vai por campañas, provocan desfeitas difíciles de reparar nas economías das familias que se xogan o seu futuro ante o evidente ou máis que evidente cambio climático. Certamente vimos de recoller a demanda que se nos fai dende os concellos, xa que o 22 de abril aprobamos no Concello de Xinzo por unanimidade unha moción conxunta de todos os grupos con estas mesmas propostas de acordo. Despois de escoitar, lóxicamente, os nosos veciños e tamén as asociacións
donde se reúnen estes agricultores e estes gandeiros. É un tema recurrente no que vai xa sendo hora, ou no que vai sendo hora xa, de que o Goberno da Xunta de Galicia teña a ben abordar un problema con solucións estruturais. E cando falamos de solucións estruturais, señor presidente, señores diputados e diputadas, referímonos a eses contratos homologados que non teñen precio e, polo tanto, fluctúan os precios das colleitas en cada tempada, para garantir o futuro e a supervivencia de toda a poboación que vive no rural do sector primario. Da economía do agro da comarca da Limia e de outras comarcas desta provincia viven moitas familias de xeito principal e outras moitas como segunda actividade, pois o vínculo coa terra mantén a poboación en núcleos que do outro xeito quedarían baleiros. Polo tanto, non nos vamos a estender moito. Se vostedes, que son o partido de goberno, están para solucionar os problemas das xentes, as que din gobernar, se vostedes son do mesmo partido que o presidente da Xunta, que foi aquel que dixo estamos na legislatura do rural, supomos que terán a ben dar resposta e dar apoio a esta moción e cumprir cos acordos que lle vou a relatar. Primeiro, que esta Diputación insta a Xunta de Galicia para que se realice unha evaluación técnica dos danos producidos nos concellos afectados da comarca da Limia. Que esta Diputación se suma a petición unánime de declaración oficial de zona de emerxencia con carácter urxente. Que esta institución solicite da Delegación da Xunta de Galicia en Ourense que se coordine e convoque unha xuntanza inmediata con todos e todas os alcaldes e alcaldesas da comarca para analizar as posibles medidas a adoptar e se determina a participación na mesma desta Diputación como actor implicado. Que se estableza un acordo que permita que esta Diputación poda prestar a axuda necesaria cos medios de seu para a realización de traballos necesarios para paliar os danos e o impacto das consecuencias dos temporais nos concellos da Limia. Que se poñan en marcha, con medios propios, os estudos necesarios que determinen as posibles medidas de apoio á actividade agraria na comarca, como se fixo anteriormente. Que se demande da Xunta de Galicia a adopción de medidas oportunas diante dos organismos, como, por exemplo, a Confederación Hidrográfica Miño-Sil, relativas á limpeza, roza e mantemento dos canles dos ríos, regatos e desaugadoiros nos concellos da Limia, e dar traslado deste acordo plenario á Delegación Territorial da Xunta de Galicia en Ourense, á Confederación Hidrográfica Miño-Sil e ás alcaldías da comarca afectada. De momento, nada máis, esperando o seu apoio á nosa proposta. Bénega. Moitas gracias, señor presidente. Ano sí, e ano tamén, véñense reiterando as peticións de declaración de zona de emerxencia para a comarca da Limia, non só por mor das choivas, cando son excesivas, senón tamén polos efectos negativos da seca. Eu xa perdín a conta nos últimos anos de cuántas declaracións deste estilo se levan aprobado no noso Concello. Dende o noso punto de vista, as consecuencias do cambio climático, que algúns negan, parecennos evidentes, e ademais a cousa non ten trazas de mellorar a corto e medio prazo. Como xa explicou a portavoz do Grupo Socialista, isto ten un efecto moi negativo sobre unha comarca que o cumprir por habitante que está alrededor dos 14.000 euros e que fundamentalmente depende do sector primario. E a cuestión, nós xa o dixemos tamén no propio Concello de Xinzo, e repetímolo aquí, non está en resolver agora esta papeleta, senón tamén en prever que se pode facer para que no futuro as consecuencias deste tipo de efectos climáticos non sean tan devastadoras para a nosa economía, para a economía da Limia. A Deputación, dentro do seu organigrama, conta co Centro de Desenvolvemento Agrogandeiro, que ten a súa sede ali precisamente en Xinzo, e que veu a sustituir o organismo anterior, que era o Instituto do Campo, e ten un servicio de asesoría técnica que habería que poñer a traballar a servicio dos agricultores e agricultoras da Limia. Compartimos a idea dos promotores da moción de que se demande da Confederación Hidrográfica a limpeza das canles, regatos, etc., mas tamén pensamos que é preciso acometer algún outro tipo de medidas para cando o problema sexa o contrario, non o déficit de auga, non o exceso de auga, senón precisamente o déficit. E nos preguntamos que foi do plan de regadío, cando ten pensado a Consellería de Medio Rural executar o orzamento asignado para as infraestructuras da rega na Limia. A nosa obriga, a obriga desta institución, é a defensa e o impulso das comarcas, lóxicamente tamén a comarca da Limia, e apostar polo sector agrícola e gandeiro como pilares fundamentais, tanto a nivel económico como social. Por iso,
temos que demandar o cumprimento dos compromisos adquiridos e, neste caso, o cumprimento dun compromiso por o que os regantes do sur da provincia levan esperando máis dunha década para un plan de regadíos cun investimento que estaba estimado en 27 millóns de euros e que a día de hoxe todavía está sin executar. Lóxicamente, nos vamos a votar a favor porque este é un acordo que se votou nos concellos afectados, é un acordo que basicamente se votou exactamente cos mesmos términos en todos os concellos, ao que nos adherimos en Xinzo e, lóxicamente, tamén o vamos a facer aquí. Nada máis, moitas grazas. Democracia Ourensana. Hola de novo, gracias. Nós tamén votaremos a favor da proposta. Sabemos que, efectivamente, nos últimos meses a cantidad de auga que caiu foi bastante grande. Un pouco, ainda así, parece ser que non chegou a compensar os moitos meses en términos xerais de sequía que se levaban, pero no caso concreto da Limia e en algúns outros lugares, eso fixo bastante dano. Sabemos que na Limia a zona é especialmente sensible aos temporais e ao exceso de chuvia, porque sabemos que foi unha zona na que se desecou unha lagoa, unha veiga, como se chamaba por ali. De feito, creo que se están celebrando nesta época unha efemérides, non sei se son os 50 anos ou así, ou 60, non sei, da desecación. Eso, claro, se non se leva a cabo un dos puntos que di precisamente a moción, que é o manteñemento en bo estado dos canles de drenaxe, etcétera, etcétera, fai que se agraven todavía máis esos problemas, non? Agora que dixo o compañeiro Ramiro que había que tamén prever as circunstancias nas que houbera pouca chuvia, nas que houbera seca, compre lembrar que a Diputación ten ali unha finca totalmente abandonada, moitos kilómetros cuadrados, con regadío, totalmente inutilizada, aí cerca por onde están os cabalos. Algúnha vez creo que se trouxo a pleno algún uso desa finca, e habría que, ao mellor, abordar ese tema tamén en algún outro momento. Os puntos, ademais, eu penso que o Partido Popular ten unha tendencia a votalo a favor, porque son 7. As propostas do acordo son 7. Entón, hai unha certa probabilidade de que o Partido Popular vote a favor. O número 7 é un número... Digo os psicólogos que o número 7 é o número de cousas que unha persoa pode contar a simple vista. O sea, sin contar unha por unha, un pode, cun golpe de vista, contar hasta 7. A partir de aí xa ten que contar un por un, non? Entón, bromas á parte, parécenos que as propostas de acordo son do máis lóxico e do máis acaído, tamén entrando dentro das competencias da Diputación, e votaremos a favor. Gracias. Grupo Popular. Gracias, presidente. Ben, vamos a apurar un pouquiño, aunque o tema merece a pena dar algúns datos, e os darei porque estamos a falar de algo moi importante para a nosa provincia e para unha comarca como é a Limia. Pois ben, parece que deixar sobre a mesa esta moción no pasado mes de abril foi unha boa decisión, xa que prácticamente rematado o mes de maio podemos facer un balance máis concreto dos cultivos estragados na comarca da Limia por mor das choivas de inverno, así como facer unha valoración económica máis real e axeitada das perdas. E sin compartir na súa totalidade o exposto na mesma, acertou vostede, señor Ojea, e o meu número preferido tamén é o 7, anúncioller xa, era o que puña cando xogaba o fútbol, anúncioller xa agora que imos a votar a favor da súa moción, posto que as consecuencias das intensas precipitacións durante os meses de decembro e mediados de abril, entre ese período, teñen a suficientemente importancia como para merecer toda a atención por parte desta Diputación, como xa dixen. En efecto, os danos son cuantiosos, aínda que principalmente no cereal, onde a Limia sitúase como a primeira produtora de Galicia, aportando máis do 60% da produción de trigo e por enriba do 80% en centeo, datos importantes e que eu precisamente, que son da zona, pero da Baixa Limia, descoñecía. Pero iso non é todo, dado que o cultivo do cereal non é o máis importante, xa que se sitúa por detrás da pataca, pero si supón, o cereal,
un importante complemento económico na maioría das explotacións, xa que os rendementos do cereal nos seus cultivos de outono e primavera axudan a cubrir os custos das explotacións amortiguando as periódicas e casi continuas, hai que dicilo, oscilacións no precio da pataca. Así nos lo explican desde o Centro de Desenvolvemento Agrogandeiro do Inorde, situado precisamente na Limia, nun completo informe que teñen vostedes á súa disposición sobre a avaliación de danos causados nos cultivos e de estimación de perdas económicas, e, como digo, que é bo que todos o leamos e así teremos máis coñecemento de causa dos graves perxuicios que ten esta comarca. Segundo este informe, precisamente, as zonas máis afectadas foron a Lagoa da Antela, Solbeira, Piñeira, Enxinzo, Lodoselo, en Sarreaus, Abavides, en Trasmiras, Rebordechá tamén, Paredes e tamén en Porqueira. No tocante ao trigo de inverno, a finais de abril estimouse que o 70% de máis de 5.000 hectáreas plantadas atopábanse nun estado crítico, teméndose pola perda absoluta das mesmas. Sen embargo, tamén hai que destacalo o cese das precipitacións, hai que dicir o bo e o malo, o cese das precipitacións propiciou que nos terreos máis permeables e, polo tanto, con menos retención de auga, as plantas de cereal experimentaran unha notable revitalización axudada cunha aplicación de nutrientes por parte dos agricultores. Isto supuxo unha recuperación en parte. Tomando en conta dita recuperación, a superficie total estragada a data de mediados de maio, xa vexo que ao señor Pérez Jácome só lle importa a cidade e periferia, isto hai unha semana estímase entre o 50 e o 60% da superficie total do cereal de inverno, entre 2.500 e 3.000 hectáreas. Polo que se refira ás 3.000 hectáreas destinadas a centeo, 900 corresponden aos concellos de montaña, como Calvos de Randín, Baltar, Os Blancos, e onde os danos, por cuestións da súa orografía, foron considerablemente menores. Estamos a falar dun 40% de perdas e que arroxa 360 hectáreas perdidas aproximadamente. Mentres as 2.100 hectáreas de centeo situadas en zonas máis baixas sufriron unhas perdas o día de hoxe que aí sí alcanzan o entorno do 60%. Refírese tamén o informe, ao que me estou referindo do Centro Agrogandeiro, as aportacións suplementarias de abonos en torno aos 75 euros por hectárea, aplicacións extraordinarias de herbicidas en torno aos 100 euros por hectárea e fungicidas cun custo de 60 euros por hectárea. Espero non cansalos con estes datos, pero considero moi importante que nós os coñezamos e tamén os cidadáns da comarca da Limia e incluso da provincia en xeral. Pero xunto cos cultivos estragados e a aplicación extraordinaria de tratamentos, tamén hai un terceiro factor a ter en conta para facer un cálculo das perdas. Trátase dos cereais de primavera. Hai nos de inverno, como dixen, e de primavera. As continuas precipitacións das que vimos a falar e o estado da terra cando cesaron as chuvias impediron aos agricultores preparar os campos e a sementeira en tempo e forma nas preto de 8.000 hectáreas destinadas a cereais de primavera, fundamentalmente de trigo. Así retrasouse a plantación deste tipo de cultivo en algúns casos ata 2 meses. Non había remedio. A principal consecuencia deste retraso é que as altas temperaturas do verán poderán afectar as plantas, xa que nestas condicións de calor o cereal non é capaz de formar grau. Polo tanto, aínda é cedo para avaliar este fenómeno, pero estímase que os danos afectarían desde un 30 ata un 70% da produción local prevista. E, como non, falemos tamén do principal cultivo da Limia, como é a pataca, que do mesmo xeito que no caso do cereal de primavera experimentou un atraso na súa plantación. Desta volta, o atraso relativo sería de preto de 2 meses, aínda que non se considera excesivo, tamén hai que dicilo, xa que en principio, cunhas condicións meteorolóxicas normais na Limia, durante o verán o cultivo sería capaz de cumprir o seu ciclo vegetativo. Esperemos que así sexa. A data de hoxe, estas plantas, ou esta plantación,
cubre en torno ao 80% das hectáreas destinadas a este cultivo, cun estado aceptable de conservación da semente, polo menos iso é o que se nos dice. En resumen, e vou rematando para non cansalos, incluso aos que non lle importa para moito a limia, por o que vexo. Sin ánimo de cansalos con máis datos, vou a darlle os seguintes tamén facilitados por o Centro Agrogandeiro. Entre o 50 e o 60% da superficie plantada de trigo de inverno está afectada de xeito irreversible, o que supón que entre 2.500 e 3.000 hectáreas xa non son productivas. Se consideramos unha produción media de 5.000 kilos por hectárea, as perdas suporían entre 12,5 e 15 millóns de kilos de trigo, cun prezo de mercado de 19 céntimos por kilo, as perdas económicas estarían entre os 2,3 e os 2,9 millóns de euros. Polo que respecta aos danos nas plantacións de centeo, entre o 40 e o 60% da superficie plantada é irrecuperable. Lamentablemente é irrecuperable. Son 1.620 hectáreas improductivas. Cunha produción media de 4.000 kilos por hectárea, estaríamos falando de 6,5 millóns de kilos, que a un prezo de 17 céntimos por kilo equivaldría a unhas perdas de algo máis de 1.100.000 euros. En consecuencia, e remato xa, non se preocupen, os danos económicos causados, señor Pérez Jácome, polas precipitacións na comarca da Limia en relación co cultivo do cereal de inverno estímanse nun total de 4 millóns de euros, cifra suficientemente elevada como para que todas as administracións públicas o sepamos, o escoitemos e estemos aí para adoptar as medidas que sean posibles desde o punto de vista legal, claro que sí, porque non todo é posible na administración, e tamén desde o punto de vista económico. Moitas gracias. Abres unha segunda quenda de intervencións. Grupo Socialista ten a palabra. Moitas gracias. Me parece que é un tema de suficiente importancia como para que todos prestemos atención, porque si é verdade que o que pasa nas comarcas repercute directamente nos cidadáns aos que nos debemos. Por lo tanto, agradecerlle a todos os grupos o seu apoio a esta moción, decir que pola parte que nos toca ese informe que nos acaba de relatar o señor portavoz do Partido Popular, elaborado por os técnicos do Centro de Desenvolvemento Agrogandeiro que ten a súa sede en Xinzo, igual que o fixo fai 2 anos, tamén con outro informe datado daquelas a finais de maio, o día 31 de maio de 2016, pois nos alegra enormemente que teñan xa o traballo feito para así poder poñer en marcha todos os mecanismos e axudar aos labregos, aos gandeiros e aos cidadáns aos que nos debemos. Por lo tanto, alegrámonos do apoio das distintas forzas políticas e que se poñan en marcha os mecanismos para darlle cobertura ás necesidades da nosa xente. Moitas gracias polo seu apoio. Benega. Gracias, señor presidente. Sí, moi brevemente, simplemente para agradecer os datos que neste caso nos fai chegar directamente o portavoz do Grupo Popular. Gustaríanos sí contar cunha copia dese informe, se non la poden facer chegar. En este caso, simplemente por ratificar tamén as palabras da compañeira Elvira a respecto de que xa teñen a situación avaliada, como acaban de expoñer, pois poñan agora todas as solucións que hai ao seu alcance precisamente para esa avaliación que teñen encima da mesa, pois convertila en solucións para os veciños e veciñas, para os gandeiros, para os agricultores da nosa comarca. Nada máis, moitas gracias. Democracia Orensana. De novo, efectivamente, os datos que nos deu Plácido abundan pois na necesidade de votar a favor desta moción. Verdadeiramente, pois con ese grado de detalle non nos coñecíamos, tiñamos unha visión cualitativa do desastre que tiña suposto pois esas chuvias, pero temos xa a visión cuantitativa, e entonces adiantouse-nos o bloque a hora de pedir tamén unha copia dese informe, se non la pode tamén facer chegar ao noso grupo. Efectivamente, tamén non veo que había zonas menos afectadas, lóxicamente nos concellos que están na montaña non afectou tanto como nas chairas, como en Piñeiro, como en Solbeira, eso ten certa lóxica. Tamén agradecer o dato do retraso concreto que se fixo en algúns cultivos, os 2 meses en que a auga ainda está encharcando e non se pode cultivar
por varios motivos. Primeiro, pois, porque ao mellor non xerminarían as semillas, e segundo, porque non se pode entrar cos tractores e cos aperos de labranza. Entón, bueno, a intervención de Plácido afianciou ainda máis, lóxicamente, pois a necesidade de votar a favor da moción. Nada máis, gracias. Grupo Popular. Gracias, presidente. Brevemente, como xa manifestei na primeira intervención, 4 millóns de euros estimadamente de danos. Creo que, como dicía a portavoz do Grupo Socialista, nos teñen que ter a todos preocupados, estar aí e pensar en medidas de carácter extraordinario, porque se trata dunha situación extraordinaria. Procede, pois, ao noso modo de entender, medidas extraordinarias tanto a solicitar como a estudar. E algunha delas xa foi comprometida por o noso presidente con agricultores da comarca da Limia, no sentido de incluir nos orzamentos do ano 19 unha partida orzamentaria para prestarlle axuda precisamente aos colleiteiros da pataca. Esa non excluye outras, pero a cito como exemplo. A Diputación estuvo sempre e seguirá estando en problemas da provincia e da comarca da Limia, como non tamén. Moitas gracias. Breve turno de peche. Non fai uso do seu turno, entón vamos a proceder á votación desta moción. Votos a favor da mesma. Unanimidade. Moitas grazas. Queda aprobado. Punto 9, unha moción do Grupo Socialista sobre a reapertura das piscinas do Parque Tecnolóxico de Galicia. A esta moción presentou unha emenda de sustitución ao Grupo Popular. Ten a palabra o Grupo Socialista. Hola de novo. Moitas grazas, señor presidente. Un breve resumen ou exposición da moción que vostedes xa conocen, pero seguramente a xente que nos estea escoitando a través de outros medios pois non nos saiba. Entón, para eles vai o contido da moción. Ben, a piscina do Parque Tecnolóxico de Galicia viña prestando un servicio moi demandado por miles de persoas da cidade de Ourense e dos concellos da súa área metropolitana, que cada verán se achegaban a estas instalacións propiedade da Xunta de Galicia, pero xestionada directamente por esta institución mediante a asinatura de sucesivos convenios anuales. Pero, dende o ano 2015, este complexo acuático e de ocio permanece pechado e abandonado, quitándolle á cidadanía unhas instalacións públicas que, ademais, están a sufriren un importante deterioro debido ao vergoñento abandono intencionado que se lle está a aplicar desde a Xunta, sobre todo, e co silencio da Diputación. Así mesmo, non se debe esquecer que a Diputación de Ourense ofreceu durante lustros, dentro da súa oferta deportiva pública, o acceso libre e gratuito a estas instalacións do Parque Tecnolóxico de Galicia, aquelas persoas que posuían algún dos bonos anuais para os servicios deportivos que a propia institución prestaba no Pazo de Deportes Paco Paz. Aquelas persoas que non le tiñan estes abonos, igualmente, os do Paco Paz, refírme, igualmente podían facer uso destas instalacións da Tecnópole logo de pagar un precio asequible para a cidadanía, que estaba en torno a euro 50 céntimos no caso da entrada individual de adulto ou mediante a compra incluso de tickets múltiples para varios accesos. Incluso se permitía o acceso libre e gratuito aos menores de 8 anos. Sin embargo, dende o ano 2015, e segundo afirmaron responsables da Diputación Provincial da Xunta de Galicia nos medios de comunicación, a falta de acordo entre ambas institucións impide a posta a punto da piscina e a entrada en servicio deste complexo acuático. En embargante, durante estes últimos anos, a Xunta de Galicia si mantivo aberto, e ben lustroso cada verán, o complexo acuático de Monterrei, a moi pouca distancia do Parque Tecnolóxico de Galicia, casualmente pechado desde que a empresa Eulen S.A. pasou a xestionar a concesión das piscinas de Monterrei, que teñen os prezos de acceso e uso tanto para adultos como para os menores máis elevados. Un estío máis con este, que xa se aveciña, e xa van con el 4 consecutivos, parece que nin dende a Diputación Provincial nin dende a Xunta teñen intención algunha de realizaren as obras de adecuación e saneamento necesario para reabrir as instalacións deportivas citadas, nin para asinar o convenio para a súa xestión, furtando novamente a cidadanía dun uso dun ben construído e pagado con cartos públicos de todos e todas. Hai que sinalar que, ademais desta piscina, o complexo deportivo de Tecnópole inclúe tamén varias pistas de tenis e 3 campos de fútbol,
dous de terra e un de erva. Unhas instalacións que igualmente viñan semi-abandonadas, pero que no seu día foron utilizados por varios equipos deportivos da provincia para os seus adestramentos e tamén por moitos ourensáns amantes do tenis e do fútbol. Así pois, concluo, estamos ante unhas instalacións públicas moi demandadas polos habitantes da cidade de Ourense e dos concellos da súa contorna, que, sin embargo, a Administración Autonómica mantén pechadas intencionadamente, instalacións que, ademais, están a sufrir unha vergoñenta falta de mantemento por intereses que descoñecemos. Esta exposición de motivos, e en virtude desto, nos facemos dúas propostas de acordo. A primeira é que a Diputación de Ourense e a Xunta de Galicia renoven o acordo que permitía cada verán a apertura das instalacións públicas citadas de ocio e deporte do Parque Tecnolóxico de Galicia. E segundo, que a Diputación de Ourense e a Xunta de Galicia determinen e realicen de urxencia, estamos xa a finais do mes de maio, as actuacións administrativas e as obras de mantemento necesarias para a apertura durante o verán de 2018 das instalacións públicas de ocio e deporte do Parque Tecnolóxico de Galicia. Como ben dixo o presidente, a esta moción presentáronse dúas propostas de emenda de sustitución do Partido Popular sobre as que despois falarei na segunda intervención. Moitas gracias. Bénega. Moitas gracias, señor presidente. Vai facer 4 anos que as piscinas da Tecnópole están pechadas. Perdón, as instalacións son propiedade da Xunta, pero a xestión durante anos correu por conta desta Diputación. O convenio que ambas administracións asinaban anualmente para regular este servicio non foi renovado desde 2015 e a piscina segue pechada desde entón co deterioro que isto supón. O asesor de deportes desta institución dixo hai aproximadamente un ano, e así consta nas hemerotecas, que a institución provincial estaría disposta a estudiar a posibilidade de retomar o convenio para xestionar o servizo a condición de que o Goberno autonómico pague as obras que son necesarias para poñer a punto as instalacións, porque seica hai que facer un investimento importante para acondicionalas. Mentras tanto, desde a Delegación Territorial da Xunta, din que o Goberno galego non se esquece das instalacións da Tecnópole. Segundo afirman, o Executivo galego está facendo todo o posible para lograr unha solución para ofertar de novo un servicio aos usuarios nas mellores condicións posibles. Recoñecen en todo caso que a piscina deberá ser sometida a obras de adecuación e saneamento. Pasou un ano e desde logo non se fixo obra algunha de arranxo e acondicionamento das instalacións e o grado de deterioro é cada vez maior. Vese que para a Xunta de Galicia o binomio obras e prazos non se leva nada ben. Tamén iban a arranxar a base de helicópteros do barco e aínda estamos agardando. Señor presidente, se a montaña non ven a Mahoma, terá que ir Mahoma á montaña. O problema de non ter abertas as instalacións non pode ser que desde a Xunta non se puxeran en contacto con vostedes, por máis que sexa titularidade deles. Desde a Diputación tamén se pode facer xestións e se pode ter interese por as cousas que están na nosa provincia para uso e disfrute dos veciños e veciñas, neste caso dos concellos limítrofes co de San Cibrao, que non son só a piscina, e que estas podan estar abertas. E aínda sendo conscientes de que a apertura das piscinas non é unha decisión exclusiva desta Diputación, creemos que sí, desde o ente provincial se chama a porta, a vos seguro que as súas demandas serán atendidas. Nos vamos a votar a favor da moción do Grupo Socialista e, en todo caso, esperaremos a súa valoración a respecto da emenda que presentaron para tomar unha decisión a respecto desta. Nada máis, moitas gracias. Democracia Orensana. Hola de nuevo. Yo no sé qué pasa en el PP, sodes que arallo 14, solo fala eso miño de aí. Dadelle unha parte do sueldo ou algo, joder. Non é xusto. Bueno, decir que ya sabéis que está la moción de censura en Madrid, en estatal, presentada por el PSOE, ya está presentada, y nosotros presentaremos una próximamente aquí en el Concello de Ourense, a ver el PSOE entonces si es coherente o en los dos sitios intentando quitar al Partido Popular. Simplemente decir que esta semana, habéis visto la película aquella de tú a Boston y yo a California, algo así, ¿no era así? Tú a Boston y yo a California. Pues a nivel local tenemos algo así, tú a Kiev y yo a Pekín, porque ese se va a Kiev y el alcalde de Ourense a rumbo Pekín. En la provincia y la ciudad de las más atrasadas de España. Aí os teñen, viaxando por o estranxeiro e o carallo. Bueno, respecto a este tema, decir básicamente de esto de las piscinas que
El presidente de la Xunta de Galicia, Núñez Feijóo, nos copió un proyecto, una idea original, que es el Parque Acuático para Orense, ¿no? Bueno, pues no solo después de 2 años, esto fue en el septiembre de 2016, nos copió aquella idea y dijo que iba a hacer un parque acuático en Monterrey. Transformar Monterrey en un gran complejo y hacer un parque acuático. No solo no hizo nada del parque acuático, ni proyectó nada, no solo no hizo eso, sino que además no abrió las piscinas que se habían cerrado previamente del parque tecnológico. O sea, tú imagínate qué tomadura de pelo, una auténtica tomadura de pelo. Me parece que esta moción por la cara la va a llevar el señor Doval. No, me equivoco. Va a hablar usted. Ya me di cuenta por los gestos que hacía. Entonces, realmente, tenemos que decir un dato. Con el cierre de las piscinas de Pereiro, Orense tiene menos instalaciones acuáticas que en los años 80. ¿No? En los años 80 estaba Oira y pronto abrió Monterrey y después vendría el Parque Tecnológico y ahora con esta cerrada pues volvemos un poco atrás. Es decir, Orense no tiene playa. Obviamente Democracia Sana va a construir un parque acuático, pero mientras no construyamos un parque acuático queremos el mayor número de piscinas abierto porque realmente no tenemos nada y el gasto que tiene que hacer la Xunta es realmente mínimo en comparación de lo que gasta en lo que es el eje atlántico. Entonces, está la discriminación, que desde luego tenemos que votar a favor de la moción del PSOE, de que en Orense, la ciudad más calurosa de la mitad norte de España, por Dios, que tenga el mayor número de puntos acuáticos, por llamarlo de algún modo. Máximo porque a veces en Pereiro pues hay un golpe, hay una gran afluencia de gente y entonces es bueno que obviamente no estén hacinados en muchísimos casos. Por supuesto que deberían bajar las tarifas, es una tomada de pelo, Orense es una zona deprimida que tenía que tener ayuda de la Xunta y no las tiene. A favor totalmente de abrir esta piscina y es más, estaba también un poco en concordancia con lo de comprar el complejo del Bamio. Es decir, si nosotros queremos que se compre el complejo del Bamio como infraestructura para Orense, el complejo del Bamio tiene una piscina que queremos tener abierta para la zona de Mende y la zona de la Lonia. Tendríamos una piscina aire libre que queremos tener ahí abierta. Obviamente, también queremos entonces que lo que propone aquí el PSOE de la zona de Pereiro, aunque ya está la de Monterrey, pues tenga una mayor oferta. Así que estamos totalmente a favor de esta moción. Te da para el Grupo Popular. Moitas gracias, presidente. Señor Jácome, a vida como detective non a vai ganar, sabe xo que non. Bueno, vou empezar polo principio, por aclarar a nosa emenda. Nos facemos unha emenda, vamos votar en contra da moción do Grupo Socialista por varias cuestións. Unha, porque nos propoñen renovar un convenio que non é posible renovar, porque legalmente non sería posible, dado que a piscina necesita obras preceptivas para que se legalice. Co cal non podemos renovar aquilo que a día de hoxe non se pode usar. Segundo, dícennos que determinen as obras de urxencia, que a Xunta determine as obras de urxencia. Iso vai un pouco en relación coa nosa petición que facemos, que non é outra que a seguinte, que instar a Xunta de Galicia que informe e resolva sobre as peticións xa formuladas na Deputación Provincial de Ourense acerca das obras preceptivas e necesarias para o condicionamento das piscinas do Parque Tecnolóxico de Galicia. A Deputación, como segundo punto, a Deputación de Ourense trasladará unha vez máis a Xunta de Galicia a súa disposición a facerse cargo da xestión das instalacións. É dicir, primeiro, pedimoslle que nos digan e determinen as obras que están a estudar para poder facer legal o uso da piscina. Xa o están facendo. E nos falamos nos últimos días que a propia Xunta trasladounos que de maneira inmediata iban a intentar licitar as obras para a continuación executar as mesmas para poder abrir canto antes. Segundo, nos, de novo, tal como decía o asesor de deportes desta casa, o cal eu sempre felicito e aproveito a ocasión para facelo porque fai unha labor extraordinaria na Deputación, dixo que a Deputación está ao servicio para poder xestionar esas piscinas. De novo, facemos neste pleno, aproveitamos para facelo público de novo. Nosa Deputación mostrase disposta a xestionar unha vez que rematen as obras necesarias e preceptivas. En cuanto ao manifestado por Democracia Orensana sobre o Bamio, que vexo que lle gusta moito o Bamio, e como vostede vexo que tampouco é de números, quizás tampouco de letras, teño aquí un WhatsApp que me chegou fai un rato, que dice, valor de suelo rústico, 170.000. Por se quere tomar nota, vou despacio, non? Vale. Valor de construído actualmente, 2.924.000. Construído actualmente, vale? Valor de reparacións necesarias, vou despacio, 2.769.000. Coste de demolición actual, 1.383.000. Esta era a ganga
que vostede e o administrador concursal e vostede decían que nos regalaban a toda a provincia de Ourense. Entonces, sí, decía que era ganga, que hasta 700.000. Sí, bueno, pero volvo a decir o mismo, que se ganga compre vostede. Perfecto, sí, usted... Tranquilo, non se preocupe. Vamos despacio. Mire, entonces, esta era a ganga famosa que, ao final, os números reflexan que non é ningún tipo de ganga. Por último, nós estamos, en cualquier caso, a disposición da Xunta que unha vez que faga as obras preceptivas e necesarias a intentar reabrir a piscina, como non podía ser de outra maneira, dado que estamos absolutamente de acordo con que é unha instalación moi demandada por todos os veciños. Segunda quenda de intervención, Grupo Socialista. Moitas gracias, señor presidente. Antes de nada, agradecer o apoio dos dous grupos que se manifestaron o apoio a esta moción e con respecto das emendas de intervención do voceiro, neste caso, do Partido Popular, decir o seguinte. Estamos unha vez máis ante o exemplo de emenda que algo queda. Eu xa lle digo, como consideramos esta cuestión bastante importante, vamos lle votar a favor das súas emendas. Por dúas razóns, mire. Unha é que apenas difiren das nosas. Se de nós decimos que a Diputación de Ourense e a Xunta de Galicia renoven o acordo que permitía, evidentemente, ustedes son goberno e teñen máis información da que nós dispoñemos. Nós pedimos o que está na nosa man, que se renova o acordo. Vostedes din, a Diputación de Ourense trasladará unha vez máis a Xunta de Galicia a súa disposición a facerse cargo da xestión das instalacións como xa ten reiterado en diferentes ocasións. Será vía a través dun convenio ou dun acordo, digo eu. Entón, bueno, que lle enganen vostedes? Que trasladará unha vez máis a Xunta de Galicia a súa disposición? Vale, parécenos ben que quede constancia de que vostedes o levan intentando que a Xunta, bueno, pois vale, non lles fai caso. 4 anos leva para lles facer caso. En canto a outro punto, fíxese vostede hasta que punto son coincidentes. Vostedes din, estará a Xunta de Galicia a que informe e resolva sobre as peticións xa formuladas da Diputación Provincial de Ourense acerca das obras, hai que poñer unha coma de vez en cando, porque senón afoga acerca das obras preceptivas e necesarias para o acondicionamento das piscinas do Parque Tecnolóxico de Galicia e a reapertura das instalacións a maior celeridade posible. Bueno, moi ben, que informe e resolva, nós decimos que determinen con urxencia, porque algunhas obras haberá que facer, dado o estado de abandono e deterioro, aquelas actuacións administrativas e obras que sexan necesarias. De novo, bueno, pois que xa teñen vostede feito peticións. Parécenos ben que quede constancia das xestións que vostedes levan efectuadas. Por iso lles digo que no básico e no fundamental concordan, se vostedes se sinten máis a gusto que conste así e das xestións que levan realizadas, nós por eso non temos problema. Agora ben, espero que a decisión que se adopte neste pleno lle fagan máis acordo cas peticións que vostedes teñen feitas, porque levan 4 anos as piscinas pechadas e non sabemos por que están pechadas. Que pasa con esas obras? Que inconveniente hai? Ou é acaso unha falta de vontade política? E como ben dixo o señor Jácome de que Ourense apenas contamos. Pois, home, fáganse valer, nos daremos por contentos. E digo que lle apoiamos as súas emendas, pero daremos contentos, o que queremos é que abran as piscinas e que abran o antes posible. Moitas gracias. Bénega, non fai uso do seu turno, Democracia Orensana. Yo voy a hacer el uso. Antes pensé que iba a hablar do Val por un xesto que me confundín, que parece que fixo Pablo asentindo ca cabeza, pero bueno, non pasa nada. Claro, máis é de Pereiro, por eso pensei que iba a falar de Pereiro. Foi má cabeza o Pereiro. Eu vou moito ali, a Monterrey, a entrenar. Mira, me hace gracia porque dices que yo no soy ni de letras ni de números. Yo no soy ni de letras ni de números, efectivamente acertaste. Yo en primer de U ya dejé de estudiar. Tripití era dificilísimo, primer de U era dificilísimo, entonces tripití y dije, Dios mío. Bueno, total, pero me hace gracia porque ayer estábamos en el homenaje a Franqueira y fíjate, tiene una relación con lo que acabas de decir. Había un homenaje a Franqueira, dice Franqueira, que en el año, cuando vinieron los huevos, dice que cuando se entró en el mercado común, en el año 86, aparecieron una oferta, claro, el precio de los huevos cayó y entonces Coren tuvo una pérdida de 1.100 millones de euros, de 1.100 millones de pesetas, dijo Franqueira ayer. Tuvimos una pérdida a finales de los 80 de 1.100 millones de pesetas. Y dijo, eso no sé canto en euros. Y dice el alcalde de Orense, 12 millones de euros. O sea, 1.100 millones de pesetas, dice 12 millones de euros.
O sea, no me extraña que una persona así, automáticamente yo lo sabía, son 7, dije, tal. Y él dice 12, todo convencido. Joder, claro, no me extraña que el tío no sea capaz de hacer presupuestos o que tenga reparos de intervención. Un tipo que es además es doctor universitario, dice 12 millones de euros. Y supongo que ese WhatsApp que te pasaron demuestra cómo se gestiona el Concello de Ourense, porque yo del Bamio lo sé todo. Y sé precisamente ese informe como hay. Entonces acaba de decir el alcalde de Veiga, dice que el precio rústico del Bamio son 170.000 euros, ¿cierto? El suelo rústico 170.000 euros. Y luego dice, el coste por repararlo eran 2.900.000, el coste actual son 2.900.000. Y entonces dice que son 2.900.000, pero vamos a ver. Lo que se está diciendo el coste actual es que se utilizarían lo que son las planchadas y las columnas. Y eso vale 2 millones y pico. Entonces, eso lo estarías comprando por 200.000. Es decir, el precio del Bamio no son 170.000, es 170.000 más la estructura que tú compras. Entonces, eso vale 2.900.000. Más 170.000 se va a 3. Con lo cual, tú comprarías algo que vale 3 millones de euros... 3 millones de euros lo comprarías por 200.000, 300.000 euros. Con lo cual, fíjate lo que te ahorras. Y ahora te harían falta 2.700.000 para ponerlo originalmente, que entonces valdría 9 millones, porque es lo que daría originalmente. O sea, valdría el precio de eso, ¿no? Es decir, lo repararías por eso. Entonces, lo que te quiero decir es que lo que tú estarías comprando es que la estructura del Bamio, con las columnas y la planchada, más el suelo rústico, está valorado en 3 millones de euros y el Concello lo compraría por 300.000. Oye, un 10% de su valor. Luego le meterías esas reformas y pasaría a valer, obviamente, muchísimo más, acercándose, como dijo el arquitecto, al coste original de nuevo de paquete, que estaría en torno a 9 millones de euros. Entonces yo creo que ahí te hiciste un lío con la información que te mandando el Concello de Ourense, porque no olvidemos que el Concello de Ourense el otro día hizo una propaganda que decía, hemos aumentado las partidas de no sé qué, 2 millones de euros. Lo ponía en el Facebook, el alcalde de Ourense, lo podéis ver en su Facebook, ponía, hemos aumentado la partida tal con 2 millones de euros. Y ponía, entre paréntesis, 1,83.000. Ostras, vaya redondeo y fixo tipo. 2 millones de euros y luego pone entre paréntesis 1,83.000. Por eso, mancha, no me extraña que sí que non teña presupostos. Bueno, respecto a este tema, volvemos a decir el tema de... Por cierto, lo del Bamio lo vamos a volver a llevar al pleno allí para que veas, pero lo que es medible no es discutible. O sea, si la planchada y las columnas del Bamio, la planchada y las columnas del Bamio, más el suelo, vale 3 millones de euros y lo compras por 300.000, yo creo que es una ganga. ¿Qué más habría que decir aquí? Nada, simplemente decir que Parque Acuático, así está claro que tiene que venir a Democracia Orensana a hacerlo y que Ourense somos el patito feo de Galicia, porque no solo no nos hacen el Parque Acuático la Xunta de Galicia, sino que además nos dan unas piscinas que muy poco más infraestructura tenemos que una villa cualquiera. Somos la tercera ciudad de Galicia y en piscina tenemos unas infraestructuras que poco más que una villa cualquiera. Grupo Popular. Moitas gracias, presidente. A ver, se eu me fago un lío... Sí, acaban, sí. Vale. Se eu me fago un lío, imagínese vostede, despois de oír que o Bloque Nacionalista Galego ten unha diputación en Barcelona, oírlle ao señor Ojea que a auga nace donde nace, e certas cuestións que me diga vostede que eu me fago un lío, cando lle acabo de ler unha transcripción literal. Home, ler sei. E vou dicir, vostede dice ahora que son 300.000 euros o Bamio, pero non quedamos outro día que eran 700... 700. Yo ahora acabo de decir 300. No, o próximo pleno donan yo. Seguro. A este ritmo, o próximo pleno donan yo. Pero bueno, pouco a pouco, vaya pouco a pouco. Tranquilo, tranquilo. Pero ben, mire, moi fácil, señor Fraga, mire, é moi fácil, se estamos de acordo que vamos a ter que discutir. Se o único que estou dicindo é que nós non podemos, en ningún caso, renovar un convenio que a día de hoxe non estaría vixente porque non se pode estar, porque hai que facer obras. E, polo tanto, imagino que o señor Gómez terá ganas de falar, fale co seu partido que o deixen, pero mentre falemos o resto non nos interrumpa, hombre. Non, tranquilo tamén, é que fale co resto para que o deixen. Claro, é dicir... Perfecto. Por favor, ciñas o tema. Gracias. Gracias. Mire, sigo. Señor Fraga Cibeira, non sei que me decía vostede de que estamos de acordo. Pues estamos de acordo, que problema hai? Dicir, estamos de acordo que non podemos renovar algo o cal non é legal a apertura hoxe. Estame pedindo que renovemos algo. Non podemos facelo. Sea sensato. O da falta de coma, eso é que ten a mala costumbre de lelo todo. Se non lo lera todo, non faría falta ver tantas comas. Mire, e acabo, sobre o básico, polo tanto, entendemos que non podemos votar a favor, sobre o fondo sí que temos unha filosofía parecida, e
agradecemos que voten vostedes, por suposto, a favor da nosa emenda. Moitas gracias. Breve turno de peche para o Grupo Socialista. Sí, apenas unhas breves consideracións. Para o próximo pleno vou traer un tratado sobre a importancia das comas, que dependendo de onde se poñan, cambian moito o significado do que se di. Despois, a ver, si sei que esta moción tiña esta trascendencia e que daba para tanto, xa sei que vostedes poden debatir do que queiran, pero eu próximamente meterei nas mocións nesta, por exemplo, Parque Tecnolóxico, Bamio e outras zarandajas posibles del mundo mundial. E xa poden falar vostedes do que queiran. Eu pediríalles que, no posible, se ceñiran ao contido das propostas que se someten a debate. Xa sei que é complicado. Estamos tanto de acordo que se digo que lle vou votar a favor. Entenderá vostede que, obviamente, primeiro haberá que facer unhas obras. Eu, se mandaran a Diputación, se non me entregan as piscinas en condicións, eu tampouco me fargo cargo delas. Eso entendémolo todos. Nós o que dicimos é, home, que non se sigan dormindo, que o verán está a volta da esquina, entón, que fagan as obras e despois firmen vostede o convenio. O convenio é a posteriori, entendemos nós, de xestión, porque senón que van a xestionar vostedes algo que non sirve para xestionar. Home, a emenda, bueno, pois que se responda ao que fan vostedes sempre. Xe dixe unha vez, é como o cuco que pon os que ahora está cantando por aí diante, poñen os ovos en nido alleo. Pois isto é un pouco. Síntese máis contentos vostedes presentando estas emendas por un quítamalla estas pajas. Pois adiante con elas, pero bueno, pediríais que non seguirse facendo como o cuco e poñen dos ovos en niños alleos. Moitas gracias. Matado o debate, sométese a votación. En primeiro lugar, a emenda do Grupo Popular, despois da votación, por favor. En primeiro lugar, a emenda do Grupo Popular. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Queda aprobada a emenda. E agora a moción do Grupo Socialista. Votos a favor? Votos en contra? Queda rexeitada. Sí, pediu a palabra, imagino que por alusións. Lóxicamente. Bos días a todos. Señor alcalde de Abeiga, señor Juan, mire unha cousa, eu, como comprenderá, falo cando me dá a gana. Xa está vostede, a ver, o que me ten que dar o permiso para falar ou non será o presidente, non vostede. En todo caso, se non me podo dirixir a un diputado que se estaba dirixindo a mí e me estaba contestando unha cousa que lle vou dicir para que vostede vexa o pouco inteligente que é, ou que acaba de demostrar. Me estaba dicindo, eu o que lle dixen primeiro a Jácome foi que vamos a instar aos dous a que voten un partido de tenis. É o que estaba dicindo, porque están co Bamio todo o día, un día outro, era o que estaba dicindo. E Jácome, que me autorizou a dicirlo, estaba dicindo de vostede que vostede era un tío listo, bastante listo, contestando. O sea que mire hasta que punto é pouco inteligente que se mete comigo cando me estaba contestando eso. Non lle estaba dicindo outra cousa. O sea que non sei por que ten esa asociación comigo. Si quere, afortunadamente, aquí, aparte de que teña que ser o presidente o que dé o turno para falar, tamén lle digo unha cousa, conoce vostede moi pouco o reglamento desta institución, porque ningún partido me vai impedir a min como diputado a falar. Entende? Porque eu, si quero, vou intervir, porque teño a capacidade e a potestade para presentar as iniciativas como deputado que queira. E, polo tanto, cando queira debatir con vostede, vou non facer. Pero sabe o que lle digo? Que non teño ganas, nin con vostede, nin con ningún de vostedes. Porque non me apetece. Xo teño demostrado outras veces e non teño nada que demostrar. Vale? Que lle quede claro. Pasamos ao seguinte punto, que é unha moción de Democracia Ourensana relativa ao restablecemento do servizo de bibliobús provincial para cubrir a carencia de bibliotecas municipais nas zonas rurais. Ten a palabra Democracia Ourensana. Hola de novo, gracias. Bueno, ahora, antes falábamos da auga, unha necesidade básica, vital, para o organismo, e agora vamos falar de libros, que podíamos dicir que é unha especie de alimento do espírito, non? Aquí voume volver dirigir ao señor Plácido, que hoxe teño a tomada con él. Usted sabe que hai as obras de misericordia corporales e espirituales, non? Na da auga, pois dábamos de beber ao sediento, en esta do bibliobús, pois vamos a, de alguna maneira, intentar enseñar al que non sabe, non? Bueno, bromas á parte. Teñen todos vostedes a moción,
A moción empeza falando un pouco da importancia das bibliotecas na nosa sociedade. Estou seguro que a todos vostedes o teñen claro, non habrá que insistir. Aquí hai un manifiesto da UNESCO sobre as bibliotecas públicas. A moción sigue falando do que significaron os bibliobuses en épocas pasadas da historia de España, concretamente empezando pola Segunda República, onde todos vostedes saben que, a parte dos moitos problemas e dos moitos conflictos que houbo na Segunda República, que desembocaron, como saben, pois nunha guerra de triste recordo, no caso concreto da educación e no caso concreto da educación de cultura, sí que podemos dicir que foi unha época de esplendor, florezoron diversas escolas, Giner de los Ríos, etcétera, etcétera, e estes bibliobuses, os bibliobuses dos que fala a moción que nos recorda pois ese aspecto da historia. E logo xa fala pois dos datos da actualidade. Hoxe en día en España funcionan 31 servicios de bibliobús repartidos en 11 comunidades. Tamén fala como en algunhas comunidades este servicio está máis presente que noutras, e tamén fala como na provincia de Ourense hasta ben pouco había un servicio de bibliobús fruto da colaboración entre a Xunta de Galicia e a Diputación, que se cancelou, e que fundamentalmente o que está pedindo a moción é que se recupere ese servicio de bibliobús. Como dicía ao principio, non fai moita falta que incida na importancia da cultura en xeral e dos libros en particular, pero, sobre todo, no ámbito rural, falamos tantas veces dos múltiples aspectos nos que o ámbito rural está discriminado con respecto ao ámbito urbano, e este é un deles. Se todo o mundo ten direito aos libros, pois no ámbito rural este dereito vese bastante mermado por razóns obvias. Unha biblioteca pública ten unhos costes, e os concellos moitas veces non están, como dicíamos tamén xa antes, en condicións de asumilos, non? Entón, a solución sería pois estas bibliotecas con rodas, as que chaman bibliobús, que podrían ir repartindo pois a cultura e os libros pois por toda a provincia, non? Os bibliobuses, pois ademais desta funcionalidade básica de suministrar pois libros a cidadanía, a rapaces, as persoas maiores. Sabemos que últimamente no rural, en gran parte do rural ourensán, pois moita da población está envellecida, pero iso non significa que non lean. De feito, é unha interesante alternativa de ocio para os adultos. Serían os profesionais deses bibliobuses, porque, claro, tamén xa se fala na moción de que, entre outras cousas, pois, os bibliobuses deberían ser atendidos pois, por profesionais, por bibliotecarios profesionais que souperan percibir as necesidades e as demandas concretas de cada pobo, de cada aldea, de cada vila, en términos de lectura, non? Xa se encargarían eles un pouco de saber escoller e incluso pois tamén de ser sensibles ás demandas neste sentido da cidadanía. Ademais deso, o bibliobús é un pouco como o que decíamos antes das fontes, un lugar de encontro, un lugar onde se pode facer actividades de animación, e que remataría pois con esa discriminación que sufre o rural con relación a capital, na provincia e as vilas grandes, de non ter pois un servicio tan importante para a saúde física, persoal e social da sociedade. Entón, a proposta concreta é instar a Xunta de Galicia a que, en colaboración coa Diputación de Ourense, establezca ou reestableza a actividade e o servicio de bibliobús na provincia de Ourense, de modo que se recorran diariamente as zonas que necesiten este servicio, facendo así real e efectivo o dereito de todos os cidadáns á cultura, un servicio, un dereito básico, como xa dixemos. De momento, nada máis. Gracias. Outros grupos que queren intervir, Benega. Moitas gracias, señor presidente. O peche de toda a biblioteca é sempre doloroso, pero cando afecta aos cidadáns máis desfavorecidos, pérdese algo máis que un servicio fundamental no acceso á cultura, á información e ao enriquecemento personal. Tamén se perde o dereito a ser iguais dentro dunha mesma sociedade. A Xunta de Galicia suprimiu o bibliobús de Ourense escudándose na vellez do vehículo e nuns resultados pouco satisfactorios
sen que pola contra arbitrara novas prestacións bibliotecarias no seu lugar. Para a Consellería de Cultura, a decisión obedeceu a un cambio de política na que non tiñan lugar os que consideraba servicios obsoletos no seu deseño, funcionamento e materiais. Destinado a cubrir os barrios periféricos ourensás e as zonas rurais da provincia, este bibliobús era froito da colaboración entre a Xunta e a Diputación, que compartían a titularidade e a xestión. A titularidade para a primeira e a xestión e ao personal para a segunda. Galicia, en xeral, e en Ourense en particular, conta ademais de cun índice de envellecemento moi superior á media, cun alto grado de dispersión poboacional, polo que a nosa provincia amosa unha especial aptitude para o desenvolvemento dos servicios de biblioteca móvil como instrumento de calidade máis eficaz na extensión da biblioteca pública á totalidade dos habitantes. Na provincia de Ourense, só o 68% dos concellos teñen biblioteca, e destas, o 78% non supera os 2.000 volúmenes. O decreto autonómico de refundición da normativa en materia bibliotecaria é un dos poucos que en España regula a presencia dos bibliobuses no sistema bibliotecario da súa comunidade. Con todo, de nada serve se estes non existen. O Estatuto da Autonomía establece que lle corresponde á comunidade autónoma a defensa e promoción dos valores culturais do pobo galego e atribúe a competencia exclusiva sobre as bibliotecas de interés da comunidade. O Goberno galego foi desenvolvendo durante os anos 90 unha serie de normas reglamentarias que permitiron despregar o sistema galego de bibliotecas tal e como hoxe se coñece. Non tanto, co paso do tempo, os cambios e as tendencias de evolución das bibliotecas galegas fixeron que quedara un pouco anclado no tempo e que necesite unha revisión e unha reelaboración dunha nova normativa que as regule e potencie. A Lei 5/2012 do 15 de xuño de Bibliotecas de Galiza aborda en 2 capítulos a definición da estrutura de rede de bibliotecas públicas, así como o réxime de prestación dos servicios bibliotecarios. A idea central do primeiro capítulo é a definición de 4 tipos de bibliotecas, segundo as súas funcións e o territorio que prestan servicios: bibliotecas centrais territoriais, bibliotecas centrais municipais, bibliotecas de proximidade e bibliotecas locais. As mallas do territorio que non sexan atendidas por estas bibliotecas deberán ser obxecto de atención por servicios bibliotecarios móviles, e para facilitar unha mellor determinación e concreción dos criterios de calidade da rede elaborase o mapa de bibliotecas públicas de Galicia, que é un instrumento planificador que se regula na propia lei. Esperemos que a doble contradición da realidade bibliotecaria de Ourense e da legislación galega con respecto á legislación nesta materia leve a reflexión necesaria para satisfacer os intereses dos cidadáns mediante servicios bibliotecarios suficientes e capaces. Nós, en función de todo explicado, entendemos que é a caída a proposta que nos trae hoxe Democracia Ourensana e vai a contar con o noso apoio. No momento nada máis. Moitas gracias. Grupo Socialista. Gracias, presidente. Esta iniciativa que hoxe nos presenta o Grupo Democracia Ourensana nos parece moi ventaxosa para a nosa provincia. Xa se dixo que o último bibliobús que foi eliminado por a Xunta de Galicia foi o que foi precisamente en Ourense, no ano 2007. Pero este servicio o temos que abordar en conxunto co abandono e castigo que padecen as bibliotecas municipais. As bibliotecas que temos nos nosos pequenos concellos. Son numerosos casos nos que nos nosos concellos, e non tan pequenos, algúns deles, sufrese unha falta de financiamento nos últimos anos, que levou a que o persoal estea, ademais, atendendo outras labores, abrindo o concello, abrindo instalacións deportivas. Eu creo que todos os que estamos nesta bancada e os que están nesa bancada que temos responsabilidades municipais saben do que estamos a falar. Non se trata de exageracións, trátase dunha realidade palpable. Non se dispón de traballadores para atender un servicio que debería ser especializado por falta de recursos da Xunta e, por suporto, por falta dunha rede de asistencia por parte desta Diputación. Como se acontece en outros lugares, como, por exemplo, a Diputación de Barcelona, que antes xa se falou dela. Para que entendan que se estou a falar, a Xerencia de Servicios de Bibliotecas da Diputación de Barcelona, sí, teñen unha Xerencia de Servicios de Bibliotecas. Asesore de apoio aos concellos na creación e desenvolvemento de servicios bibliotecarios. Igualiño que aquí. Insistimos outra vez máis no mesmo. Teñen oportunidade de asistir aos concellos da provincia. Teñen oportunidade de ser pioneiros en Galicia e crear servicios de asistencia en rede. Moitos dos que estamos aquí e temos responsabilidades municipais, o mellor queremos combinar estes servicios, o de Bibliobús e o de Biblioteca Municipal, porque temos que garantir, temos que garantir o acceso á cultura de todos e todas. Vivamos onde vivan, en esta provincia, sacando Ourense,
e unhas cantas villas. Todos somos concellos eminentemente rurais, que precisamos de servicios, como quen di, á porta da casa. Vou poñer tamén outro exemplo dunha comunidade e provincia ca súa mesma cor política. Na provincia de Zamora, comunidade de Castilla e León, un caso moi parecido ao noso, son 8% da poboación queda sen atender por servicio bibliotecario, entre o bibliobús e as bibliotecas municipais. Pero en Galicia, e precisamente Ourense, estamos ante a pescadilla que se morde o rabo. Non hai xente nas aldeas, e como non hai xente, non hai servicios. E como non hai servicios, non hai asentamento de poboación. Pero isto é responsabilidade dos que gobernan, non son maldicións divinas. E vou rematar xa dicindo que isto só vai dunha cousa que xa reiteramos varias veces, que é vontade política. Moitas grazas. Grupo Popular. Moi bons días. Gracias por a oportunidade de dirixirme a todos os deputados e deputadas nun tema tan interesante e apaixonante como é a cultura. Na miña primeira intervención, pois, farei un pequeno repaso do que eu entendo e despois farei as propostas que entendo por onde debe ir o tema. A proposta que traen hoxe, a min, pareceme sinceramente de outros tempos. Se realmente fose unha ferramenta útil para mellorar de xeito efectivo o nivel cultural dos seus veciños, teñan a seguridade que os alcaldes do rural, que coñecen a realidade como ninguén, terían exixido que non desaparecese e tamén o demandarían os usuarios. Teño aquí ao mellor estou errado, non sei se a desaparición do bibliobús foi no ano 2007, non sei se mo confirman os señores da cousa. Pois mire, lamento decirlles que gobernaban vostedes na Xunta. De verdade, isto me doi terriblemente que veñan aquí o Bloque e o Partido Socialista decir que cando foi no 2007, cando vostedes suprimiron este servicio tan importante agora. De verdade, a min daríame vergoña se efectivamente foi así a data, porque tamén podo ter dudas. Sinceramente, eu estou seguro que se fose tan importante, eu desde logo non entendía como os alcaldes, os de vostedes e os do meu partido, que deixasen de exixir que continuase. Pero, bueno, eu sempre penso viro de cara ao futuro. Os concellos veñen realizando unha gran labor para chegar a cultura aos veciños, empregando as estrategias que cada singularidade exixe. Coidamos que non precisan a tutela de ninguén. Han de ser eles quenes decidan as intervención e os cambios que deben introducir. Por certo, señor Ojea, os libros, sobre todo, pero a cultura non se transmite solamente a través dos libros. Verdad que está de acordo comigo? Hai moita xente que non sabe ler nin escribir porque, desgraciadamente, non tuvo a oportunidade e eu, cos que levo falado moitísimas veces, son tremendamente cultos. A veces danme verdadeiras leccións de cultura, porque me dan leccións de valores, leccións de respeto, leccións que, desde logo, eu aprendo todos os días deles. E a min apaixoame eso. Lamento, porque houberan sido moito máis cultos se houberan tido a oportunidade, como usted ben di, de acceder ao mundo da lectura, ao mundo maravilloso da lectura e ao mundo maravilloso do aprendizaxe dos libros. A cultura forma parte da vida, coincido con todos vostedes, coa das persoas. A súa mellora ha de ser froito dun traballo continuo e, dende logo, non pasa porque cada 6 meses un bibliobús acuda a un dos máis de 50 núcleos de media que conforman os nosos concellos. Por lo tanto, cando vostede me fala, señora portavoz do Partido Socialista, me compara con Zamora, lamento dicirlle que Ourense parecese moi pouco a Zamora. En algunhas cousas sí, noutras non. Porque hai concellos, por citar algún, hai concellos que sabe vostede, mellor que a min, ou tamén como a min, que teñen hasta 130 ou 140 núcleos de población. E eu a pregunta que lle fago, faríalle unha pregunta a todos vostedes, e ao autor da moción: cantos bibliobús serían precisos para chegar aos máis de 2.000 núcleos de población da nosa provincia e cantas persoas serían necesarias para implementar o que vostedes propoñen? Porque, ademais, desgraciadamente, os bibliobús había moi boa vontade, pero esas persoas especializadas no mundo da lectura e no mundo do ensino e no mundo da transmisión cultural, primeiro por un número e segundo por seus coñecementos, pois ao mellor non eran as verdadeiramente que podían facelo. De momento nada máis, e moitas gracias na miña primeira intervención. Abrimos unha segunda quenda. Democracia Ourensana ten a palabra.
Vamos a ver, di o señor Doval que a cultura non se transmite solamente polos libros. Claro que non. A cultura transmítese polos libros, polos discos, polos cadros, polas películas de cine, polas estatuas, pola música, e tamén pola conversación, e por vía oral. Pero a moción fala, pois do que fala, dun conxeito concreto de transmisión da cultura que son os libros. Eso non implica que se pense que o único xeito de transmisión de cultura sean os libros. Estamos falando do bibliobús e dun xeito moi concreto. O ideal sería que tamén que houbera unha pinacoteca móvil polos poblos, que trouxera de vez en cuando cuadros de Velázquez e de Picasso, lóxicamente, e que houbera o mellor, eu que sei, outro tipo de iniciativas culturales. Pero fálase do que se fala, que é, concretamente, do bibliobús. Deu unha impresión de que vostedes, ou vostede, pensa que o libro é algo anticuado. Fala como unhas propostas dos outros tempos. Voulle dicir o que respondeu Humberto Eco. Humberto Eco, cando lle preguntaron se pensaba que algún día iban a desaparecer os libros. Humberto Eco respondeu, dixo, mire, un libro é algo así como unha cuchara, un objeto básico. Estará sempre aí. Se fixéramos un viaxe no tempo, a miles de anos atrás, ou incluso hacia o futuro, un dos poucos obxectos que recoñeceríamos sería unha cuchara. Pode cambiar o diseño, un pouco máis grande, máis pequeno, máis estirado, dun material, de outro material, pero unha cuchara é un obxecto básico. Pois un libro é un obxecto básico que, por moito que despois haxa e-books ou outros procedimentos, por certo, o bibliobús non solamente fala na moción de que sexan libros no seu formato clásico, fala tamén de material multimedia e de outros xeitos de transmisión da cultura que poden ir no mesmo bibliobús. Vostede fala de que sería moi costoso chegar a cada núcleo de poboación. Tamén é moi costoso chegar a cada núcleo da poboación a recollida da basura ou a recollida do aceite doméstico. Sin embargo, pois non queda máis remedio que facelo porque son dereitos que se teñen que recoñecer da población. Pois se entendemos que a cultura é un dereito, pois habrá que facer o mesmo esforzo cos libros que coa recollida da basura. Digo eu, fala de que no pasado, o mellor, o persoal que atendía ese bibliobús non era o máis axeitado, pero na moción fálase de que a nosa proposta é de que eses bibliobuses estén atendidos por persoal cualificado. Que no pasado non os tuveran, bueno, non temos culpa, pero hai unhas carreiras moi concretas que son para eso, para manexar os libros, para bibliotecarios, archiveros, que manexan perfectamente os códigos CDU, e están para eso, esos técnicos. Entonces, nós o que propoñemos é algo tan sinxelo como que se restaure ese servicio que, como dicían os compañeros, funciona noutras comunidades. Hai entrevistas e estudios que os pode atopar en internet acerca do grado de satisfacción que teñen os cidadáns onde existe ese servicio, e realmente é un verdadeiro servicio. Lóxicamente, o hábito dos libros, o hábito de lectura, algo hai que fomentalo, porque iso é tamén como o hábito da cultura e do ensino. Se usted lle pregunta a un rapaz pequeno se quere ir á escola, o máis seguro é que lle responda que non. Pero habrá que facer algún labor tamén de fomento, porque hai unha grande diferencia entre unha sociedade cuyos membros leen libros, de unha sociedade como hábito habitual, de unha sociedade na que non se lee. Iso me parece a min que vostede, que ademais é educador profesional, creo que non teño que convencelo deso. Mire, voulle contar unha anécdota, porque xa que estamos así en plan anécdotas. Hai un escrito de Virginia Woolf que me gusta moito. En ese escrito están no día do xuicio final. Están ali no valle de Josafat, juzgando a vivos e muertos e todo eso. E entonces está Dios con San Pedro e estálle preguntando a cada uno de los grupos de justos que premio lle dá, non? Entonces dice, bueno, aí vienen los que hicieron, bueno, hicieron tal, los que estaban en las ONGs, a esos que le damos, pues le damos esto. Entonces iban lle dando a cada un premio por haber sido justos. E de repente pregúntalle Dios a San Pedro, e esos que vayan aí, quenes son? E dice, esos son os que leen libros. E dícelle Deus, a esos non podemos darlle nada, eses xa teñen o mellor que hai. Con eso, non sei se lle dou algunha idea acerca da importancia dos libros e acerca da importancia de restablecer
este servicio. De momento nada máis, gracias. Benega. Moitas gracias, señor presidente. Bueno, eu moi brevemente, simplemente daballe moita importancia ao portavoz do Partido Popular neste punto o feito de que o bibliobús se suspendera no ano 2007 co infausto goberno bipartito, parece ser. De todas maneiras, eu non sei se nos deu o argumento cambiado ao revés ou se intercambiou, porque primeiro quitaballe importancia, dicíalle, contestando á moción que era algo, non sei se foi arcaico o que dixo, é dicir, quitaballe importancia á propia moción e á propia existencia do servicio, e despois a continuación rasgaba as vestiduras de que un goberno bipartito no ano 2007 suprimira este servicio que, por o que se ve, parece ser que a partir dese momento era esencial. Entonces non sei moi ben a cual dos dous argumentos quedarme. De todas maneiras, casi me quedo máis no de quitarlle importancia, vendo que despois, entre o 2007 e o 2018, pasaron 11 anos, dos cuales pois xa levamos, non sei se son 8 ou 9, de goberno do Partido Popular, e non tuveron moita ansia de restaurar ese dano histórico feito por o goberno bipartito á provincia de Ourense. En 11 anos, ben tempo tuveron de poñelo a funcionar se realmente lle daban esa importancia ou a importancia que desde outros partidos si lle vemos. Despois tamén nos dicía que se realmente fora algo importante, nese argumento que eu non terminei de pillar, pois sería algo demandado por os veciños e por os alcaldes. Home, non vexo a moitos alcaldes preocupados. A cultura, desde logo, é un tema trascendente, xa se explica na moción, xa o dixo Armando, pero non nos vexo como un tema moi prioritario precisamente a hora de, por exemplo, plantexar procesos electorais ou cando nos estamos achegando ás eleccións. Eu creo que todos os alcaldes, porque é a miña experiencia, o que lle piden á Diputación é que lles mande a brigada de obras para tapar uns baches, asfaltar un tal, poñer unhas farolas, poñer uns bancos, porque saben que é o que lle vai a dar os votos, e non nos vexo demandando pois librerías ou bibliobuses neste caso, ou obras de teatro ou eventos musicais, etc. E despois tamén dice cantos fan falta. Pois mire, eu non o sei. Eu creo que non o sabe naide hoxe aquí quantos farían falta, pero é que tampouco necesitamos, eu creo, bibliobuses para estar todos os días en todos os núcleos de población da provincia de Ourense. O que necesitamos é un servicio complementario á rede que xa existe. E seguramente non haiga nin que chegar todos os días, nin posiblemente todas as semanas, nin seguramente a todos os núcleos, porque hai núcleos que xa, pois, a rede de bibliotecas que existen fundamentalmente nas vilas, nas cidades ou na cidade, nas vilas e nos núcleos máis grandes, pois os núcleos de alrededor xa teñan cuberto ese servicio. Entón, haberá que estudiar ou habería que ver en todo caso que núcleos se deberían cubrir e complementar esa rede para chegar realmente a dar esa cobertura do 100%, que é o que eu entendo que se demanda na moción cun servicio como Bibliobús que complementaría a rede que actualmente existe. Nada máis, moitas gracias. Grupo Socialista. Gracias, presidente. Eu, nada, dous datos. Somente decir que o que entendimos todos que se presente con esta moción é un servicio complementario máis, non un servicio que ben decía antes os que me antecederon a palabra, non un servicio que teña que chegar a todos os rincóns. Pero tamén decir que sí que é verdade que todos e todas sabemos como están as bibliotecas municipais. Todos e todas sabemos que os concellos de menos de 5.000 habitantes non temos entre as nosas competencias ter unha biblioteca municipal. E algúns que temos, os horarios que temos de apertura ou que non temos, moitos casos que non temos apertura, sabemos por que non temos apertura, porque non temos persoal que atendan. E non podemos obrigar unha persoa, obrigar ou decirlle a alguén que está abrindo o concello que tamén vai abrir a porta da biblioteca ou que este ali atendendo e que vai a pechar. Outro punto que tamén quería decir, mire, non sei se sabe que o Servicio de Biblioteca da Consellería da Xunta de Galicia, a rede de bibliotecas funciona actualmente con 3 persoas. Non sei se sabe que os orzamentos da Xunta de Galicia para o ano 2018 baixan, con respecto ao 2017, 14% destinado a bibliotecas públicas. Dende o ano 2012 se reduciu máis de 50% neste dato. Eu solo decir que nós o que queremos que este servicio é implementar máis un servicio que temos os concellos, que algún funcionan, outros non funcionan ben, é unha implementación máis. Non sei cal é o problema que lleve vostede. Nada máis, moitas grazas. Grupo Popular. Mira, si dou resposta a todos vostedes. En primeiro lugar, porque é o que máis me chamou a atención, eu, desde logo, teña usted a seguridade de que se alguén ama os libros, casi tanto como a min, ese son eu.
usted non interpretou o que eu quixen decir ou eu non me expliquei ben, pero desde logo eu non dixen en ningún momento que a transmisión de coñecemento de cultura precisamente non fose a fonte quizá a máis importante, unha delas, os libros. A única cousa que dixen é que, ademais dos libros, existen outras formas de transmisión de coñecemento. Por lo tanto, despois direi o que me refiro cando falo de outras épocas, cando faga a miña intervención, máis tal hora estou contestando tamén. O que dice, eu sencillamente me referín a vostedes porque puxaron o grito no ceo por a suspensión das bibliotecas, do bibliobús. E a única cousa que lles decía, lles viña a decir que si eran tan importantes que me sorprendía que vostedes, naquel momento, non puxaran o grito no ceo por a súa suspensión. Eu non dixen en ningún momento que non fose necesario implementar máis medios máis en materia de cultura. Eu iso non o dixen. En cuanto, tamén lle teño que decir que fala vostede de libros, pois mire vostede, cando fala vostede dos concellos, a mí me houbera agradado moito que aquela inversión importante que fixeron desde a Consellería, que vostedes tiñan naquel momento a responsabilidade na Xunta de Galicia, non o invertiran e nos lo enviaran aos concellos que, aínda que non dispuxáramos dunha biblioteca, pois algúns, outros témola, porque creemos no importante da cultura, pois houbera sido importante aumentar o número de volúmenes que tiñamos os concellos. Pois non sei a onde foron. A mellor están guardados aínda. Se están guardados, por favor, eu lles pediría que os responsables actuales que nos los enviaran, porque serían ben recibidos. Porque, ademais, estou seguro que serían libros en galego, libros tremendamente interesantes, porque me consta que unha conselleira, cando fai unha inversión en libros, así, moi directamente, ao avala, pois seguro que fixe unha gran inversión en libros tremendamente importantes. En cuanto ao tema que me din dos alcaldes, teña usted cuidado, porque seguro que se equivoca cando generaliza usted. Eu estou seguro que os alcaldes de todos os grupos, os do Partido Popular e os que pertenecen ao seu partido, desde logo, a súa maneira, pensan que a cultura é tremendamente importante. E deixese usted xa desas tonterías para min de que si piden antes das eleccións que lle manden para votar a hormigón. Non, está usted cerrado. Seguro que está usted cerrado. Dígollo de corazón. Cada unha a súa maneira, pero desde logo lles preocupa. Que pasa? Que a veces non é a través só das bibliotecas. Hai moitas outras formas de facer, de avalar o da cultura e de poñer en marcha medidas que melloren os coñecementos dos cidadáns. E vostede sabe perfectamente cales son. E voulle poñer o exemplo do meu concello. Solamente recoñecía un concello que era o de Xinzo, que tiña un proxecto de educación de adultos fai máis de 25 anos. Pois o meu concello, desde fai máis de 25 anos, funciona un proxecto de educación de adultos que non somente serviu para elevar o nivel cultural das persoas, sino que serviu para moitas outras cousas. Por exemplo, para crear un servicio de proximidade, seguro que para defender a ultranza un colexio para que fora o mellor do mundo, me entende? Todo eso é así. Entón, por tanto, teño usted que eu e no meu concello a cultura e a educación forman parte da forma de gobernar. O sea que, por tanto, posiblemente o generalizar cousa. Pero, ademais, teño que decirlo, estou seguro que todos os alcaldes fan o posible para mellorar o nivel cultural dos seus cidadáns, porque saben da importancia que ten. E cada día máis. Eu estou seguro que é así. Non teño a visión que vostede dice. Dos que pertenecen ao seu partido, dos que pertenecen aos outros partidos, ya todos, e tamén dos que pertenecen ao meu. Deixe usted de pensar que os alcaldes pensan así. Usted pense por usted, non pense por como pensan os alcaldes. En cuanto ao tema que me decía a deputada, estou de acordo que efectivamente fan falta máis medios, pero eu creo, eu empezaría sempre por crear primeiro unha biblioteca municipal antes de mandar un bibliobús por os povos, porque iso podía ser complementario, pero primeiro fagamos o máis fundamental, que é crear unha biblioteca, que a veces incluso hai que facer un buso dos medios que teñen, porque nos colexios, moi importante, nos colexios, teñen unhas bibliotecas e os nenos, como despois na miña intervención farei especificamente, o abordarei, pois fan un gran papel de dinamizadores da cultura. Falaba vostede da Deputación de Pontevedra. Sabe vostede canto... Perdón, de Pontevedra, de Barcelona. Tamén podría falar de Pontevedra, que seguro que triplica a esta en orzamento. Ten nin máis nin menos que... ten 4.000 traballadores a Deputación de 1.100 millóns de euros de orzamento e ten 311
concellos. O sea, que non comparar a veces, por iso, cando fixeron a comparativa con Zamora, non se parecen nada. Hombre, eu coñezo a realidade de Ourense, quizá menos a de Zamora, pero de Ourense coñezo. Xa dixen antes que había concellos aquí que teñen 128 núcleos de población. Ahora vou ceñir xa a miña intervención a que tiña. 4.000. Ben, bueno, na miña... Vou agora ao que trae aquí, porque si todos, señor presidente, si todos interveñen, pois é difícil de... Pídolles, por favor, que... Xa o sei. A filosofía da moción que vostedes presentan puido ter cabida nos anos en que se puxo en marcha. Iso era o que me quería referir. O gallá, e digo así tamén eu, nunca tivera que ver a luz, por haber existido outros canles de acceso á cultura dende un Estado democrático e de dereito. Usted falou antes de Ginés de los Ríos. Evidentemente, Ginés de los Ríos dixo saquemos as aulas á calle, que é moi importante. E iso sería tamén, estaba pensando en elevar o nivel cultural das persoas, non solamente a educación formal. Na actualidade existen bibliotecas que son referente polo seu funcionamento e actividade. Eu teño que facer aquí, pois fago esta referencia porque evidentemente non decir que as bibliotecas xogan un papel importante de transmisión de cultura é que pois non hai aínda en todos os concellos, pero eu confío en que non tardará moito en que todos os concellos dispoñan delas. O que pasa é que tiñan prioridades e seguro que algúns tuveron que ir a donde máis lle exixen os seus veciños. E vou decir exemplos, a de Verín, que ven de ser galardoada polo Ministerio de Cultura como a mellor biblioteca do Estado, co premio María Moliner. A de Celanova, a de Pereiro de Aguiar, que teño que decirlo, que funciona perfectamente ben, e non desde logo non solamente cos libros, sino con outras actividades tremendamente importantes para toda a población. A da comarca da Limia, por citar algunhas. Na actualidade, transmítese coñecemento e tense acceso á cultura por multitude de vieiros bastante máis axeitados que os que vostedes propoñen. A totalidade das nenas e dos nenos, como non pode ser de outro xeito, están escolarizados e os centros educativos contan cunhos fondos bibliográficos bastante axeitados, nunca en demasía, e outros medios tecnolóxicos que enriquecen os seus coñecementos e a súa autoaprendizaxe. No século XXI, se se pretende dar resposta a unha sociedade diversa como a actual, no eido cultural e educativo, si cabe aínda máis, é imposible facelo con ferramentas arcaicas. Debemos ter presente que os tempos actuais, o de hoxe, mañá será moi antigo. Os alumnos son axentes dinamizadores da cultura e unha ponte entre a escola e a familia, e viceversa. En definitiva, non solamente entre a escola e a familia, senón entre a escola e a familia, a su vez a familia e a sociedade. E dun xeito especial, no eido das novas tecnoloxías, a interacción beneficia a todos, tamén o alumno. O centro de inteligencia, o centro interxeneracional, que está a piques de comenzar a prestar servicio na nosa provincia, estamos seguros que será un referente de convivencia e transmisión de coñecemento e valores. O presente e moito máis o futuro pasa por ese modelo, polo que dende o equipo de goberno estamos a traballar en proxectos innovadores que realmente den resposta axeitada á demanda actual. O obxectivo é que os veciños teñan non só acceso ao mundo da cultura, senón tamén aos avances científico-tecnolóxicos. Para que así sexa, é imprescindible un compromiso comunitario. O desenrolo actual de todos os sectores e niveles da sociedade fai imprescindible operar dende a máquina, polo que temos que facer posible que os usuarios poidan facer uso delas. Lograr que perdan o medo, iso contribuirá, sin dúbida, ao enriquecemento cultural dos veciños, con independencia do lugar no que residen. O exposto explica claramente as razóns polas que votaremos en contra da súa proposta. Nada máis e moitas gracias. Breve turno de peche, Democracia Ourensana.
Bueno, xa vexo que o Partido Popular vota en contra de levar os libros a todos e cada un dos rincóns da provincia de Ourense. Fala o señor Doval da tecnoloxía, lóxicamente, a xente terá que aprender a manexar internet, terá que aprender a manexar tablets, pero, como dicía, os libros sempre están aí. Mire, teño aquí apuntadas unhas cuantas cosas para comentar. Dicía o señor Ramiro que os alcaldes estaban máis preocupados en que lles levaran a recollida de basuras e todo eso. Creo que foi Churchill que dixo a diferencia entre os estadistas e os políticos, non? Os políticos pensan nas seguintes eleccións e os estadistas pensan na seguinte xeneración. Claro, levar libros, o efecto de levar libros aos povos vese na seguinte xeneración, claro, non se ve nas seguintes eleccións. Ese é o problema. Estamos na cultura da inmediatez, non? Entón, claro, as seguintes eleccións son dentro dun ano, dentro de 4 como máximo. Lóxicamente, o efecto da lectura e o efecto da transmisión de cultura funciona a un plazo máis largo e por eso non ten a prioridade que ten, pois, por exemplo, que dicía Ramiro, non é vendible, digamos, en términos electorais. Voulle dicir outra cousa, falaba da dificultade de levar os libros. Na Primeira Guerra Mundial, que eran unhas condicións bastante máis duras que as que temos hoxe na provincia de Ourense, nas trincheras da fronteira entre Francia e Alemania, os estados fixeron un esforzo enorme, e iso pode consultalo en internet, en levar libros ao frente para os soldados. Recopilábanos da población, voluntarios, pode analizar ese aspecto da historia da Primeira Guerra Mundial, que é fascinante, como se volcaba a población en donar libros para levar aos soldados. E tiñan que leválos en camións e en unhas condicións nos que tiñan que sortear bombas, bombardeos, disparos, etcétera, etcétera, para manteñer, entre outras cousas, a salud psíquica dos soldados, para encher tempos mortos e para que non perderan, digamos, a súa dignidade de personas polo feito de estarse matando uns a outros. Nesas condicións pode comprobar a gran cantidad de millóns de libros que foron repartidos nas trincheiras. Bastante máis difícil de facer que nas condicións actuais. Pero, claro, había outra vontade de facer as cousas, non? Dice que os rapaces teñen biblioteca nos colexios. Eu tamén estudei nun colexio e tamén tiña libros na biblioteca. E viña aquí, nesta casa estaba a biblioteca onde eu viña de neno, aí onde está o rexistro. Aí estaba a biblioteca na que eu e moitos outros pasábamos despois das clases, moitas horas lendo. Había un señor que tiña uns bigotitos así que parecía dali, moi atento, cubrías a túa ficha e traíache o libro. Facíame moita gracia porque me trataba de usted. Eu era un rapaz de 10 anos ou de 11 e tratábame de usted para traerme os libros. Era un ambiente verdadeiramente fascinante o que había nesta casa, aí onde se entra polo rexistro, que era a biblioteca de aquí, antes de que a levaran para onde está ahora, ali na calle Concejo. Bueno, eu penso que non hai moito máis que decir. As actitudes están claras. As prioridades de cada grupo político neste caso concreto da transmisión da cultura a través dos libros tamén quedaron bastante ben aclaradas, e sencillamente pois que a xente do rural, entre os outros moitos aspectos en que está discriminado, dos que xa temos falado moitas máis veces, que se non hai sucursales bancarias, que se non hai o rexistro, que se non hai os puntos de atención continuada, que se non, etcétera, pois agora hai que engadir pois un aspecto máis que é a dificultade para acceder pois a lectura de un número suficientemente grande de libros, porque non basta con que haxa 4 ou 5 títulos por aí espallados ao azar, non? A xente debería ter accesibilidade a outra cantidade e calidade de libros que a que ten. A xente do rural, me refiro. Nada máis. Moitas gracias. Rematado o debate, sométese a votación esta moción. Votos a favor da mesma? Votos en contra? Abstencións? Queda rexeitada. Pasamos ao punto 11, que é a moción do BNG respecto das verteduras no río Támega. Ten a palabra o grupo do BNG, cando queira. Moitas grazas, señor presidente. Desde o BNG temos denunciado reiteradamente tantos incumprimentos e danos en múltiples aspectos ambiental, viario, etcétera, das obras do AVE,
como as deficiencias de que a xestión e a actuación de boa parte dos nosos ríos se pertenza ao Goberno central, nomeadamente nas comarcas aglutinadas baixo a distribución provincial de Ourense. Unha vez máis, o pasado martes 8 de maio, e non é a primeira, conforme consta por denuncias públicas feitas xa non pola organización nacionalista, non por nós, senón tamén por colectivos de defensa do medio ambiente e do territorio, produciuse novamente unha vertedura que afectou ao Támega. Na data referida, 8 de maio, produciuse unha vertedura ao río Cabras, afluente do Támega, vertedura que a todas luces parece ser procedente das obras do AVE. Neste sentido, compre recordar que a maioría das verteduras prodúcense cando teñen lugar treboadas ou choivas intensas na zona, o cal parece indicar algún tipo de carencia canto ás medidas de prevención e contención, mas aínda existe a sospeita de que a concorrencia deste tipo de condicións climáticas poida ter sido aproveitada para baleirar balsas con depósitos e que podería explicar a observancia de presunta contaminación producida por lodos, xa que as augas presentaban unha cor grisácea ou un marrón. Hai que engadir que boa parte do territorio potencialmente afectado por estas verteduras ten diversos grados de protección e figuras de protección como a propia Rede Natura. Mais aínda, segundo lle foi transmitido ao Grupo Parlamentar do BNG, no ano 2015 a Adega realizou unha analítica na que se detectou a presencia de metais pesados. Compre recordar que após a vertedura do 8 de maio, que chegou a ser visible no paso do Támega por Verín, as autoridades do propio Concello desenvolveron unha serie de actuacións de vigilancia e posta en común na procura dunha solución. Así mesmo, a Mancomunidade sumouse a esta vontade. Porén, alén da implicación municipal, desde o BNG, á luz destas cuestións, consideramos que a Xunta de Galiza e a Consellería competente deben centrar esforzos nesta cuestión e deixar de ignorar un problema ambiental potencialmente grave que mesmo pode ter repercusións na saúde pública. E, finalmente, compre recordar tamén a distorsión que supón na xestión e nos usos do Támega, tanto por parte da veciñanza como do tecido asociativo como dos termos municipais, a anomalía de non pertenecer a unha institución galega. Das 4 vacías existentes en Galiza, a Xunta de Galiza só conta con competencias exclusivas na vacía hidrográfica Galicia Costa. A demarcación hidrográfica do Douro é de xestión exclusiva do Goberno central. Nos plantexamos 2 acordos que xa foron ditaminados favorablemente na comisión, que serían instar a Xunta de Galicia a iniciar un estudo e investigación propia sobre as condicións ambientais e sanitarias do río Támega e afluentes a respecto do impacto das obras que o AVE ou algún tipo de industria puderan estar a ter no mesmo. Con base a este estudio, promoverase un plan de restauración integral a consensuar cos municipios implicados. En segundo lugar, demandar do Goberno central o traspaso das competencias da demarcación hidrográfica do Douro. De momento, nada máis. Moitas gracias. Democracia Orensana. Hola, gracias de novo. Bueno, na moción na que se falaba das fontes, xa falamos da abondo acerca da importancia da auga, das súas condicións de salubridade, do seu necesario control sanitario. Naquela moción falamos en términos xerais, pero aquí estamos falando dun caso concreto, do río Támega, pero é aplicable todo o que dixemos en aquel momento, non? Acerca do dereito dos cidadáns a auga en bo estado. Entonces, claro, tal e como xa fixemos tamén na comisión, en coherencia coa importancia en general que lle damos a todo o que ten que ver co medio ambiente, porque en Democracia Orensana somos conscientes da importancia do medio ambiente, falamos con moita frecuencia de aspectos ambientais, de contaminación química, contaminación acústica, contaminación visual, etcétera, etcétera. Temos a nosa sensibilidade en relación con estes asuntos e, lóxicamente, hai que votar a favor desto, instar a Xunta de Galicia a iniciar un estudio e investigación propia sobre as condicións ambientais e sanitarias do río Támega e os seus múltiples afluentes respecto do impacto das obras do AVE ou algún tipo de industria, porque tampouco parece ser que está formalmente probado que a cousa veña das obras do AVE. Lóxicamente, tamén pensamos que non todo se ten que quedar nun estudio e nunha investigación, sino no resto de medidas que haxa que terminar por tomar para garantizar, como dicíamos antes, a perfecta salubridade da auga que consumen os cidadáns desa comarca. E despois fala de cambiar as competencias na cuenca concreta do Támega, que son competencias da cuenca do Douro, do Duero.
lóxicamente, parece ser que o feito de que este tan aislada, tan inconexa a Cunca ou a Bacía, como di a moción do Támega en relación co resto da parte española da Cunca do Doiro, pois seguramente fai que o teñan moi abandonado. O Támega, como saben vostedes, é un afluente do Duero. Estou seguro de que todos os que son aquí da miña edad lembran perfectamente os afluentes, non? Antes falábamos co señor Doval da cultura e das escolas. Os da miña xeración obrigáronos a aprender perfectamente os afluentes, non? Afluentes del Duero pola derecha, Ucero, Pisuerga con Carrión, Arlanza, Arlanzón, Valdevedén, El Sequillo, Esratera, Túa, Támega, etc. Ben, pois, isto tamén lle pode dicir Plácido, estou seguro que lle pode dicir Rosendo, e estou seguro de que lle pode dicir o médico da Teixeira, porque todos os que temos sobre esta edad podemos lle dicir os afluentes dos ríos todos. Non nos quedaba máis remedio que aprendelos así. E a Támega, efectivamente, como acabo de dicir nese recital que ven desde as tinieblas da infancia, é un afluente, non como o río Limia, que é, como do que falamos antes, un río que desemboca directamente no mar, concretamente en Viana do Castelo. Este é un afluente e iso fai, pois, o afluente do Doiro, e iso fai que teña esta consecuencia administrativa, non? Que dependa dun poder lonxano como é unha confederación hidrográfica que creo que ten a sede, non me faga moito caso, pero creo que por Valladolid ou por ali. Entón tamén vemos a caída, moi a caída, que se traspasen as competencias en relación ao río Támega. Hai algún afluente, hai algún río máis por aí, por na provincia de Ourense, concretamente o río Mente, que terán visto cando van hacia Gudiña, viaduto del Mente, non? Que penso non, é un río que desemboca tamén, é un afluente doutro, que vai ao Duero. Non sei se na moción do BNG pois tamén o millor se involucrarían eses outros regatos ou eses outros ríos que tamén pertenecen á Confederación do Duero, inda que non sexan o Támega. Pero, bueno, no caso concreto do Támega, que pasa por poblacións importantes, e no que ao millor no futuro o veciño país de Portugal nos podería pedir responsabilidades, porque hai que ter en conta que un vertido no Támega acaba afectando tamén a poblacións importantes do país veciño, como é Chaves, que ao millor, pois non sei, ao millor hasta acabamos tendo algún conflito diplomático con Portugal por culpa deso. Por eso vemos a caída tamén a petición a segunda petición da parte do acordo, que é o cambio de competencias nesa materia. Moitas gracias. Grupo Socialista. Bos días a todas e todos. Nos estamos totalmente de acordo cos acuerdos que se propoñen nesta moción. Ao mellor discrepamos un pouquiño na exposición de motivos. Discrepamos por varias razóns. Os que somos dali sabemos que agora mesmo non hai ningún tipo de balsa nas obras do AVE. Posiblemente eses vertidos que se produciron, que non foron vertidos senón arrastres das obras que se están facendo, os camiños que están facendo para o puente pola zona de Laza, pois que a chuvia eso o trasladen ao río. Tamén creemos que incluso na propia obra, a dirección de obra e os de Seguridade e Salud debían prever precisamente construir unhas balsas para decantar eses lodos cando baixan por os ríos. Porque hai unha zona que deben ser pois de 300 metros de desnivel que están facendo camiños en zigzag, e esos son todos camiños novos para acceder ao puente. Eso significa que cando ven moita agua arrastra os vertidos, arrastra o lodo. É máis problemático, sobre todo tamén a parte da posible contaminación do río e sobre todo sobre a fauna piscícola que sí que está desaparecendo do Támega desde que están as obras do AVE. É verdad que ese día o río iba dese color, como foi en Campos na outra confederación cando andaban tamén desterrando por ali aqueles montes. É verdad que tamén non é a primeira vez que vai o Támega así, co cual os vertidos existen. Por eso digo que estou totalmente de acordo cos puntos. Tamén me consta que a Confederación do Duero
sí que fixo análisis desde, precisamente, desde o último pueblo que debe ser Fece, Raval, hasta Laza, que fixo unhas análisis e, en principio, non tería ningún tipo de problema para o consumo da agua. O que sí, xa digo, a fauna piscícola sí que corre un grave peligro. O segundo punto que é de que a distorsión, máis que a nós que vivimos ali non sabemos a distorsión, non sabe nada da distorsión que nos ocasiona. De feito, nunha reunión, os alcaldes da Mancomunidade co presidente da Confederación do Duero incluso se había chegado a un acordo de que abriran como unha delegación na comarca de Verín da Confederación do Duero. Porque, ademais, o Támega, inda que desemboca no Duero, a verdade é que non pasa por nada da Xunta de Castilla e León, senón que pasa de territorio galego, pasa a territorio portugués. Fíxense vostedes se o abandonados que estamos, que fai como 3 anos ou así, pegoume por enviarlle un escrito á Confederación do Duero pedíndolle o arreglo dunhas fosas sépticas. E contestaronme a Confederación do Duero dicindo que esas competencias estaban traspasadas a la Junta de Castilla e León, por lo tanto que me dirigiera a ellos a pedirle la subvención. Fíxense hasta onde. Que máis quixéramos nós que eso, e por eso estamos de acordo con eso. O que fixen foi mandarlle un planiño de situación onde se encontraba Castro do Val para ver se enteraba. Por eso que estamos totalmente de acordo, ainda que discrepo un pouquiño da exposición de motivos por non estar na realidade. Os que estamos ali estamos vendo as obras e vendo as cousas, pois ao final sabemos do que vai. E claro, falar de rotura de balsas, cando eu creo que a posibilidade de que non fora era precisamente construir unhas balsas para decantar, por iso digo que non podo estar de acordo coa exposición, pero sí cos acordos. Grupo Popular. Gracias, presidente. Moi bo día a todos. Bueno, a miña intervención vai un pouco da liña da que acaba de facer o compañeiro e a colega alcalde da comarca, porque, como el ben di, somos os coñecedores de como é a situación do Támega, as liortas que temos ca Confederación Hidrográfica do Duero e cual foi a situación do día 8. Señor Rodríguez Suárez, dixémolo na comisión informativa e decímolo agora. O voto do noso grupo vai ser a favor dos acordos que aquí propoñen nesta moción, a pesar de que en algún caso son pois un brindis ao sol ou unha carta aos Reis Magos, agora explicarei o porqué, e tamén advertíamos na comisión pois a demagoxia política que fan na exposición de motivos. Falan de que os vertidos foron procedentes das obras do AVE, falan dunha analítica do ano 2015 e falan tamén das actuacións que fixo o Concello de Verín e que parece non que só fixo o Concello de Verín. Por que digo que os acordos, a pesar de que vamos a votar a favor, son unha carta aos Reis Magos? Pois ben, no primeiro, falan vostedes de instar a Xunta de Galicia pois a dúas cousas: a iniciar un estudio de investigación e despois a promover un plan de restauración integral a consensuar cos municipios implicados. Imos instar a quen agora non é competente. Entón, ten moito sentido eso? Bueno, habrá que debatilo. De todos xeitos, bueno, instémola, non? Con respecto ao punto número 2, din vostedes demandar do Goberno Central o traspaso das competencias da demarcación hidrográfica do Duero. Xa falou quen me precedeu na palabra do Grupo Socialista, que efectivamente temos unhas discrepancias moi importantes na comarca ca Confederación Hidrográfica do Duero. Pero vostedes aquí non din a quen van a traspasar. A quen lle pedimos que as traspasen? A Xunta de Galicia, a Diputación, a Confederación Hidrográfica Miñosil, os concellos? A quen lle pedimos? A quen estamos pedindo que fagan ese traspaso de competencias? Por outro lado, na exposición de motivos falan vostedes, relatan pois as actuacións que se fixeron dende o Concello de Verín. Eu quero dicirlle que neste punto non pretenda vostede pescar en río revolto, porque, bueno, os 7 concellos da comarca, neste e noutros puntos, pois estamos unidos, froito deso, xa en outubro do ano 2016, asinamos os 7 concellos e a Asociación Cultural Monterrey unha declaración de Verín sobre o medio ambiente e o río Támega, no que pedíamos e exixíamos melloras tanto no medio ambiente e o seu paso do río Támega.
Nese mesmo día 8, no que se produciron eses vertidos que aínda non se sabe a orixen ou a procedencia dos mesmos, eu, como alcaldesa do Concello de Oimbra, un dos que pasa o río Támega, o que fixen foi estar en contacto telefónico durante todo o día, tanto co alcalde de Verín como co alcalde en funcións nese momento, para ir vendo cual era o estado do Támega as distintas horas e dependendo do tramo no que pasara. Nese mesma tarde tamén estiven en contacto telefónico co presidente desta casa e co deputado de Cooperación, que foron os que encargaron unha analítica a Coourense, da que agora lle falarei, e tamén en contacto telefónico ca Confederación Hidrográfica do Duero, porque hasta o día de agora son responsables do cauce do Támega. E tamén, por suposto, din conta o Servicio de Protección da Natureza. Ese día 9, por a mañá, o día seguinte, remitimos, vostedes presentan a moción o día 15, pois dentro do Concello de Oimbra, o día 9, remitimos a Confederación Hidrográfica do Duero, con sede, como dicía o señor Ojea, en Valladolid, que nos queda moi distante, non só idiomáticamente, sino en moitos outros aspectos. Solicitábamos, por ser a entidade responsable da xestión medioambiental, con especial atención á preservación dos recursos e á calidade da auga do río Támega, solicitábamos desde o Concello de Oimbra 3 cousas. Unha, que realizaran os análises necesarias da auga e da súa fauna para coñecer o alcance da contaminación e poder adoptar as medidas correctoras. 2, que investigaran a orixe dos feitos, porque non está probado nin demostrado que sexa consecuencia das obras do AVE. E terceiro, exixiron a mellora da vigilancia e control exercida pola Confederación Hidrográfica, posto que ten a tutela das augas do río Támega, do dominio público hidráulico e do control dos vertidos que se efectúan ao río, adoptando todas as medidas para que non se volva a producir. Como digo, este escrito remitímolo o día 9 á Confederación Hidrográfica do Duero. Falaba que dende a Diputación se encargou unha analítica que a fixo a Coourense. Teño aquí unha copia do informe da analítica que di que a Diputación de Ourense encomenda a Coourense para comprobar o estado do río e a toxicidade do mesmo. Así pois, o día 9 de maio realizas unha inspección do río Támega, incluído unha toma de mostras e medicións in situ. Fixeron unha toma de mostras no Támega ao seu paso por Laza, que é onde nace, o seu paso por Verín e o seu paso por Oimbra. Os parámetros que miraron foron pois o pH, a conductividade, a turbidez e o oxígeno disolto, sendo todos eles estando en valores dentro da normalidade. Chama a atención a conductividade porque é moi baixa e cando hai metales como algunha outra persoa anda dicindo pois por aí en algún medio, normalmente a conductividade é alta, cousa que aquí non se produce. En cuanto aos metales pesados, tamén fixeron nesta analítica, controlaron o ferro, o manganeso e o cadmio, encontrándose estes valores tamén dentro dos límites establecidos no Real Decreto. Que é o que puido pasar para que a auga tivese ese color marrón? Pois a verdade é que a día de hoxe aínda non o sabemos, hai que esperar pois os informes e os resultados que está elaborando tanto a Confederación Hidrográfica do Duero como o Seprona, como a Fiscalía ou outros organismos, que son eles que nos dirán e concretarán a orixen destes vertidos. Unha hipótesis, cual é? Pois que no verán pasado, no verán do ano 2017, fíxose, houve un importante incendio na localidade de Trez, que pertenece ao Concello de Laza. Este día 8 de maio, houve unha importante tormenta ao final da tarde en Laza que puido facer que arrastrara tanto a terra como a cinza da terra, non, da que estaba nese incendio. Eso se derivara ao río Cereixo, que é o que lle corresponde, e de aí pasara directamente ao Támega. Pero, como digo, esta é unha hipótese, os informes serán quen nos digan pois se estamos no certo ou non. En todo caso, o Támega é un tema que nos ocupa e nos preocupa, por iso o noso voto vai ser a favor. Nada máis e moitas gracias. Abrimos unha segunda quenda de intervencións. Bloque Nacionalista Galego, cando queira. Moitas gracias, señor presidente. Ben, nada, moi brevemente, porque, bueno, máis alá das discrepancias que podamos ter ou manter en cuanto que a exposición de motivos, eu creo que é de agradecer que estemos todos de acordo, neste caso, nos acordos. Tamén vexo que por parte dos representantes dos concellos máis directamente afectados é un tema que preocupa e por iso tamén todos os datos que nos achegaron aquí contribuyen tamén a enriquecer o debate e a informarnos a todos sobre o que realmente pode estar acontecendo o que aconteceu.
Remato xa dicindo que, bueno, os acordos que son un brindosol, na medida en que o mellor non haiga vontade política de poñelos en marcha, senón, desde ese punto de vista, pois, brindis ao sol podrían ser pois, o 90 ou 95% ou 90 e tantos por cento do que se aproba neste pleno. Nós pedimos que a Xunta inicie un estudio de investigación propias, xa sabemos que actualmente non ten responsabilidade nin ten as competencias que nos lle demandamos no segundo punto, porque precisamente nos parece algo anacrónico que non aconteza desa maneira, que un río que decorre absolutamente por o noso país teña as competencias en un órgano que é totalmente alleo, e aquí xa se explicaron cuáles son as consecuencias dese feito. En todo caso, que non teña as competencias ahora mismo pois sobre esta conca en concreto, sobre este río en concreto, non fai que pois non pode iniciar unha investigación, non pode contribuir a eses estudios que se están facendo xa e dos que agardamos resultados, porque cae dentro das súas competencias. Se a Xunta non ten competencias e non pode investigar o que acontece pois dentro do seu propio territorio, eu creo que algo falla. Entón, nada máis, simplemente agradecer o apoio á moción, aos acordos, e agardar pois que teñan efectos prácticos tanto o primeiro acordo como o segundo. Nada máis, moitas gracias. Democracia Orensana. Bueno, un pouco estamos todos de acordo. A min, non sei, algunhas das cousas que dixo a portavoz do BP falou dunhos análisis. Unha das cousas que me chocou é que a turbidez, concretamente, dicía que estaban parámetros normales. A turbidez. Non sei se o río baixa con ese color e con ese... Non sei cuáles consideran eses técnicos que poden ser os parámetros normales. Se a turbidez é normal, indo o río de color marrón, non sei. O resto dos parámetros, sí, bueno, o pH que se mantén. Lóxicamente o pH solo se modifica se hai vertidos de ácidos ou de álcalis, pero hai moitas cousas, por exemplo, organismos microbiolóxicos que non alteran o pH, pero que tamén contaminan e que tamén fan pois que a auga non se pode beber. Falou de, bueno, todo o que falou foron parámetros físico-químicos, pero claro, hai outro tipo de contaminación, outros tipos de contaminación, sobre todo, como dicía antes, de contaminación biolóxica, que tamén convería analizar. Bueno, en todo caso, iso é unha cousa técnica que xa se di na moción que se ten que facer, e efectivamente eu penso que se a sede da Confederación Hidrográfica está tan lonxe e esa parte da cunca do Douro está inconexa co resto, porque están, xa sabemos como que está que se mete o país de Portugal polo medio, pois lóxicamente non lle prestarán a suficiente atención, tal como xa nos suxeriu o alcalde de Laza e a alcaldesa de Oimbra, e lóxicamente sería un motivo para... Perdón, de Castrelo do Val, perdón, de Castrelo do Val. De Laza é o señor Barreal. Entonces, bueno, máis motivo para pedir ese traspaso de competencias que, bueno, entendemos que o lóxico sería que fora a Confederación do Miño Sil, que vería así cambiado o seu nombre, Confederación Hidrográfica do Miño, Sil e do Támega, pero, bueno, en todo caso, pois sería unha cuestión todavía a debatir. Nos votaremos a favor, como xa fixemos na comisión e como xa dixen antes. Gracias. Grupo Socialista. Bueno, o primeiro punto de estar a Xunta de Galicia nos parecenos que sí que se podría facer a través da Consellería de Medio Ambiente, porque hai unhas obras que se están realizando, porque eu das noticias que teño, incluso da propia Confederación do Duero, é que o color desa agua era das obras e dos camiños que se estaban facendo ali no AVE. Aí sí que creo que ten competencias a Xunta de Galicia para, por lo menos, que as obras se fagan como se debían facer. Posiblemente, ao mellor, no seu momento, xa incluso debeuse facer algunha alegación ao proxecto do AVE. Ao mellor xa non chegaríamos a ese punto. E no resto, de mandar ao Goberno Central, bueno, pois, xa o demandamos desde a Mancomunidade, demandalo desde aquí tampouco sería nada raro nin extraño, e supóñome que sería complementar a solicitud que fixemos no seu momento a Mancomunidade da comarca de Verín. Por lo tanto, vamos votar a favor da moción cos 2 puntos. Grupo Popular. Sí, solo, bueno, decir e reiterar que o noso voto vai ser a favor. Señor Ojea,
Teño aquí o informe que fixo a Courense, como ben digo, do día 9, está a súa disposición e de quen queira velo, onde aparecen todos esos parámetros ao seu paso por Laza, por Verín e por Oimbra. E por último, pois decir que a pesar de que o Támega non é navegable, que me alegra que todos rememos na mesma dirección. Nada máis e moitas gracias. Breve turno de peche, BNG. Non fai uso do seu turno, entón sometemos a votación esta moción. Votos a favor da mesma? Aprobada por unanimidade. Moitas grazas. Pasamos ao punto 12, que é mocións de urxencia, non constan. No apartado de control e fiscalización do Goberno provincial, o punto 13 é a dación de conta das seguintes relacións de decretos. Primeiro da presidencia do mes de abril de 2018 dos seguintes adicionais, segundo de xaneiro e primeiro de marzo de 2018. Gracias. Do deputado delegado de Facenda, correspondentes ao mes de abril de 2018 dos seguintes adicionais, terceiro de decembro de 2017, terceiro de xaneiro, segundo de febreiro e primeiro de marzo de 2018. Gracias. Do deputado delegado da Administración Provincial, correspondentes ao mes de abril de 2018, e do deputado delegado de Cooperación e Seguimento do Mandato 2015-2019, correspondentes ao mes de abril de 2018. Grazas, pasamos ao punto 14, que é o de rogos e preguntas. E consta presentada unha pregunta formulada polo voceiro do BNG, por Ramiro Rodríguez Suárez. Ten a palabra. Moitas gracias, señor presidente. Ben, é unha pregunta que xa trasladamos na comisión, entonces, como a comisión ainda falta prácticamente un mes, agardamos que o mellor daquelas teña máis información. En todo caso, adiantámola tamén para este pleno, para se xa nos podrían dar algún tipo de explicacións ya respecto da base de Vilanova, a base do helicóptero en Vilanova. Non a vou a ler para non alargar excesivamente xa o pleno. Sobre este tema xa tratamos nun pleno, e daquelas dixeras en os que as obras que se estaban, en teoría, a realizar ali eran necesarias e preceptivas, e que por eso había que facer o traslado do helicóptero, e que no momento en que se remataran as obras, o helicóptero volvería á súa ubicación. Bueno, pasaron 10 meses, as obras aínda non encetaron, estamos a piques de chegar ao momento máis crítico da temporada de incendios. Entón, o que nos gustaría saber, xa vou directamente á pregunta, ao rogo, é que nos digan cales foron as xestións realizadas por a Diputación a este respecto, e cales foron, no seu caso de Abelas, as actuacións realizadas por a Xunta. E a maiores tamén queremos que se nos explique ou que se solicite desde esta Diputación a Xunta que cumpla a súa palabra de arranxar as deficiencias para que abra a base, porque, como digo, un territorio donde ten habido un número significativo de lumes e un tempo de reacción pequeno, estimado en 15 minutos, pois pode ser determinante. Moitas gracias. Moitas gracias. A resposta é que as xestións que fixemos da Deputación foi preocuparnos por esta cuestión directamente diante da Consellería. Estamos a esperar un informe completo sobre este tema que recibiremos, según nos dicen, moito antes das comisións informativas correspondentes a este mes. Tan pronto recibamos e será trasladada unha copia porque compartimos toda a súa preocupación e estamos de acordo co contido da súa reivindicación. Algúnha outra cuestión? Sí. Bos días. Por grupo, sí. Nada, bos días. Era un pouco sobre o mesmo tema. Era que eu esperaba o mes que ven, porque celebraba un ano, celebramos un cumpleanos. Pero o amigo Juan, o ano pasado, dixo que as obras xa estaban. Recórdase? Que as obras xa estaban. Yo creyente aquí, o amigo... Usted creu? Verdad que creu? Hoxe leva un día moi creyente, usted hoxe leva un día moi creyente. Entonces, aparte, primeiro hai que ver para creer. Entonces, en Vilanova si se fixeron obras, desbrozaron os deli. Hai unha IPV con cristal roto e tapado, e eso é todo o que hai. Entonces, o ano pasado xa iban as obras, xa estaban volvendo as obras, estamos 11 meses despois, non hai nada. Gracias. Tomamos nota e compartimos ese rogo. Moitas gracias, señor presidente. Tiño unha cuestión máis. É a respecto dun decreto que é o 32 do día 10, onde se literalmente di: autorízase a Mercantil Estación de Inverno Manzaneda S.A. para o uso do vehículo de titularidade provincial marca Nissan modelo Terrano dos 5 portas con placa de matrícula 1953 BNJ. Gustaríanos que nos explicara por que se fai isto. Moitas gracias. Emitirei un informe e será trasladado por escrito. Unha outra cuestión? Sí. Bos días de novo. Sí, é unha cousa moi sinxela. Outro día na Comisión de Infraestructuras
xa fixen a solicitude ao presidente, me imagino que a recollería a ben, porque tamén dixen cando foi no seu momento que noutro tipo de cousas, dende logo que o Concello de Ribadavia non ten fallado, por decirlo así, e, por lo tanto, nese sentido, non vou a desconfiar. Pero, si teño que facer esta pregunta ao presidente, porque é a quen lle corresponde. Presidente, cando pensa firmar o convenio, que xa o fixen tamén a través dos medios, creo que lle chegou, porque lle chegará a todos, supoño, sobre todo uns máis que outros, pero supoño que lerá a todos. O 19 deste mes se dixemos e lle mandamos un escrito tamén dende o Concello de Ribadavia a urgirlle a Diputación a firmar ese convenio da execución do campo de herba artificial. Entón, eu non lle pido a data, o día exacto, a hora e o demais. O que lle pregunto é cando vamos a firmar. Hoxe non o podemos firmar, porque, como sabe, o 1 de xuño ás 14 horas remata o prazo no que adquire firmeza a modificación de crédito no que iba ese compromiso da Deputación. Entón, unha vez que se poda asinar, automáticamente o día seguinte, pois será posible. Bueno, pois con ese dato me quedo, lle agradezco a contestación. Algúna outra cuestión máis? Pois, se non hai, levanta a sesión. Moitísimas gracias.